Esperamos. Tiene primero que cargar. Cerramos este aquí. Vale, y ahora volvemos aquí. Ya puedo decir que estamos grabando en directo. Vale, moi bons días a todos. Estamos todos menos Álvar, que xustificou a súa ausencia, e vamos dar comenzo ao pleno. Estamos xa grabando en directo. O punto 1 deste pleno extraordinario é o inicio do expediente de contratación denominado Contrato Administrativo para a xestión integral do servicio de abastecemento de auga potable, alcantarillado e depuración de augas residuales no municipio de Lalín. Ten a palabra Maripaz Pérez, tenente alcalde. Moi bons días a todos e a todas. Pois ben, hoxe traemos a pleno o inicio do proceso de licitación do contrato do servicio de suministro de agua e de alcantarillado do Concello de Lalín. Esta licitación convértese no contrato máis importante en términos económicos falando da historia do Concello de Lalín. Non en vano, terá un coste mínimo de 27 millóns de euros, que podería chegar aos 24 anos de extensión de duración deste contrato, superando en moito o que trouxemos no pasado pleno o expediente de licitación da renovación do alumeado eléctrico do IDAI, que superaba os 8 millóns de euros. A importancia deste contrato reflíctese en moitos ámbitos que é preciso mencionalos. Por un lado, a nivel económico, que, como os explico, na súa totalidade, supera na súa totalidade o orzamento do Concello de Lalín de todo un ano, incluso o do presente exercicio, que foi o máis alto da historia. A nivel investimentos, aportará ao Concello de Lalín unha importante cantidade de obras que permitirán dotar de sistema de saneamentos e a un bo número de núcleos das distintas parroquias do noso rural, incrementando notablemente a porcentaxe de extensión do sistema de depurado de augas residuais, co que significará unha mellora significativa do medio a nivel medioambiental. A nivel de servizo, non cabe dúbida que aos cidadáns vai a significar un incremento nas prestacións á veciñanza, vencelladas ao que se recolle nos pregos como mellora, a cambio de uns incrementos mínimos no precio, uns incrementos mínimos que despois veremos xa tamén no seguinte punto que as ordenanzas, que vai a ser mínimo, e que deberán afrontar os cidadáns trimestralmente por concepto de auga e sumidoiros. Pola duración do contrato, que podería chegar ata o ano 2045, estamos empezando a tramitar un servizo que se estenderá a case a metade do presente século, cando o máis novo desta corporación dos que hoxe estamos aquí ronda os 50 anos, ou cando os cativos que nazcan neste momento estén xa acadando os seus estudios universitarios. Un servicio, polo tanto, que se verá mellorado tanto no abastecemento e na calidade da auga, como no tratamento das augas residuais, cos investimentos que se agardan nos vindeiros anos e que permitirán a construción dunha nova captación nunha zona de augas de especial calidade e cos investimentos no tratamento de augas residuais que permitirá o plan director que elaborou a Xunta de Galicia para os vindeiros investimentos do plan de saneamento de Lalín. Este contrato é o resultado de unha carga de traballo importantísima dos técnicos do Concello de Lalín, tanto de contratación como de secretaría e dos servicios económicos, que unhas veces, e máis das que quixéramos, con moitas discrepancias, pero outras tamén con moi boa sintonía, foron capaces de acadar este documento marco co que hoxe intentamos aprobar para iniciar o proceso de contratación destes servicios. Vaya para todos eles o seu recoñecemento e os seus parabéns. Quero agradecer tamén
o traballo realizado polas empresas que aportaron a súa experiencia, tanto IDOM como ETEGA, e o seu traballo para afrontar aquelas cuestións que, ao ser tan específicas, impedían que fosen abordadas polos técnicos municipais. Este documento é o resultado que iniciou o anterior goberno, un traballo iniciado co diseño inicial da estrutura de costes e cos pasos previos do contrato. Un traballo que recolleu e respetou este goberno para que durante 2 anos poder seguir dándolle forma e convertelo no que hoxe ven a pleno. Un proceso, quero resaltar tamén, un proceso que, dada a súa importancia, quixemos levar en todo momento da man dos grupos da corporación, que en todo momento estiveron informados, interesados e moi receptivos o que isto iba significando e o que nos íbamos encontrando. Podo dicirlle, e quero resaltalo, que as relacións entre o goberno e a oposición foron en todo momento moi fluídas e de moi bo entendemento e que agardo que continúen ata o final do proceso. Como remate, permítanme apuntarlle que empresas, técnicos e políticos de goberno e oposición traballamos en conxunto para elaborar o mellor prego e a mellor licitación para que deste proceso saia a mellor empresa posible para prestar durante un cuarto de século un dos servicios esenciais do Concello de Lalín. Non sin antes de rematar, quero facer unha breve síntesis dos datos máis importantes deste contrato. Comenzo do proceso no ano 2018 coa petición a 7 operadores económicos relativas á estrutura de costes. O importe deste contrato ascende a 27.4.839,05 céntimos. A duración do contrato son 20 anos iniciais con posibilidade de prórroga de 4 máis 2 máis 2. Os investimentos iniciais previstos, que se verán incrementados polas melloras que se presenten ás empresas concorrentes, ascenden a 1.828.184. Así mesmo se incorporan ao expediente unha relación de anteproxectos que xa está incluída no anexo 6, valorados en 3.235.312,98, que se corresponden a 10 actuacións que xa están detalladas nese anexo. O tempo estimado da recuperación do investimento por parte da adxudicataria está fixado en 19 anos. O reparte de custos da contrata está prevista da seguinte maneira: 30% persoal da empresa, 24% custe da enerxía, 13% conservación e mantemento da rede, 3% xestión de residuos, 2% custe de reactivos, 4% xestión administrativa e 22,7% de máis gastos relativos a este contrato. Indicar tamén, como xa de todos é coñecido, que non se presentaron alegacións aos documentos emitidos no seu momento a exposición pública, tanto na plataforma de contratación como no momento en que se enviou o anuncio á publicación do BOE, do BOP. Eso sí, como sendo informe preceptivo non vinculante o informe emitido pola Xunta Consultiva, no seu informe nos indicaba, nos recomendaba, mellor dito, que se adoptara a fórmula de revisión de precios, así o fixemos para que quedara conforme as recomendacións desta Xunta Consultiva, entendendo que non era un informe vinculante, aínda que sí preceptivo, quixemos garantir que este pliego puidera salir con todas as garantías de ter que encontrarnos ao longo da súa licitación en calquer imprevisto ante un pliego. De aí que quixemos adoptar estas recomendacións e se modificou e se adoptou esa fórmula. Pola miña parte, nesta primeira intervención, nada máis. Agradezco
a atención que mantivestes na miña exposición casi teórica, pero recollendo de unha maneira moi resumida toda o que contén esta licitación. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco, ten a palabra. Bo día. Bueno, non sei xa a Paz na súa intervención estivo ben decir como partido pois este punto que se nos ocupa. Nos como BNG, xa o dixen no pleno de marzo, creo que foi, cando tratamos este tema, nos apostamos, pues claramente polo que é municipalizar este servizo, mas tamén cando estábamos no goberno, que foi cando se iniciou o proceso, pois os técnicos desta casa vían inviables, non? Polas condicións administrativas daquelas e vixentes actualmente facelo e, polo tanto, iniciamos un proceso que sabíamos que era moi complexo, que Paz incluso, situou no ademais no 2018, non? Como inicio do expediente, un expediente que remata no día de hoxe, para o tema da licitación, pois como un proceso complexo, un proceso que ademais, eu agradecer as palabras a Paz, quero dicir, que admita quen iniciou isto, que admita a actitude que tivemos para sacar algo tan importante adiante, porque ademais é corrixir unha situación totalmente irregular, non? Que estar prácticamente 4 anos rematado o prazo de concesión con unha empresa que desde logo xa tiña que seguramente, seguramente non, seguro, que terse licitado e que, polo tanto, claro, nós cando éramos gobernos quitábamos certas cousas por parte vosa, incluso certas amenazas respecto a sacar este contrato, cousa que nós, eu tamén quero dicilo, non o fixemos e a nosa actitude foi totalmente distinta, coñecedores da complexidade, tanto do propio contrato como tamén dos recursos que esta administración ten para poder leválo adiante, non? E a veces incluso os propios recursos que poñen máis trabas que solucións. En definitiva, que para nós é moi importante que se regularice unha situación totalmente irregular, que as concesións evidentemente teñen que cumplir o seu tempo e despois, obviamente, sacalas en un xeito irregular que se manteñan con unha temporalidade máis tan elevada, non? Este mes se cumpren 2 anos das eleccións municipais, estamos no Ecuador, eu insisto, colaboración para sacar os temas importantes por parte do BNG toda a que se precise para defender o interés xeral, pero, tardachedes 2 anos en sacar adiante este tema cando xa, precisamente, como decides, o iniciar o anterior goberno, non? Eu, celebro que isto teña hoxe o seu punto final e que saia para adiante. Desde logo a nosa actitude, e eu creo que por extensión do conxunto das forzas da oposición, foi moi constructiva e eu creo que nestes temas ten que estar por riba sempre o interés xeral das disputas partidarias, non? Por tanto, nos vamos a apoialo e nada, para que saia adiante, insisto, corrixir algo que nunca tivo que ter tardado tantísimo, non? Moitas gracias. O PSOE, polo parte do PSOE, que interve, Cristóbal. Ten a palabra, Cristóbal. Bo día a todos e a todas. Efectivamente, a tramitación deste expediente é longa porque é complexa, non é hora xa de decir agora de si moi longo, demasiado, en fin, é un proceso, repito, moi complicado e, por lo tanto, leva o seu tempo. Pero está claro que foi un exemplo de continuidade da xestión dun goberno anterior que o goberno que entrou de novo pois segueu ca mesma xestión, nese sentido, pois, é exemplar polas dúas partes. E tamén é un exemplo de colaboración, goberno-oposición, de transparencia e de consenso que nos temas importantes, pois, é moi ben para os ciudadanos que sexa realmente así. Isto é un tema moi complexo, tanto a nivel técnico como xurídico. Vamos agora a entrar en esas cuestións, nin a fondo no expediente, pero sí, dado que hai un documento novo que hasta agora non víramos, que era o informe da Xunta Consultiva, pois
algunhas consideracións rápidas sobre elas por si poden resultar de interese. Antes das conclusións, o informe se dice nun momento determinado, xusto antes, que a revisión de precios só terá lugar durante o período de recuperación da inmersión do contrato, que está previsto en 19 anos, e di que ese dato debería mencionarse no prego, eu non o vin. Entón, bueno, pois se esa é unha omisión que a mellor hai que correxir, pois simplemente indicalo para que correxades, se vedes que é preciso. E logo, nas conclusións que fai, a primeira conclusión era, bueno, relativa a que se consultaron os operadores económicos, tal como dixo a conselleira en momento, pero logo que se elaborou a estrutura de costes sin ter en conta a información dos operadores. E aí estamos de acordo co que se razona despois, porque a documentación que mandaron os operadores, primeiro, non era homoxénea, os custos que se daban nun lado non coincidían co do outro operador, e a parte deso, o sea, non eran comparables, e a parte deso, as diferencias que había mellor entre custos de personal para un operador e custos de personal para outro eran do doble, o mantemento mellor aparecía multiplicado por 5 dun a outro, evidentemente esos datos non valían tal como estaban, entón o razonamento que se fai aí para non utilizalos, pois parecenos coherente e correcto. A fórmula de revisión de precios, como se dixo xa aquí, revisouse, que era unha das cousas que se pedía, por lo tanto, tomamos en consideración, nada máis que decir. Sí que na conclusión terceira se di que non se cumpre a legislación aplicable que prevé que se inclúan 3 indicadores obxectivos de eficiencia e tamén 3 mecanismos, ata 3 mecanismos que incentiven o comportamento eficiente. E dixe que na documentación non consta que se aporten, o que se contesta no contrainforme do Concello dicindo que, bueno, que no borrador definitivo que se incluiu un mecanismo de incentivo de comportamento, pero, bueno, parece que queda un pouco pobre, porque falase de 3 indicadores de obxectivos de eficiencia, non hai ningún, e de 3 mecanismos que incentiven o comportamento eficiente, e apareceu. Ben, non tampouco será un tema, pois, demasiado determinante. Na conclusión 4, dice que a inversión a realizar supón prácticamente un 9% do importe do contrato, ou seja, estaríamos falando dun investimento de 2,4 millóns, me refiro a un investimento para a empresa de 2,4 millóns de euros. O período da súa recuperación está fixado en 19 anos, dice que eso debería quedar suficientemente justificado antes da súa aprobación definitiva, porque, bueno, estímase que parece un tempo demasiado excesivo. Aquí fais unha justificación no contrainforme, pero que non sei se esa, co cual se está cumplindo esa, digamos, esa justificación que piden, faise, pero non vexo que se inclúa despois no texto da documentación, non sei, a mellor é que non a vin, entón, digamos que se debería incluir. Bueno, logo a cuestión final, porque chama a atención que estes días, hai moi pouco, hai menos de 15 días prácticamente, lemos na prensa do DEZA que o consumo, bueno, os datos son da conclusión dun informe técnico elaborado pola Xunta para a nova captación do DEZA, e dice que o consumo de auga dos valinenses prevé triplicarse en 2 décadas, o sea que durante o período de vigencia do contrato triplicaría o consumo. Eu non sei como se pode decir isto. En primeiro lugar, non hai ningunha referencia en toda a documentación aquí a ese futuro consumo que se vai a triplicar. Non sabemos se se triplica porque de repente van a aparecer aquí o triple de usuarios, o triple de población, ou porque se vai a triplicar o consumo porque de repente vamos a un consumo, en vez de moderar o consumo, queda disparado. É un tema que sona un pouco mal e chirría un pouco con toda a documentación que hai aquí, co que, bueno, co que debería supoñer unha moderación no consumo, con menos fugas, e, por lo tanto, menos necesidades de auga, inda que ese 25% aproximadamente de poboación que nestes momentos
non ten auga municipal, que non quere dicir que non a teña, já están as traídas veciñais, aínda que ese 25% tamén se dotara de auga, pois significaría multiplicar o consumo por 1,25, pero non por 3 como sería aquí. É algo que alguén debía explicar en algún momento. E nada máis. Muchas gracias, Cristóbal. Me turno para compromiso. Da a palabra, Rafael Luza. Rafael Cuiña. Sí. Moi ben, señora Tenente de Alcalde, agradecerlle moito o ton da súa exposición, o seu traballo durante este tempo a cuestión do contrato de agua, que sei da súa complexidade. Agradecerlle tamén a súa colaboración coa miña formación, que entendo que tamén foi co resto de formacións, porque é certo que foi fluida, foi leal e estivemos informados en todo momento de cada avance que houve neste momento. E animala moito para o traballo que ten por diante durante este o que queda de mandato. Grazas. Non podo, cando algo é digno de recoñecer, pois eu fago e, polo tanto, estou agradecido neste tema e en outros nos que tamén está colaborando coa oposición. Dito iso, é certo, como dixeron os compañeiros tanto do PSDG como do BNG, que é un proceso que se iniciou co goberno anterior. É un proceso extremadamente complexo, o tema da cuestión do contrato de agua, e eu quero lembrarlles, sobre todo, para que o lembren os membros actuais do goberno que estiveran durante o pasado mandato e para que tomen nota os novos membros do goberno que están durante este mandato, que ao anterior goberno se chegou incluso a decir que se iban a tomar accións judiciais por non ter en vigor o contrato de agua. E eu non sei se vostedes valoran, e non me refiro ao tenente de alcalde, senón directamente ao regidor, si procede algún tipo de desculpa co goberno anterior a este respecto, porque agora vostedes saben da complexidade extrema que ten un contrato destas dimensións. E eu, pois, terían que decir que na súa oposición, no seu momento, extralimitáronse un tanto en esta cuestión. E, polo tanto, decir que anuncia, como non pode ser de outro xeito, o voto afirmativo de compromiso, que consideramos que é un contrato que, evidentemente, os datos xa viñan do anterior mandato e, polo tanto, consideramos copartícipes de poder sacalo adiante, que nós, durante este proceso, xa sendo oposición, estamos sendo, como sabe a tenente de alcalde, absolutamente leais con eles en esta cuestión, e que dá a sensación de que para o Partido Popular é moito máis fácil pedir lealdade cando gobernan que cando son oposición. Pero uns somos dunha maneira e outros son de outra. E non é precisamente unha cuestión menor. Por lo tanto, parabéns ao actual goberno por conseguir sacar este contrato en colaboración co goberno anterior e o gallá se pode abrir a espita para colaborar en máis cousas que seguramente para o que estamos aquí moitos traballando durante algúns anos, incluso vostedes algún máis anos que a min, é para sacar os temas que interesan aos larinenses precisamente. Non? E creo que en eso estaremos todos de acordo. Moitas gracias, señora tenente de alcalde. Hola? Escoítase? Ben, nada, simplemente agradecer a boa sintonía. Isto demostra que somos unha corporación intelixente, porque nos temas de importancia tan relevante como ten este contrato e outros velamos polos dereitos da nosa veciñanza, e iso demostra a nosa forma de traballar da totalidade desta corporación. Nada máis, desexar que este prego, que non está libre de recursos, pois que poidera ter un período do máis agradable posible, e calquer cousa que xurda seguiremos na mesma liña informando de todo o que vaya xurdindo. As túas aportacións, Cristóbal, indicar que están recollidas nese contrainforme que se elaborou e creo, sin dúbida, pola afirmación dos técnicos que están todas recollidas. Moitas gracias.
Pepe, estás todo o tempo sin micro, entón non se te escoita. Perdón, efectivamente. Tiña o micro desactivado porque entrou aquí unha persoa. Perdón. Por eso non se me escoitaba. Por eso o Paz non me escoitaba, era o culpable. Paco, queres algunha intervención? Non. Cristóbal? Tampouco. Rafa? Ben, pois eu simplemente agradecervos a todos a disposición. Sin dúbida é moi difícil sacar adiante un pliego destas características, é complicado. Eu teño que decir que sacáramos un hai moitos anos, cando ganou o concurso Espina Delfín, e non foi nin a mitad de traballoso que isto. Teño que decir que dá moito máis traballo da conta, xa non polas novas normas, senón porque é todo tremendamente engorroso, desde facer o estudo de non sei que, un solapa o outro, ás veces non se sabe, é pescadilla que se morda a cola, porque para facer o estudo de costes tens que ter feito outro estudio, que a súa vez tiña que ter outro estudio previo. Resumindo, que é un galimatías que non vale a pena ni siquiera explicar. Sei que é difícil. Eu quero agradecerlle o traballo do anterior goberno neste pliego, que parecía que era infinitamente máis fácil, e doulle razón ao señor Cuña no sentido de que as cousas sacalas pa diante dá moito máis traballo que criticalas, sin dúbida. Nos antes estábamos nun bando, agora estamos noutro, e realmente, como oposición, sempre se critica o goberno fundamentalmente, pero aqueles contratos que son difíciles, se os sacas antes, tes casi a completa seguridade de que van sair mal, porque hai que dar 20.000 voltas, porque desde que chegamos ao goberno, unha das primeiras cousas que encarguei no servicio de contratación era precisamente este pliego, despois pasou o que pasou, que a técnica de contratación, que tuvo unha baixa, como vostedes saben, importante, pero fomos sacando pouco a pouco os pliegos, todos os requisitos do pliego, e, como digo, é moi complexa e non foron fáciles. Así que, decir, xa non é poñer a venda antes do golpe ou da frida. Decir que a tónica habitual en toda España é que estes pliegos de concesión de aguas terminan sendo recurridos pola empresas que non son adxudicatarias. Aquí, leve que non leve, contade que vai haber algún recurso, porque os hai en todos os sitios. Despois, normalmente, pérdense, pero hai recursos en todos os sitios. Entón, aquí non vamos ser unha excepción, porque o que perde, as empresas estas de agua son empresas normalmente potentes, teñen uns gabinetes xurídicos importantes e normalmente sempre intentan buscar aquela pequeniña cousa que os poida favorecer. Por tanto, fixémolo o mellor posible para non dar pé aos recursos, copiamos de outros como os de Pontevedra, que tiveron bastantes recursos no momento e que foron nos salvando. Por tanto, confiemos en que salga ben, pero non queres tú decir que vai a salir sen recursos. Así que eu felicito aos técnicos da casa, malia que algunha reunión que tuve con eles, e pídolle disculpas, pois se cadra non estuvo moi agradable, porque as cousas iban moito máis lento do que eu quería, pero sei que era moi difícil sacalo pa diante, así que o meu agradecemento aos técnicos da casa, o meu agradecemento á oposición, que daqueles era goberno e que empezou este trámite, un trámite tremendamente complexo, e o meu agradecemento a Paz Pérez, que coordinou todo este proceso, que tamén, ás veces tamén eu me enfadaba un pouco con ela. Teño que decir que non era, obviamente, culpa súa, pero ás veces cando ten que decir algo porque ten un problema, non está de acordo co que está ocurrindo, pois páganas os que máis cerca están. O meu agradecemento a toda a corporación. Teño que decir, como xa dixestes aquí algúns de vos, que nos temas importantes conseguir unanimidade é importante, valga a redundancia, para o Concello. Porque, sin dúbida, que se isto sale ben, é unha boa cousa para os lalinenses, para o Concello de Lalín, igual co pliego do IDAE, que tamén foi. Por tanto, estes dous últimos plenos teñen en común que o pliego da auga e máis o pliego do IDAE son dos pliegos tremendamente importantes, son dous pliegos que, de sair ben, pois teñen ter moitos beneficios para os lalinenses, e de sair mal teñen tamén perxuicios. Por tanto, o feito de que estemos tirando do carro é de agradecer. Por tanto, señor Cuña, o meu agradecemento, a Covilariño o meu agradecemento e a Cristóbal o meu agradecemento. Vamos a votalo, imos votar, como falamos, un dedo é sí, 2 non e 3 abstención. Votamos, señor secretario. Apróbase por unanimidade, señor secretario. Moitas gracias. Imos co punto 2. Eu casi vos pediría... non, este ainda non é das mocións, perdón. O punto 2
a aprobación inicial das ordenanzas reguladoras para prestacións patrimoniales de carácter non tributario polos servicios de distribución de auga e servicio de rede de sumidouro, supresión das actuais taxas de auga e saneamento e derogación das súas ordenanzas fiscais. Ten a palabra o tenente alcalde. Ben, pois este punto vai a servir basicamente para derogar a ordenanza que fixaba a taxa de augas e servicios para sustituíla pola ordenanza reguladora das prestacións patrimoniais de carácter non tributario polos servizos de distribución de auga e servicio da rede de sumidoiros. Esta entrará aprobada definitivamente polo Pleno, entrará en vigor o día seguinte da súa publicación no BOP, pero será de aplicación a partires do día 1 de xaneiro do ano 22. Este cambio ben marcado nesta denominación desta ordenanza pola Lei de Contratos do Estado. Para a efectos prácticos, o que nos supón para os nosos veciños e veciñas, mantense todo basicamente igual. Dende o grupo de goberno pedimos aos encargados de redactar esta nova ordenanza que as variacións fosen mínimas. E así se fixo. Basicamente, segue todo igual nesta ordenanza. Foi adaptar conceptos e adaptar criterios, pero non ten repercusión económica. A empresa concesionaria vai ser a que facture, será quen cobre, en todo caso, os impagos trasladaráos ao Concello e estes tramitaránse vía oral. No referente aos precios, indicar que as diferencias, como digo, intentouse que fosen as máis baixas posibles e que foran as mínimas que se exixían para recoller e adaptar. Os cálculos foron os realizados desde a estrutura de costes, que en principio non houve ningunha alegación no seu momento de exposición pública e que implican que é necesario facer simplemente un pequeno reaxuste dos mesmos. En vez de perdernos en cifras, porque sería un galimatías e non procede, porque todos tedes a man o que está incorporado no expediente deste cambio, o que vou a facer é algo práctico para que o poidamos ver dunha maneira moi sinxela. Vou a facer unha comparativa entre os recibos que temos actuais, o que vamos a deixar dentro de pouco poder chamarlle recibos vellos, e os que van a ser os recibos novos. Un usuario medio, o habitual, o consumidor maioritario do noso Concello pode estar entre un consumo de 25 metros cúbicos ao trimestre. Ese consumo, ese recibo, vería incrementado o seu recibo de abastecemento de agua e por saneamento por estes dous conceptos no conxunto alrededor de 1,10 euros por mes. É dicir, dese 1,10 euros mes, 0,65 corresponderían ao incremento do precio da auga e 0,45 os restantes corresponderían ao servicio de saneamento. Cantidades, polo que vedes, que se incrementan mínimamente. Ben, é certo que esas cantidades, ese importe a pagar, serán maiores naqueles consumos máis altos. É dicir, nós pretendemos tamén facer concienciación, intentar conseguir que todos, como consumidores, fagamos un uso responsable da auga. Pero entendemos que tanto uns como outros van a ser asumibles considerando, e sobre todo, a duración de un contrato que, como dixamos no punto anterior, pode ir hasta os 24 anos. Temos que poñer, como isto acabamos de aprobar, foi un traballo arduo da corporación, todos e todas temos que poñer en valor que este cambio da nosa adxudicación da empresa deste servizo vai a supoñer unha notable calidade no servicio, con maiores prestacións, maiores garantías, con un consumo inmellorable, respetando as características medioambientais e, pola contra, o incremento de precios vai a ser mínimo. Incidir
que ese recibo vai a ter ese incremento que no trimestre, no conxunto da emisión do recibo, que son trimestrais, vai a ter unha repercusión de 3,30 euros ao trimestre. Resaltaríamos, e temos que resaltalo así, que a calidade está por encima do incremento do precio. Nesta miña primeira intervención non teño nada máis que aportar. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, Paz. Paco Vilariño ten a palabra. Sí, para nós é unha cuestión básica, non? Entendemos que a auga é, bueno, igual neste tema, non vou entrar noutro tema distinto, ainda que podíamos falar, non? Como é que ademais non se levamos o Parlamento Europeo, como sabedes, porque non coincidimos con vos absolutamente en nada respecto ao proxecto que está levando adiante, pero que non quero misturar cuestións, digo porque a veces cando escoito falar, bueno, do valor da auga, pois choca, non? Pero que en todo caso, centrándonos no tema, para nós, bueno, é unha cuestión importante que é poñer en valor un recurso fundamental e de alto coste tamén, non? Para poder dalo, como é a auga, e parece-nos importante, ademais, que por un lado se grave, eso sí que nos parece importante, o consumo, nós entendemos que é un ben que hai que cuidar, que tamén ten que ter un control importante. Nós como experiencia, e falo como experiencia nosa, e tamén polo coñecemento que teño dos anteriores gobernos a nós e o actual, evidentemente, eu penso que hai que facer un esforzo moitísimo maior no control, respecto tamén do que é, claro, a hora de privatizar un servicio como este, non? Entendemos que moitas veces estas empresas, pola complexidade do servicio, bueno, desde a administración local é moi difícil de, bueno, de facer un seguimento e tamén a voráxine na que te ves metido como goberno, pois non cho permite, non? En termos políticos. Por tanto, entendo que non sería, para que se valore, tamén o digo, que non sobraría nada que se, bueno, que se puxera persoal específico do Concello para levar o seguimento dun contrato tan importante como isto, non só cando temos un problema que hai que xestionar e que cando, bueno, nos poñemos en contacto coa empresa, etcétera, sino para que, desde logo, bueno, o que teñen que facer, que aplicar unha ordenanza sobre un contrato tan complexo que a empresa se vexa obrigada a facer en cada un dos seus puntos, non? Estamos falando, ademais, de cuantías moi importantes e da duración moi elevada, non? En canto a tempo. Por tanto, a nós nos parece importante iso e que, polo tanto, bueno, pois esa figura nos entendemos que sería moi importante crear en termos internos do propio Concello e, se non, desde logo, buscala fora. Pero sí que o digo coa máxima responsabilidade, insisto, desde calquer goberno dos que nos participamos ou vos, que eu creo que é algo que polo día a día e pola capacidade administrativa non podemos e que entendemos que hai que levar un moitísimo maior control do que este seguimento e ordenanza o que fai, que non é unha ordenanza a uso, por certo, pero xa non vamos a entrar en cuestión técnicas, pero que en todo caso ordenanza o que vai facer é cobrar e regular o que no anterior punto decidimos, non? Pero entendemos que iso, un servicio como este e a auga ten que estar sempre ao servizo do cidadán, sempre poñendo en valor e, desde logo, tendo tamén moi en conta que é un recurso que temos que cuidar e que non se poden permitir certos usos da mesma, non? Moitas gracias, Paco Vilariño. Ten a palabra o Partido Socialista. Cristóbal, ten a palabra. Ben, señor Crespo, especialmente recordará a vara que eu lle levo dado con este tema de que esta tarifa plana que tiñamos na auga, de maneira que pagaba o mismo que consumía 0 co que consumía 30, que aí só había que correxilo, porque non só era unha injusticia do punto de vista económico, sino que tamén era unha maneira de potenciar e de fomentar o despilfarro. Evidentemente, esas tarifas van totalmente na liña lógica que xa eu recordaba daquelas, que, bueno, a veces se me dicía que non era fácil porque había unha concesión aí e tal, etc. Pero, desde logo, é algo que tiña que haberse feito moito tempo.
con esta tarifa, pois unha persona que ten un consumo cero, evidentemente vai a pagar un mínimo, é lógico, por ter o servicio, pero vai a pagar casi 3 euros menos do que pagaba antes con ese mesmo consumo. Ata un consumo de 14 metros cúbicos trimestre, que hai algún domicilio, especialmente xente que a mellor vive só, incluso traballa fora, etc., que pode ter ese consumo ao trimestre perfectamente, e hasta 14 metros cúbicos de consumo ao trimestre vai sair máis barato que lle saía antes. E a partir de aí un pouco máis caro, pero estamos, lógicamente, pois eso, contribuindo a que se prime o aforro e non tanto pois, o consumo. Xa non digo despilfarro porque, evidentemente, familias determinado número de componentes pois, teñen que gastar máis. Sin ánimo de entrar absolutamente en ninguna cousa rara, en plan constructivo, eu quería poñer de manifesto un posible problema que pode ter a redacción tal como está, que además sería fácil de corregir, porque a liquidacións fanse sempre trimestrais, por trimestre. Pero resulta que tal como está a estrutura de tarifas, e xa estaba antes así tamén, as tarifas son mensuais. Bueno, no caso da tarifa de sumidoiros, empezase con unha tarifa trimestral, cando se dice que o fixo é de 8,31 euros trimestre. Nos valores fixos non hai ningún problema, porque tanto ten que se consideren mensualmente ou trimestralmente, porque multiplicas por 3 e xa está, non hai ningún problema. Pero o problema está nos bloques, na distinta tarifación, na distinta tarifa de cada bloque. Entón, despois, na de usuarios, en vez de seguir con trimestre, xa se pasa a hasta 20 metros cúbicos mes, ou máis de 20 metros cúbicos mes. Xa se fala de por mes. E as tarifas hai que aplicalas tal como se di. Entón, se as tarifas son por mes, hai que aplicalas por mes. E se queremos liquidar trimestralmente, non podemos repartir como nos dá a gana, senón que habría que facer unhas lecturas mensuais, tarifas mensuais de cada mes, sumar e logo facer unha liquidación trimestral. Entón, o que se está facendo, pois non sería correcto. É que dadevos conta que, ainda que un usuario ou dous usuarios gasten 30 metros cúbicos ao mes, se un gasta 10 en cada mes, pois a ese tanto lle dá que lle apliques tarifas trimestrais ou día, porque vai a ser exactamente igual. Pero se outro gasta 30 e gasta 0,30, cando legalmente, cando lle apliques a tarifa a ese mes, que sería como tens que aplicala se non o cambias, pois iba a ter que pagar os primeiros 10 metros cúbicos a 0,161, pero os segundos a 0,441 e os terceiros a 0,655. Cando da outra maneira sería todos os 30 a 0,161. Entón, eu creo que o máis fácil e lógico é poñer trimestral. Entón, pois, cambiar de 0 a 10, de 0 a 10 mes, e poñer 0 a 30 trimestre. Ou de 10 a 20 mes, cambiar por 10 a 20 trimestre. E máis de 20 en cada mes, cambiar por unha tarifa trimestral de máis de 60. Non? É igual tamén do mesmo xeito na de sumidoiros. Así, desa maneira, non hai ningún problema. Pero, se non, eu son unha empresa que chego aquí con estas tarifas, instalo uns contadores intelixentes, facturo trimestralmente ou como queira o Concello, pero, lógicamente, aplico a tarifa mensual. E as tarifas aplicadas mes a mes son máis caras que aplicadas por trimestre. Entón, eu creo que eso debemos corregir para evitar despois que non haxa ningún problema. Tarifas trimestrales e liquidación trimestral, entón non hai ningún problema. Eu creo que eso debíase cambiar. Se agora non queredes cambiar, incluso no período de alegacións, pois faise, acéptase despois, pero pensadio que eso
vamos, creo que non ten ningún problema, porque en realidad o que se está facendo, estánse aplicando tarifas como se foran trimestrales, mentres que no papel ponse mensuais. Entonces, quen exixa facelo mensual, vai a facer mensual, que para os usuarios é máis desfavorable, pero para a empresa é máis favorable. Instala contadores inteligentes e faixe aí, saca para esa inversión rapidamente, e vai a ter máis ingresos porque afórrase lecturas, non? Entón, eu creo que eso debe quedar corrigido. Nada. Moitas gracias. Non para compromiso. Teresa, ten a palabra, Teresa Varela. Bueno, bos días a todos e a todas. En canto á ordenanza, entendo que hai que modificala para adaptala aos novos tempos, pero sí que teño que vos dar un tirón de orellas porque este expediente, notase, como sempre, que non accedes a gestiona, nela había carpetas baleiras. Entonces, que non tiña ningún contido. E despois o informe do tesoureiro ten a firma na páxina 5. Cando normal é nun informe de 12 páxinas se pon que sin prexuicio de outro mellor fundado, co cal non ledes as cousas. A min o que me chama a atención deste expediente tamén é que, por un lado, no informe do secretario dice que as tarifas que se van a corrixir na licitación, porque pode haber licitadores que vayan á baixa. Estamos aprobando agora unhas tarifas que van a aplicarse a partir de 1 de xaneiro do ano que ven, pero que na ordenanza nos comentan que se aproba ao día seguinte da publicación no DOGA, co cual sí que lle vexo unha serie de incoherencias a este expediente. Polo demais, sí que hai unha pequena variación no precio, un incremento no precio que se debe ás actualizacións dos estudios, nada que decir, e polo que sería a ordenanza en sí, pois entendemos que é lóxico que se corrixa e que se adapta a normativa, porque sí que non se vía como tasa, entonces sí que hai que actualizala nese sentido. Pero un pouco expediente, un pouco chafalleiro. Gracias. Moitas gracias, Teresa. Teniente alcalde Teresa Palabra. Activa o micrófono, por favor. Perdón, disculpade. Nada, aportar uns matices en función das vosas exposicións. Con respecto ao que planteabas, Paco, dos responsables do contrato, sí que hai 2 técnicos municipais xa recollidos. Non sei se te referías a eso, ou ao mellor entendín mal o teu plantexamento. Se é así, pois pídoche que mo aclares, porque non entendín a que querías decir cos 2 responsables. Dou por feito que no pliego ti o biches que xa aparecían 2 responsables. Por eso non entendo, pídoche a aclaración. Despois, con respecto ao que ti planteas, Tobi, nos intentamos coller os casos prácticos, os casos dos usuarios que coñecemos, porque temos esa posibilidade, evidentemente, de telos. Intentamos facelo ca práctica e adaptado. Polo que se recolle, tanto no estudo de viabilidade como na estrutura de costes, parece que non debería haber diferencia, parece, pero discutirche a ti nada en números e menos eu non procede. Entonces, o teu estudio tan detallado que fixeches, sí, deberíamoslo ter en conta, como ti ben expós, e se nos parece ben a todos no período da alegación, ora para non interrumpir, se intenta ter en conta e facer as novas valoracións, e se hai algunha disfunción, se corrixe. E con respecto a Tere, pode ser, Tere, que o gestiona a veces se alborota. O feito das carpetas vacías ou carpetas erróneas, sempre se recollen aí documentos erróneos, como se indica. O que mencionas de que o informe do tesoureiro está informado, eu non sei, xa digo, o gestiona a veces altera, pero eu teño precisamente aquí o informe na primeira páxina xa aparece firmado. Pero pode ser, podes ter ti razón e pode ter eu tamén.
Entonces, bueno, revisarémolo, evidentemente revisarémolo, non sería por tempo de dedicación, pero pode haber algún desfase. E con respecto ao que decías, eu tamén xa non mencionei na miña exposición que unha vez que hoxe aprobemos isto no pleno, vais enviar a publicar. Evidentemente, vai a entrar en vigor o día da súa publicación. O feito de que non teña aplicación hasta o día 1 de xaneiro, pois penso que o dixemos, e se non é así, pois vos pido disculpas por non vos haber aclarado, de que a intención é, e prevemos, e que así sexa, que o día 1 de xaneiro que xa este a nova empresa, que se faga cargo do servicio. Entonces, ese é o motivo polo que decimos que será de aplicación o día 1 de xaneiro. E, Paco, de verdad, seguramente que interpretei mal o que te decías. Neste turno expono e vemos, evidentemente, o que querías decir. Gracias. Gracias, Maripaz. Turno para Paco Vilarín. A ver, eu que me refiro é a realidade, non o papel. O papel, bueno, eu sempre me escoitades dicir que o papel aguanta todo, non? E se somos, bueno, se somos sinceros, pois o persoal que hai nesta casa pois non permite, bueno, compaxinar as tarefas que ten con... Ten cuidado a ver se te van a acusar de ser como a Jacome. Ben biches esta semana. Sí, sí, non estou libre, nós non pactamos con xente así, pero a cuestión é a seguinte, digo persoal que non o permite, digo, a carga de traballo e tamén o coñecemento específico, porque non, digo, é así, non hai persoal con esa función. Entón, eu creo que moitas veces neste tipo de ordenanzas ou tal, pois se pon isto para, bueno, pois como algo teórico, pero que na práctica carece de praxis real, non? Nos entendemos que é fundamental, pero non só neste caso, claro, eu digo neste caso porque aquí me parece clave, non pola envergadura do contrato e do servizo tan importante que se lle presta a cidadanía e o que se lle cobra, non? Pero que en todo caso que sexa algo, bueno, pois que haxa traballadores municipais que esa sexa a súa función, non? E isto é algo que eu creo que é perfectamente entendible, Paz, e que o entendes no sentido de calquer outro servizo, bueno, o concesión desta envergadura que tan complexa que levar o seguimento. E eu estou estendo, insisto, a todo, pero obviamente no debate que nos ocupa ainda máis por importancia, a calquer servicio que eu creo que esta institución local, esta administración local, ten que levar un estricto seguimento das empresas que bueno, gañan as licitacións, pero a raxatabla, teñen que cumprir polo que gañan. A mí, o que cada vez percibo máis é que aquí se presentan con as condicións gañan e despois a realidade e o índice de cumprimento é moi distinto ás condicións que ofertan para gañar. Eu é iso que me refiro, que eu creo que como administración temos que estar moi encima, porque estar encima desas empresas para que cumplan as condicións que teñen que cumplir é gañar en eficiencia, gañar en precio e obviamente gañar que os nosos cidadáns teñan un mellor servizo. Isto é o que eu me refiro. O que percibo é que con este tipo de empresas, cando se ten un problema concreto, cando te pos en contacto con elas, pero despois no día a día non hai ese seguimento. Eu creo que isto podemos ter un debate de hipócritas e dicir que non é así, pero eu creo que se escapamos de hipocresía, pois sabemos que se dan esas condicións, non? E eu refírome exactamente a eso. Por eso creo que con este tipo de empresas, con este tipo de volumen tan importante de contrato e algo que lle afecta ademais o conxunto da cidadanía, como o tema da auga, pois é fundamental dotarnos de medios que garantan ese cumprimento e pedir que evidentemente se faga un seguimento, que se faga un informe pormenorizado de, bueno, trimestralmente, digo como se acorde, digo, isto non temos por que decidirlo agora, nin eu pretendo iso, pero que é algo importante, non? E é algo que eu moitas veces dubido, eu poño sobre a mesa, pero isto non é menos valorar a ningún traballador municipal. Digo, só teñemos nós o admitimos antes e agora tamén, digo, non cambiamos de opinión en función de ser goberno ou oposición, os recursos humanos desta casa son moi escasos e, por lo tanto, entendo que unha carga de traballo tan importante como esta é difícil de asumir e, segundo, hai que ter coñecemento para levarla adiante. Depois hai outro tema que comentan sobre o tema da trimestralidade ou non.
podemos falalo. Eu vexo un problema, digo, me convence o tema do prezo, o que non me convence é o seguinte, que cando se aproban trimestrais, cando alguén se dá de alta ou de baixa ou pide devolucións, tamén vai por aí. Quero dicir, que moitas veces cobras, e eu isto digo por experiencia, meses que a xente non se lle deron, non? Que a xente non disfrutou e que, polo tanto, esos prorrateos, tanto en devolucións como en cobros ordinarios en voluntaria, pois te ves obrigado a cobrar un trimestre que, ainda que o caso sexa que estivera unha semana disfrutando do servicio, non? Eu digo que non quero profundizar máis, digo tamén como reflexión, me convence o argumento de que non lle saia máis caro a xente, me convence por riba de todo, pero que tamén ten ese problema, digo, para si o tratamos, valoralo ben. Non sei, digo, non teño aquí datos para saber cal é o máis beneficioso, non? Por tanto, non é ningún problema, pero, insisto, vamos ver con vos ollos o que lle saia, obviamente, máis barato para o peto dos vecinos. Moitas gracias. Perdón. Que fixen, así empecé a primeira intervención, digo, que clave, e algo que ademais o BNG ano tras ano, neste tema sempre deu a batalla e nunca fixeche descaso, que é gravar o consumo da auga. Iso é clave, porque temos, desde a Administración, que propiciar consumos responsables de auga. E insisto, e non só iso, sino tamén de como se consigue esa agua, de evidentemente, de mirar que se sexa sostible, e tamén, insisto moito, do control e do uso que se fai da mesma. E para min, eso é moi importante que se faga. E todos sabemos, ademais, para que se pode empregar a auga que se trata e para que non. Por tanto, non só é aprobar un novo contrato, unha nova ordenanza, senón é fundamental que todo isto teña un seguimento para que certas actitudes que xa parece que moitas veces están asumidas na sociedade e que non pasa nada, pois aí eu creo que temos que facer un traballo moi pedagóxico, para, desde logo, un recurso tan importante como este, miralo non só en termos de euros, non? Eu creo que é moi importante. Moitas gracias, Paco. Cristóbal. Moi brevemente vamos a votar a favor igualmente, xa dixemos antes. Mandaré un informe externo, un informe técnico externo gratuito aos técnicos da casa, bueno, poñendo un pouco o que dicía antes, por si consideran, que eu creo que sí se debe considerar, mas é unha chorrada cambiar na redacción, que non ten máis problema, para evitar futuras consecuencias non agradables. Entón, pasaría eso e logo volveredes se a través dunha alegación, como sexa, que pode facer o mesmo o propio Concello, se procede, eu creo que sí, é corrixir. Nada máis. Gracias. Turno para Teresa Varela. Perdón. Gracias. A ver, o Xestiona contén o que se lle mete no expediente. Vos non mirades o expediente. O informe do tesorero sí que ven firmado na primeira páxina, pero se vos ides á páxina 5, pon que isto é cando teño que informar sin prexuicio de opinión xurídica millor fundamentada. La LIN sin data é documento firmado electrónicamente, co cual o informe consta de 12 páxinas, o que quere dicir que non mirastes ni siquiera o informe. Esta ordenanza, a única función que vai a ter é a de adaptarse á normativa, porque en canto ás tarifas non vai a ter ningunha e antes do próximo ano, se está adxudicado, que esperemos que sea así por a envergadura do contrato, polo servicio que isto nos dá aos lalinenses, vai ter que adaptarse nas tarifas, porque esperemos que baixen as tarifas, o cual vai ser bo para todos, e vai haber que terela novamente adaptando as tarifas, co cual só cumple unha adaptación á normativa de que deixa de ser unha tasa. Polo demais, estamos de acordo e vamos votar a favor. Moitas gracias. Maripaz, aclara ese tema do informe do técnico. A ver, o informe que teño, Teri, que é o mesmo co que tes ti, evidentemente,
A mí non me generou dúbida, porque no sello da firma sí que xa aparece a data tamén. Eu teño o informe, bueno, teño e témolo, que é o que contempla este informe, e eu creo que non ten erro, pero revisámoslo, ao igual que lle dixen antes a Tobi, por non interrumpir agora este expediente. Se despois temos que levar algunha corrección, facémola. Estamos falando deste, verdad, Teri? É que non sei, ao mellor non enfoca. Bueno, se vos parece, claro, porque isto de estar telemáticamente genera bastante dificultade. Vémolo fora e deste momento, no plazo de alegación, corríxese. De acordo, Maripaz. Hai que corrixir algo. De acordo, Paz. Bueno, para terminar, como Cristóbal vai mandar unha alegación que se podemos, pois, vamos a admitir, se non hai digamos, un contrainforme técnico que teña inconvenientes nese aspecto, e máis sobre o informe do tesoureiro, Teresa, vemos o que queiras, porque podo che dicir que isto fixo o tesoureiro. É dicir, é que isto que non fixo realmente foi o tesoureiro. Este punto está feito polo tesoureiro, falando en plata. Por lo tanto, non sei se terá a firma na página 5, na página 1, na página 3, non o sei. Eu non vin ese expediente, me refiero en vivo. Pero supoño que, a ver, non haberá ninguna dúbida de que ese expediente o fixo, que ese informe, inda que este firmado na página 5, é do tesoureiro, non hai ninguna dúbida, pero tamén non hai ningún problema en preguntarlle. Decir, iso é así. Por lo demais, para terminar, como despois na exposición pública vamos ver, e incluso vamos considerar os aspectos que comenta Cristóbal, e tamén vamos a mirar o tema do informe do tesoureiro, por se houver algunha dúbida aclarada, por lo tanto vai vir a outro pleno, e iso significa que ademais temos tempo de sobra, porque isto é para entrar en vigor o día 1 de xaneiro, por lo tanto podemos levar razonablemente masticada. Respecto ao que dicía Paco Vilariño, sí, é certo, temos unha escasez de persoal e as contratas, pois ás veces temos certas dificultades. Démonos conta co contrato da auga, dámonos conta co contrato dos xardís e darémonos conta co contrato do IDAE, sin dúbida. Quero dicir que como xa hai 3 contratos, bueno, 2 moi importantes, que son o da auga, o do IDAE, o da basura, e malo dos xardís, o sea, hai 4 contratos, do cales 3 son importantes, 3 son moi importantes, o xardís é menos, porque o sacamos por un ano, prorrogable por outro, por 2 anos, pero se se saca, por exemplo, a máis anos, sería tamén importante. Eu son partidario, e así o quero facer, se as forzas non lo permiten, como efectivamente o persoal do Concello chega pouco, ou non chega nada, non chega nin para fazer as cousas ordinarias, habrá que quitar diñeiro de algún sitio e sacar un contrato para unha empresa supervisora que supervise as concesións todas da casa. Basura, auga, alumeado, cando haxa os edificios municipais e os xardís. Eses 5 contratos, porque o do IDAE, se nos dan a subvención que vai sair agora no Brau para os edificios, tamén faríamos un axuste total de aforro enerxético nos edificios, por lo tanto, xa sería un contrato tamén importante que nós non temos maneira de seguilo. O sea, non é de forma humana, porque o precio que vai a quitar esa empresa da concesionaria da energía eléctrica, nós non o sabemos, e si podemos saber, pero quen está encima para saber o que paga dunha cousa ou outra, para saber se realmente a concesión ten equilibrio económico-financiero, etcétera. Isto non o damos feito con xente da casa, estou totalmente de acordo, por lo tanto, aquí procede que é necesario que esta casa saque un concurso para que unha empresa supervise todas as concesións que ten o Concello, todas. Porque é certo, para ganar un concurso, as empresas solen pintar moi ben, e a hora de executalo, pois van tendo fallos. Uns importantes e outros menos importantes. Eu lembrome que, por exemplo, no do xardín, sempre veñen cos puñeteros 4 centímetros de altura, cando ás veces a chisma despois, a erva ten unha cuarta. E, sin embargo, na oferta que fan, dicen que van ter 4 centímetros, a altura vai ser 4 centímetros. Sabemos que é imposible. Porque, a mellor aquí, diante da plaza de Galicia, igual se dá tido a 4 centímetros, pero lá non ta luz, que tes lá un do auditorio,
é un mirale os 4 centímetros lineal. Nós temos a forma humana de supervisalo? Non. O personal que temos, cos medios que temos, non. Por lo tanto, ten que haber unha empresa que a súa función é controlar as outras empresas. E ela cobra por controlar as outras. Daríamos unha tranquilidade e creo que os cartos que coste esa empresa, ou esa xestión, ou esa supervisora, creo que van vir ben empregados porque van estar os servicios moito mellor atendidos, sin dúbida. Por lo tanto, con esa idea estamos, Paco, porque efectivamente, démonos conta cando agora, por exemplo, quixemos quitar agua e os datos que tiñamos para poder sacar a concesión eran mínimos, porque as empresas non os facilitan de boa gana. Unha estrategia empresarial ou que se queira, pero eran mínimos. E claro, cando empezamos a tirar a documentación que había no Concello, incluso estaba confundida. Pásanos igual co tema do xardís, etc. Pasará tamén seguro que co tema da auga, porque o tema da auga, efectivamente, cando se presente, hai unha serie de condicións as que se van comprometer. E iso teñen que executalo. De executalo ben a executalo mal, hai un abismo, por suposto. Ben, entón vamos a votar este punto, con eso que falamos. Votos para este punto. A favor o bloque, a favor compromiso, por unanimidade. Apróbase por unanimidade, señor secretario. Imos co punto 3. Ben, agora vai empezar as mocións. Eu pediríamos, por favor, cuidades a abreviar, abreviades, porque ademais, na primeira intervención, casi se di todo, salvo algunhas particularidades, eu pido que na primeira intervención casi o digades todo, e logo, nas en que estemos de acordo, pois casi podemos aforrar a segunda intervención. Nas que estemos de acordo, non estemos de acordo, obviamente hai que gastalas todas, pero onde vamos estar de acordo, pois parece do género parvo estar aí moendo a fariña sobre o mismo. Por tanto, damoslle para diante para poder axilizar o pleno que se poida, pois o máis breves que poidades. Imos co punto 3, moción do Grupo do Goberno relativa á execución do proxecto de conservación e posta en valor da ponte de Pontenoufe na Xesta ao seu paso por a Vía da Prata. Polo camiño mozárabe. A Vía da Prata non existe. Digo yo a quen corresponda. Xa bastante polémicas tuvemos que dicho Vía da Prata. A Vía da Prata iba a Asturias. E iba desde Sevilla, desde Itálica, a Asturias, pasando por Astorga. E os de Astorga cabréanse moito en que ese camiño lle chamen Vía da Prata, porque realmente é un camiño mozárabe. É un dilema que temos cos de Astorga, que eu acordo me ir ali falar co alcalde e me chamou a atención por eso. Que ten razón, porque a Vía da Plata é que pasa que no seu momento o Xacobeo douse por chamarlle Camiño da Plata, pero realmente é o Camiño mozárabe. Imos con este punto, Begoña, tes a palabra. Bueno, pois moi bons días. Esta é unha moción que presentamos semellante a que a do paso ali pola zona onde está a Laxe. Neste caso, solicitamos á Xunta de Galicia, concretamente a Axencia de Galicia ao Xacobeo, o arranxo da ponte de Pontenoufe, situada na Xesta, ao seu paso por o Camiño de Santiago, por o Camiño mozárabe. Como sabedes, este ano, no 21 e no 22, pois haberá un doble ano santo de maneira excepcional, e por iso, vaise incrementar o paso dos peregrinos polo noso concello, tamén especialmente, seguramente, por ese tramo. Ademais, sabedes que o camiño debe estar en perfecto estado de revista, sempre que se poida. A Xunta sabemos que está colaborando moitísimo nestes traballos, en Lalín, a verdade é que fixeron moitísimos traballos nestes 2 últimos anos, tanto na sinalética, como no pavimento, como no tema do envelecemento, onde deron bastantes subvencións, e no que tamén estamos traballando man con eles. Pero, creemos que tamén se debe facer especial fincapé, non solamente no tema da sinalética, do pavimento e no envelecemento, senón tamén naquelas cousas con especial importancia histórica, como pode ser esta ponte. Entón, de aí a nosa petición. A Pontenoufe xa aparecía recollida na primeira Carta Xeométrica de Galicia, de Domingo Fontán, que foi o primeiro mapa de España elaborado con métodos científicos e medicións alá polo ano 1817, e daquela xa viña recollido o lugar de Noufe e máis de ponte de Noufe. Entón, xa é algo que data de fai moitísimos anos, que daquela xa lle daban especial importancia. É un lugar estratégico por onde pasan moitísimos peregrinos, e aparte de todo iso, súmaselle que é unha ponte que pasa continuamente maquinaria pesada, donde, ademais, sabedes que é unha ponte cos arcos bastante pequenos e que se hai unha enchenta de auga, que
pasa a auga por encima da ponte e os veciños pois, quedan prácticamente incomunicados e teñen que dar bastante rodeo, un rodeo de casi cerca de 2,5 km e, por tanto, pois, vemos que é algo bastante necesario e que, aparte que necesitase que sea conservada e que se preserve a súa duración. É por eso polo que lle pedimos á Xunta e ao Xacobeo que acometan eses traballos o antes posible, que fagan un proxecto de conservación e de posta en valor desta ponte ali na Xesta. E nada máis, nesta primeira intervención, nada máis. Gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Sí, bueno, nos estamos de acordo neste tema, non? Só que, escoitando agora a concelleira, non? Bueno, digo, non seremos nós dubidosos de apostar clarísimamente no noso mandato pola potencialidade que teñen os camiños no noso concello, non? Non percibo así o mesmo, eu incluso onte, que se non o digo rebento, entón sempre opto por non reventar. E onte pasaba ali precisamente por onde tiñamos, bueno, plantexado facer un albergue, non? Unha aposta clara, non? Do camiño de inverno e do potencial que este podía ter no noso casco urbano e da zona que, bueno, que xa vexo que está rematada, prácticamente rematada, non? Esa rúa, e pensaba que sin sentido facer esa actuación nesa zona para non facer o proxecto que nos tiñamos e deixalo así. Pero, bueno, cada un ten o concepto que ten sobre o tema da potencialidade dos camiños no noso concello. Eu, en todo caso, esta é unha moción que non estamos de acordo. Efectivamente, ten, aparte de poñer un valor, non? Este recurso, tamén ten o que comentaba, non? Begoña, que é certo que cando hai as enchentas que os veciños teñen un serio problema e teñen que dar unha volta grande. Pero isto, insisto, xa se lle solicitou a Xunta en varias ocasións, xa se trasladou isto en varias ocasións. A nós, e que creo que nin se dignaron, xa non, obviamente, a non facer nada, senón nin a contestar. Entón, a miña pregunta é, se esta moción, o digo, Begoña, desde a máxima cordialidade, se esta moción é un paripé, unha declaración de intencións, non o digo un plan tal, ou se hai, como eu entendo, que para iso o desgoberno, e sobre todo máis con ese goberno tan amigo que tedes na Xunta, se isto é algo que xa tedes falado e que obviamente se vai facer. Non, digo, porque non me parece serio que podades presentar unha moción como algo abstracto, non? No sentido de que non dedes información se isto se trasladou á Xunta, se se falou con eles, se o van facer, ou como ven, entendes perfectamente o que quero dicir, non? Por tanto, gustaríame que me aclararas esta cuestión, non? Porque eu creo que a vosa posición non é traer mocións para cubrir o expediente a este pleno, non? Senón que a mí esta moción me sobra, sinceramente, porque o que quero é que se ver a noticia de que isto se fai. Evidentemente, a Xunta con nós non o quiso facer, pois polo ben dos veciños e do propio recurso en sí, poñer en valor, o galla con vos, como xa vimos ao longo destes 2 anos, pois o faga, non? Facendo gala unha vez máis do máis absoluto sectarismo, non? Pero é como se funciona aquí. Moitas gracias, Paco. Por parte do PSOE, quen intervén? María Luz Iglesias, ten a palabra. Activo o micrófono, agora. Hola, bo día. Bo día. Estamos totalmente de acordo con que se faga este arreglo e apoiaremos a moción. Falas do Camiño de Santiago, pero debería ser tamén moi importante para poder arreglalo para os veciños, para todos os días, para que non teñan que dar ese rodeo. E unha das ventaxas de que sexamos todos novos é que eu non tiña moita idea de que se solicitara varias veces por parte do outro goberno. Estou vendo cabezas de que din que sí, pois a ver se desta vez xa vai, xa vos fan máis caso a vos, non sei por que sería, e se arregla dunha vez. Vale, gracias. Nada máis. Gracias, Mariluz. Turno para Compromiso. Ten a palabra, señor Medina. Hola, bons días. Bueno, pois nos decir que tamén vamos a apoiar esta moción, non? Todo o que sea conservación e poñer en valor o noso patrimonio, pois estamos a favor. Nos, precisamente eu, fixéramos un traballo de campo solicitándolle
O Xacobeo, pois, o arranxo, nós non lle solicitaramos o arranxo da ponte, hai que dicirlo, Nós solicitarámoslle o arranxo do camiño que entra pola Ponte Novo e pola parte norte, que vin certo que o arranxaron, que xa mo dixo vostede fai uns plenos anteriores, xa vin certo que o arranxaron, certo que nós lle pedimos, habrá como 4 ou 5 anos, fixemos un traballo, mandámoslo para lá, non só de Ponte Novo, senón de todo o que transcurre o camiño que transcurre sobre o noso concello, non? Así o pediramos, nunca nos contestaron e nunca ali nada fixeron. Alegrámonos que agora sí que tomen medidas e arranxen esas partes do camiño, porque ademais é un camiño que nós, o Concello, pois non lle pode tocar, non? Sin o permiso deles, e por eso estamos de acordo en arranxar estes camiños. E tamén que a mí gustaríame que viran unha alternativa, non? Que xa estuvémoslo nós vendo tamén, e ao final nós miráramos ali pola parte mesmo de arriba onde está o puente antigo, ali onde hai unhas leiriñas pequenas, pois de facer un acceso por ali por debaixo da vía, non? Sería unha das, cando son as enchantas que hai no río, non? Que os veciños se quedan incomunicados, incluso antes de ter arranxado o camiño pola parte do norte, pois quedaban prácticamente incomunicados ali, e a mí gustaríame que miraran, non? Que miraran unha alternativa na parte esa do puente, eu creo que sí que pode ter unha solución. E nada máis, nós vamos a apoiar esta moción. Moitas gracias. Begoña ten a palabra. Nada, pois, bueno, parece que estamos todos de acordo, como non debía ser de outra maneira. Efectivamente, pois, sí que Medela sí que se arranxaron, pois, non solamente pois, o camiño mozárabe, senón tamén o de inverno. A verdade é que fixeron traballos bastante importantes que facían moitísima falta nos dous lados, moitísima. Nós tamén lle pedimos en reiteradas ocasións, con fotos, e fixamos, bueno, axuntando o mellor que puidemos para que nos fixeran realmente caso. E, bueno, con respecto ao que me decía Paco, non é ningún paripé ni nada, senón que vamos a pedir igual que vos, nin amigos nin nada, é dicir, nós temos que tamén exixirlle, aínda que sexa do noso partido ou non o fose, sabedes que cando nos toque exixirlle a Xunta tamén o facemos, entonces así o vamos a pedir, e esperemos que se faga, que ao final é o que queremos todos. Como dicía Mariluz, tamén non solamente é para a parte estética da ponte, é para a súa conservación, senón tamén para o día a día dos veciños, que a nós como Concello realmente é o que máis nos interesa. Nada máis. Gracias. Paco Villarillo. Activa o micrófono, por favor. A ver, aí. Non me chegaba a mensaxe para activalo. Vale, a ver, claro, vexo que pola resposta da concelleira que non hai absolutamente nada sobre este tema traballado, non? Coa administración, con turismo. Cando nos presentábamos mocións deste tipo, no anterior mandato, referidos a unha administración tan opaca para nós, quero dicir, tan pouco colaboradora, tan sectaria, e que, desde logo, discriminou non o goberno anterior, sino que discriminou os veciños e veciñas de Larín sistemáticamente, facendo gala dun sectarismo indecente, bueno, o seu está aí a hemeroteca, non? Vos que poñedes o berro no ceo de que non sabedes xestionar, bueno, de que nos gustaba o lío, que as cousas non se conseguían así, porque se presentabas unha moción ainda parecía que queríamos darlle, non sei cal é a expresión exacta, pero como unha bofetada na cara pois a Xunta. Isto foron cousas que están aí recollidas no mandato anterior, non? Entón, a ver, eu creo que está ben, insisto, non se imos apoiar, o dalla que se faga, pero creo que non só pode ser recollida nunha intención de declaracións, que ao final as mocións son iso, verdade? Senón que ten que ir acompañada de xestión política, que é o que eu convido a concellera a que faga, non? Efectivamente, a ver, vos, coa Xunta, eu compro o que queiras hoxe para seguir con este borrollo, pero que vos, vamos, se sides a Xunta, vamos, que non cree ningún dos que formamos parte desta corporación. E o que sí que é evidente que o vosso partido, como goberna na Xunta, e é máis que evidente que tedes capacidade de chegar a quen ten a decisión final de que isto sexa unha realidade. Por tanto, nós como denegado que vos pedimos é que non só quede nunha declaración de intención nesta moción, que apoiaremos polo que vexo
todos os que conformamos esta corporación, senón que ao lado desta iniciativa pois que veña acompañada evidentemente dun traballo de xestión política que non se ve, é certo, pero que vexo que non se fixo para que isto sexa unha realidade. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra Mariluz? Non. Turno para Compromiso. Medela ten a palabra? Non. Ben, pois para rematar, a ver, señor Vilariño, que máis ou menos aquí pois temos un bon coñecemento todos de todos. Recordo cando vostedes presentaban mocións para instarse a sí mesmos, Eu recórdolle que nos puñamos o grito no ceo, vos presentabades mocións para instar ao goberno municipal. E algúnas, a ver, a miña memoria tampouco non é o meu fuerte, pero eu creo que hai mocións para instar ao goberno municipal. Tedes mocións vos, si, seguro, non sei cantas, pero algunhas seguro de todo. Seguro de todo o que eu estou no pleno como a vostedes. A ver, esta moción, obviamente, saben por que a traemos aquí? Porque nós fomos moito máis ambiciosos que a vostedes. É dicir, vostedes presentaron para arreglar o camiño, que máis ou menos está arreglado, como dicía Medela, pero nos presentamos o arreglo da ponte, tal e como queremos que se faga, é un arreglo importante. Por do Xacobeo non está moito pola labor, Paco. Presúmeme de que son un perro vello, que é certo, por todas as razóns. Non sei se por can, pero por vello xa. Entón, se eu traigo aquí a moción e a defendeu Begoña, é por eso, porque quero que haxa unha moción pedindo a Xunta. Porque de alguna maneira, se non o fan, quedámoslo mal. Entón, eu tamén non teño ningún secreto en confesarlle a miña estrategia. A miña estrategia é, mira, hai un acordo plenario por unanimidade e se non vou facer descrito, quedamos mal. O Partido Popular de Lalín queda mal. Entón, é unha fórmula de presión para a Xunta, non teñas dúda ninguna. Pero, digamos, é unha fórmula de presión ortodoxa, para que vexa que estamos todos de acordo, porque senón, a mellor, ás veces, ocurre que, ás veces parece que cando lle pides algo a outro organismo, é como, digamos, como unha conveniencia. E non é unha conveniencia de ninguén. Neste caso, o proxecto vai a ser caro, porque ali o arranxo non se pode facer como se pretendía inicialmente. O arranxo é caro de narices, estamos falando de probablemente superior a 100.000 euros. Non teño datos, pero así pola estimación que se barachou, superior a 100.000 euros. Entón, é un arranxo moi caro. Entón, por eso o traemos aquí. Simplemente para que vexa que non é aquela petición, digamos, que fai o alcalde ou concelleira delegada, dicindo, oi, fai falta isto e tal. Non, non. Traemos unha moción e queremos que se faga. Esa é a razón. Por farán ou non? Eu xa digo desde aquí e non oculto. O Xacobeo non está moito pola labor, vale? Xo digo públicamente. Posibilidade de que salga para diante? Pois eu cifrarías non máis alá dun 50%. Non máis alá. E irán vostedes. É que non ten forza na Xunta. Teño a que podemos ter, é menos mal, non nos trata tan mal, porque, Paco, o que non se nos pode dicir é que aquí que pedimos de menos, e despois, cando tal, nos partidos, atacarnos nos Facebook dos partidos dicíndonos que Lalín arrasa con todo, porque eu ainda vi un Facebook de Pontevedra deste fin de semana, donde un dos vosos partidos nos puñía a caldo, que chamaba os presupostos de Lalín, non da Xunta de Galicia. E claro, é certo que nos presupostos deste ano hai bastantes cousas, e outras que vai haber que non se meteron, que vai haber ao final do ano, sobre todo no de Augas de Galicia, e resulta que, concha, a ver, nós pedimos o que podemos, pero non estamos maltratados pola Xunta. Estamos, eu creo que ben tratados. E o feito da moción, eu non lle oculto nada que é para iso. É unha fórmula de, digamos, de decir que é moi necesario porque a corporación, por unanimidade, desexa que se faga iso. Bastante caro. Que igual pensa, ali, para se ver a ponte, igual pensa que aquilo se arregla. Non, ali a obra que hai que facer é unha obra de envergadura, porque se fora pouca cousa, incluso a cometíamos nós sin problema ningún. Pero, como digo, eu non teño agora os datos, pero así a bote pronto, falanme de que supera os 100.000 euros con creces. Eso é un problema, lógicamente. Deben facer actuacións máis pequenas. Bueno, andaremos e veremos a ver o que damos feito. Nosa relación que temos co Xacobeo é magnífica,
e confiemos en que nos la poidan facer. Vamos a votalo entonces. Votos para este punto. Medela. Votamos para este punto. Estamos votando. Voto a favor, en contra, abstención. A favor. Apróbase por unanimidade. E moitas gracias a todos. Vamos co punto 4. Moción do Grupo de Goberno relativa á solicitude da Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra de axudas específicas para a instalación de puntos de carga eléctrica nos concellos. O Concello de Medio Ambiente, César, ten a palabra. Hola, bo día. Bueno, esta é unha moción que a solicitude de axudas para puntos de recarga e, como vostedes saben, a reducción dos gases contaminantes da atmósfera está na axenda de todos os Estados membros das nacións. Aquí no Concello vimos de aprobar o PACES, que é un compromiso que temos para reducir as emisións daqui ao ano 2030, tomando os datos de referencia de 2015. Para iso estamos traballando. Para conseguir esta reducción de gas é importante incidir sobre o sector do transporte, que a día de hoxe é o maior emisor de gases de efecto invernadoiro en España e, bueno, en todo o mundo. Porque o transporte tamén é o maior consumidor de enerxía, con a dependencia case total de combustibles fósiles derivados do petróleo, é dicir, de fontes non renovables. Neste sentido, estamos a traballar nelo e para isto temos que promover accións para unha mobilidade eficiente, sostible e pouco contaminante. O vehículo eléctrico xa está tomando un espazo, unha forma importante. Hai países xa con máis do 75% con vehículos híbridos ou xa eléctricos. O Ministerio está apostando con boas subvencións para ese cambio de vehículos e nós, como Concello, probablemente temos que facilitar eses puntos de recarga. De nada vale ter o vehículo e non ter onde cargalo. Entón, vamos a solicitar estas axudas tanto a Xunta a través do INEGA como a Deputación para que nos fagan axudas específicas para implantalas aquí no noso Concello, uns puntos de recarga que, xa digo, que axuden a veciñanza e ao mesmo tempo que poñan a la no mapa para que os visitantes que veñan por aquí pues teñan que paren no pobo e que sea un turismo sostible. Nada máis. O INEGA, que contempla as axudas específicas para os concellos no marco de desenvolvemento do Plan Moves 3, que está agora na actualidade, que antes era o Plan Moves 2 era de 5.700.000 euros, este plan xa é de 22 millóns, van dedicados ao punto de recarga 11 millóns, pero claro, abarca todo o privado, as comunidades de veciños, as empresas, a mediana empresa, a gran empresa, e os concellos, lógicamente, temos solamente unha subvención de entre un 30 e un 40%. Nos queremos instar a que esas axudas específicas, a través deses fondos, que sexan máis cuantiosas, non? E a Deputación tamén, que establece unha orden de axudas específicas para a instalación dos puntos de recarga no Concello no marco dos distintos programas provinciais relacionados co medio ambiente e o Foro de Eficiencia Enerxética. Pois nesta primeira intervención non teño máis que dicir. Muchas gracias. Bueno, sí. Sí, podo dicir outra cousa, pedirlle o seu voto, o seu apoio para poder conquerir este... Moi ben, César. Moitas gracias. O Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Nos imos votar a favor. Pero que debate tan hipócrita. Digo, non a moción, digo que... A ver, hai axudas para este tipo de vehículos, tan que ninguén evidentemente discutimos, pero ainda así que importe teñen estes vehículos, verdad? Quero dicir, a ver quen pode acceder a mercar un vehículo destas características. 7.000 euros menos a partir de un mes que ven. Sí, pero ainda así teñen uns precios elevadísimos, vale? Bueno, claro, para algúns soldos non, pero para os mortais sí. E claro, e unha vez mercase isto e despois que fago con el, non? Porque non teño onde cargalo, quero dicir, que é unha auténtica contradicción, non? E despois vemos como os planes escondidos que se teñen con esa maravillosa Unión Europea, que é tan humana e que todo regala,
vemos como o Goberno do Estado pensa gravar outra vez, porque o tema do diésel, cargando, obviamente, ao conxunto da ciudadanía e non precisamente as clases máis pudientes, cando nos entendemos que, efectivamente, hai que ir a modelos de non contaminación, de que estes vehículos teñan os días contados, pero que, desde logo, non pola vía de atrás, non? Porque eu insisto, eu creo que hai moitísima xente que lle gustaría ter capacidade de ter un vehículo así, de ter as condicións para poder cumplir a función o mesmo vehículo, pero que non o pode permitir, non? Por lo tanto, bueno, por iso falo de debate de hipocresía absoluta, non? Pero, efectivamente, o que dices se o explicou perfectamente, non? Polo que hai que apostar, pero nada vale ter un vehículo así. Eu creo que hai moitísima xente que deixa de apostar por ese tipo de vehículos se despois non cumpre a súa función, porque, vale, se vives nunha casa e podes ter un punto de recarga, pero o que falábamos, non? Se non vives nunha casa, pois vas ter enormes dificultades para poder pagar este vehículo. Por lo tanto, a mí tamén me extraña, supoño que serán os intereses das grandes empresas, o lento que avanza precisamente este modelo de vehículos, non? Por todos os intereses que, evidentemente, a ninguén se nos escapan e que, bueno, pasan anos e anos e anos e vemos como, desde logo, que dábamos por feito que a estas alturas xa sería algo normalizado en toda a sociedade, pois sigue sendo unha excepción, non? Moitas gracias. Turno para a SOI. Mariluz, ten a palabra. Activa o micrófono. Aí. Hola, bo día outra vez. Respecto á moción, non sei con quen, bueno, respecto á moción, parecenos moi ben que apareza a conciencia ecolóxica e que se pidan líneas de axuda, apoiarémolas. Nós non temos a mesma posición que o Bloque. Consideramos que pedir líneas de axuda fará que todo se retrase moito e que deberíamos empezar a poñer electrolineras, porque hai mapas de electrolineras que aproveitan os coches, a xente que usa coche eléctrico para facer rutas de turismo, e nós non temos ninguna, entón non figuramos nesas rutas, e creemos que deberíamos ir facendo algo, e de feito no PEMUS que tedes colgado na páxina web do Concello xa figuraba, xa se fixo o goberno anterior, e cun coste aproximado de 10.000 euros, xa faríades un plan de potenciación do uso do vehículo eléctrico no Concello de Lalín, que ao final son uns poucos meses de algún asesor que tedes, que tampouco é que fagan moitísimo polo que se ve, que son 2 ou 3 plenos extraordinarios que vos aforrades, ou que son 4 facturas de recoñecemento extrajudicial de crédito, para que vos fagades unha idea das diferencias. Se se poñen puntos de recarga, habería que facelo ben, habería que ver o tipo de punto de recarga, estar dentro dunha rede, facer unha boa potenciación e unha boa publicidade, porque moitas veces hai puntos de recarga, por exemplo, que hai no IGAPE, que non se usan debido a que non se coñece a súa existencia, non se fai promoción suficiente. Quería dar un dato, simplemente. Un punto de recarga nunha casa custa entre 500 e 800 euros, non custa máis cartos. E, ademais, se queredes baixar as emisións no municipio, vou vos dar algunhas ideas máis para que traíades mocións. Por exemplo, mellorar o sistema de transporte público dentro do Concello, por exemplo, favorecer unha peatonalización, inhibir o uso do coche dentro do casco urbán, adaptar a flota dos vehículos do Concello a híbridos ou se pode ser a eléctricos, e non comprar un Jeep novo que emite máis CO2 que a media. Despois, respecto a algo que dixo Paco, que agora mesmo non está, o custe dos coches eléctricos é moi caro, pero prodúcese un gran aforro en combustible. Dependendo do tipo de movimentos que fagas co coche, pode ser moi eficiente, e os intereses que tiñan eran as grandes empresas petroleras, hasta fai pouco estaban sempre comprando as patentes de coches eléctricos para que así non se puderan fabricar. Nada máis. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Fernando, ten a palabra. Activa o micrófono. Gracias. Hola, bo día. Bueno, nós estamos plenamente de acordo con esta moción.
porque vemos que será o futuro dos vehículos. Estamos que hai que poñer máis puntos para que a xente se incentiva a comprar coches eléctricos. E, bueno, vemos ben que se poñan estes servicios para que a xente o teña máis cómodo e o poida utilizar con facilidade. É máis nada, moito máis nada que decir, bueno, non teño máis nada que decir porque vexo ben todo o que se dixo esta hora por parte de todos. Nada máis. César, ten a palabra. Eu. César, tes a palabra. Vale, non estaba, non estou activado. Pois nada, agradecerlle o apoio desta moción, solamente dicirlle a PSOE que basicamente levamos xa tempo traballando nesto da instalación destes puntos de recarga, temos presupostos, estamos falando con empresas, con Tesla, con Qualcomm, etcétera, xa levamos antes xa de empezar a pandemia con isto, e dicirlle que, lóxicamente, os puntos de recarga que se van a poñer, os que nos queremos poñer aquí no Concello, son uns puntos importantes, cada paso máis, e que hai cousas que sí que estou de acordo con vostede, pero hai cousas, unha rede de autobuses en Lalín, pois, no casco urbano non se pode poñer, unha rede de autobuses porque vamos andando, non? A mellor non andar en coche. Por lo demais, pois, non teño máis que dicirle. Moitas grazas polo apoio. Gracias. Vamos ahora, turno. Paco, queres intervir? Non. Zoe, Mariluz, quere intervir? Sí, ten a palabra. Nada, solo comentar que eu non dixen rede de autobuses, dixen mellorar o sistema de transporte público do Concello. Non só en Lalín, e non teñen por que ser autobuses, e é transporte público. Vale, nada máis. Moi ben, gracias. Fernando, queres falar? Non? Vale. Entón, vamos a votalo, pois, moitas gracias. Sin dúbida, é polémico o tema da... É dicir, a ver, deses 140.000 millóns que vai haber para os fondos Next Generation, o forte vai ser meter para coches eléctricos un bastón, tamén para temas de digitalización e despois para temas de inclusión. En teoría van ser os tres eixes fundamentais desta nova etapa e destes fondos que, como digo, son tremendamente importantes, 140.000 millóns de euros, dos cales 60.000 millóns de euros deses Next Generation irán probablemente para temas relacionados nunha palabra, vai nos distribuir prácticamente o 50% dos fondos o Ministerio de Transición Ecolóxica. Por lo tanto, van ter unha prima tremenda o tema dos coches eléctricos e van tirar por aí. Entón, nos, agora mesmo, dicirlle a Mariluz Iglesias que está mal informada, en Lalín hai un punto de recarga, non hai ningún punto, hai un punto de recarga ahora mesmo activo. Calquer coche eléctrico pode estar registrado no SIMO, na gasolinera de abaixo, a gasolinera a que hai ali, pois, a que chamamos a gasolinera de abaixo, a que está ali salindo na zona do Jale. Ali hai un punto de recarga eléctrico, ahora mesmo, se o queren utilizar calquera, pode utilizarlo. Estamos en días negociando a posibilidade deses que son de marcas para poder, si nos los ponen. Nos o que lle ofrecemos é o sitio físico, por así decirlo, e a ver se les os poñen. A mí gustaría meter un punto de recarga de Tesla, pídennos 2 plazas cubertas, non estamos dispostos a darllas, porque nos meterían no mapa de Tesla, e iso significa que os Teslas que pasen por aquí, eles queren ter en distintas zonas, pararían a cargar e, polo tanto, a fazer gasto. Encima, o Concello non lle costaría nada máis que as plazas de aparcamento que lle temos que ceder. É certo que Tesla quere as que sean públicas, sean cubertas.
pero estamos dispostos a cederlle 2 plazas ou 3 se queren, cubertas, sempre que Tesla poña aquí un supercharger deses que chaman e que, lóxicamente, por despois que os seus coches os distribuyen para andar por aí. Pero iso é o marxen. De todas maneiras, nós o que queremos é poñer uns cuantos cargadores, se podemos poñer, pois, 4 ou 5 ou 6, pois poñeros polo menos para que cando empece este boom do coche eléctrico que vai empezar, porque vai haber xente que inda que Paco di que son moi caros, vai nos comprar. Eu asegurolle que vai haber axudas por doquier. Para todo, de entrada, xa o coche eléctrico lle meten unha subvención de 7.000 euros. Por tanto, un coche eléctrico deses pequenos, imagínense, por exemplo, o que dice un ingeniero de Gresande, que traballa neso desde que se licenciou e que é unha eminencia, e que está lá traballando por terras de Lleida ou de Girona, non sei, pero está traballando con outros 100 ingenieros exclusivamente en temas de coches eléctricos. Por exemplo, un coche, unha marca en concreto, que ten 600 km de autonomía, que realmente se convirten en 400, pero 400 son moitos, e dice que, bueno, pues, o coche, que é un coche de gama media, pues que xa se pode comprar por uns 25.000 euros, cando, efectivamente, valía máis de 30. Se ainda lle meten algunha outra subvención ou algunha outra baixa nas tasas que poida haber por aí, pois pode ser bastante asequible. Vamos, se nos dan axudas a Diputación e a Xunta, vamos poñer algúns cargadores, pero nós, por suposto, que queremos aforrar cartos e tamén contribuir ao medio ambiente, Mariluz. Pero nós non compramos un Jeep novo. Por que desde o PSOE sempre tedes esa querencia a non documentarvos e despois dicir o que decides? Dices que non hai ningún cargador? Hai un. Dices que compramos un Jeep novo? Mentira, compramos un Jeep de segunda mão, porque en obras fai nos falta un coche de tracción total, porque ainda así de vez en cando Pepe Primo queda enterrado. E para que non enterre tanto, pois é un coche de doble tracción e que está vello, e que está vello non é usado, está ben, está bondioso, pero non é escaso, pero comprouse por un precio moi razonable. E é un coche vello, é un coche de transición, para que bote uns cuantos anos. Por lo tanto, pareceme injusto, porque, mire, o Ministerio de, creo que é o de Marlaska, o de Interior debe ser, comprou para tráfico, 1.500 coches diésel. Hai 2 meses, 1.500 coches diésel. Por tanto, a ver, xa sabemos que predicar é moi fácil, dar trigo é distinto. A cantidad do que anda a tráfico, a diferencia entre consumir outra cousa e consumir, obviamente, os de electricidade non valen pola autonomía para tráfico, valderían de gasolina ou híbridos, pois, bueno, pues, o tráfico comprou 1.500 coches eléctricos, 1.500 coches de gasóleo que puxeron a parir, claro, puxeron a parir o Ministerio, porque se hai outro Ministerio que di que non se pode utilizar e logo utilízalo, entón, a ver, nós temos que buscar un equilibrio. Algún coche híbrido, sí, pero de momento, para temas de obras e por aí, o que mellor vai é o diésel. E a policía, o coche que anda 24 horas, ten que ser un coche diésel. Un coche de outros pois consume unha cantidade importante ao cabo do ano. Por tanto, sí, a transición ecolóxica hai que ir facendo pouco a pouco. Eso non quere decir que non compremos algún eléctrico, porque van nos dar axudas, seguro, estou no vendo, compremos algún eléctrico, pois, a policía local ou por aí, como fan outros sitios, porque, entre outras cousas, pois tamén nos dá a Consellería de Presidencia. E se nos dan algún eléctrico, non imos dicir que non. Ou incluso o mercado nós, si é que ten unhas condicións de financiación aceptables. Pero o eléctrico, de momento, é como é. Eu non quero dicir que sexa ninguna panacea, porque, ademais, o eléctrico non é que sexa o timo da estampita, pero parece que é a solución. A electricidade que cargas produces en algún sitio, e de momento estáse producindo ainda moitas centrales de ciclo combinado e outras atómicas, e por aí, que as renovables non chegan para cargar, non van chegar para cargar iso. Por lo tanto, bueno, non contamina o coche cando vai pola calle, o cal para a cidade se vou, botando fume, non contamina, pero onde se produce electricidade, de momento tamén se contamina. Por tanto, non é a panacea, é unha solución razonable, pero non é a panacea. Votamos a moción esta, votos a favor, ou en contra, ou o que sea, 2, 3, aprobámola por unanimidade, moitas gracias. Imos co punto 4, moción de compromiso, solicitando diversas cuestións en relación cunha exposición realizada no Museo Municipal de Maruja Mayo. Ten a palabra? Señor Cuña. Boas de novo. Bueno, señor Crespo, primeiro decir
coa máxima afabilidade que vexo que o da brevidade a súa petición é unidireccional. Porque eu creo que hai cuestións nas que estamos afondando mellor que, bueno, de que nós estamos sendo leais facendo intervencións máis ben cortas de temas nos que estamos todos de acordo, como vostede pediu, entre outras cousas. Non? Que eu, se quere, non interveño, non teño convite. Non, non lle vou dicir, estou dicindo de xeito afable. Quer dizer que vostede sabe que ten tendencia a extenderse e non estamos cumprindo co que vostede pediu como presidente do pleno, vale? Pero non é un reproche, de acordo? Quede ben claro. Segundo, dado o ton deste pleno, que me gusta, teño que decilo, nós retiramos a petición de reprobación da concelleira, porque, entre outras cosas, eu creo que é injusto, da Concelleira de Cultura, entre outras cosas porque creo que é injusto, porque eu creo que ela non é a responsable desta situación que se veu dando. Entón, señor secretario, se mo permite, pois nos pedimos a retirada dese punto da reprobación da concelleira, coa que evidentemente no persoa nada temos, pero lógicamente nos estamos obrigados a fiscalizar a labor do goberno. O sea que quede ben claro. A parte, no pasado mandato tamén reprobaronme varias veces por cousas para facer intento de desgaste político e eu creo que ese tipo de cuestións, pues mire, fagamos política en positivo e, dende logo, non intentemos outro tipo de cuestións como intentaron vostedes, non vostede, senón vostedes no anterior mandato. Esta é unha cuestión que, ao mellor, seguramente non tiña que vir a pleno se no momento axeitado o goberno de Lalín tivese, en termos políticos, a humildade de dar explicacións do que aconteceu en esta cuestión. Non, a min preocupoume porque é un tema que sacaron os compañeros do PSDG en primeira instancia, a concelleira Alba Forno, e é un tema que a raíz da exposición, pois, o señor Crespo sabe que eu coñezo moita xente no mundo da cultura, empezaron a chamarme falando de unha situación, pois, cando menos, quero utilizar o termo axitado sen pasar, non? Cando menos curiosa do que pasou con esta exposición, que, como saben vostedes, foi obxecto de polémica a nivel internacional. Eu teño aquí textos de nada menos que de Le Parisien, teño textos de Guardian, teño textos de Vogue, teño textos da prensa madrileña a este respecto e, lóxicamente, tamén da prensa galega, da prensa local, poñendo en tela de xuizo unha exposición sobre nada menos que Maruja Mallo e Luis Seoane, dúas figuras importantísimas da nosa cultura e da que non se deu explicacións por parte do goberno de Lalín. Si tiven varias chamadas do comisario da exposición, Antón Castro, que lle agradezco o ton utilizado cara a min, é unha persona que eu sei que tiña xa bo trato con meu pai e que, polo tanto, eu a él non lle recrimino nada en esta cuestión, porque estamos falando en termos políticos, pero sí que me sorprende o silencio, eu entendo que calculado, por parte do goberno de Lalín en esta cuestión. Maruja Mallo, Luis Seoane, señora concelleira e señor Crespo, non son dúas figuras calquera. Eu creo que vostede estive lendo que na propia presentación da exposición falaba da importancia destas figuras e tamén o conselleiro Román Rodríguez, non? E, claro, cando nos enteramos de que hai cando menos non sei se a posibilidade ou a probabilidade de que en Lalín se estiveron expoñendo obras presuntamente falsas, a nos preocupanos que non se dé unha explicación. O propio Crespo Iglesias, o propio rexedor, pedía, dada a suposta importancia desta exposición, que se fixese itinerante polo resto de concellos de Galicia, por outros concellos de Galicia. Entendo que a día de hoxe isto non se vai producir debido a esta polémica. Eu sei que hai guerras entre familias poseidoras desta cuestión de varios traballos de Maruja Mallo, uns que din que son auténticas, outros que non. Podemos tamén falar da diferencia entre o que é unha obra falsa e unha obra apócrifa, son cuestións diferentes. Isto pasou durante a historia da arte, a historia da pintura tradicionalmente, que son obras atribuídas a autores que seguramente polo seu estilo poden parecer, pero que non son, obras apócrifas. E eu quero lles decir que, por exemplo, Maruja Mallo, como vostedes supoño que saberán a estas alturas, é un auténtico referente non só da xeración do 27, senón do surrealismo, e esta situación é absolutamente, señor Crespo, señora concelleira, absolutamente surreal, non? Eu, a verdade, é que unha persona da importancia que se chegou a relacionar incluso sentimentalmente con Rafael Alberti, que tivo relacións pois con os máximos exponentes da xeración do 27, que é unha referencia para a cultura galega.
que pasen este tipo de cousas. Mire, eu estiven hai uns anos en Bos Aires, no barrio de San Telmo, con unha especie de parecido ao Rastro que hai en Madrid, ofrecíanse como auténticas obras ali de Maruja Mayo, non? Entón, pues, non sei se é algo semellante ao que pasou en Lalín en este momento, pero teñan respeto ao mundo da cultura, teñan respeto ao mundo da arte, e sobre todo o que lle pido é políticamente que dean explicacións de por que a prensa a nivel internacional está poñendo que en un punto de Galicia chamado Lalín, do que moitos de aquí, ou todos os de Pleno, por exemplo, estamos tan orgullosos, se fan exposicións presuntamente, con obras presuntamente falsas, e non se dá ningún tipo de explicación por parte dos responsables políticos desta cuestión. En esta primeira intervención nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. No para o Bloque Nacionalista Galego. Eu comparto a exposición que fai o compañeiro de compromiso, que fai Rafa. En todo caso, voume guardar para a segunda intervención, porque en función do que máis a mí me parece importante desto é que acontecera o que se relata aquí, que efectivamente comigo tamén se puxeron en contacto para relatarnos a versión do acontecido. Nos non, xa lle dixen que non facíamos desto causa ao belli, pero sí que nos parece importante non cargar contra ningún profesional do sector, porque non queremos pensar que aquí hai ningún tipo de mala fe, pero sí que aquí algo pasou con un erro importante e que, joder, o máis normal será que este goberno dé explicacións e punto. Nós tampouco queremos. Entón, en definitiva, eu vou deixar, quero escutar o que decides para na segunda intervención, pois en función deso opinar. Moitas gracias, señor Vilariño. Turno para o PSOE. Mariluz, ten a palabra. Bo día. Este tema normalmente levaba o Alba Forno, deixoume a min a moción, xa que ela non podía asistir, tiña preparada para o venres pasado, entonces vou tratar de expoñer o que ela me indicou o mellor posible. Isto empezou en xaneiro do 2020, como dixo Rafa, levamos unhas preguntas xa en febreiro dese ano, despois de falar con galeristas, con estudiosos de ambos autores e ca familia e documentarnos, únicamente para trasladar as dúbidas que se estaban plantexando o pleno, e por ser o Concello que non organizaba e a Consellería colaboradora. Polo visto, no pleno, a concelleira e o alcalde fixeron caso omiso a estas dúbidas e explicaron como se debe xestionar unha exposición ben. Daquelas non se fixo nada para aclarar estas dúbidas por parte do Concello, nin por parte do Conselleiro de Cultura, que ademais era veciño, Román Rodríguez. O 30 de xaneiro fixeronlle chegar emails unha persona estudiosa da obra, de Mayo e de Seoane. El non lle contestoulle despois co cambio de conselleiro, eludindo calquera responsabilidade, dicindo que ele simplemente foi unha colaboración, que era o Concello o organizador. Empezamos a saír en prensa, non só a nivel local, senón a nivel galego, seguían as dúbidas. Apareceron dúbidas incluso en Twitter, eu non son, nin eu nin ela somos usuarias da rede, pero era fácil topar Twitters onde plantexaban a falsedade de algunhas das obras. Varios galeristas puxéronse en contacto con nós tamén para o mesmo, e o Concello seguía sin dar resposta. Despois do 2020, sin que dixeran nada, o 1 de abril chegou a nivel internacional, apareceu en The Guardian, e o Concello sigue sin dicir nada. Entonces, estivemos esperando para que derades algún tipo de explicación. Entonces, pois haberá que ver se desta vez conseguimos que expliquedes os motivos. Entendemos que vos non sodes expertos no tema, pero creo que xa é horas de que preguntedes, de que averigüedes e de que vos informedes e que digades algo. E debemos lembrar de que hasta Feijóo se mostrou preocupado polo tema da exposición. Nada máis. Moitas gracias. Concelleira de Cultura, ten a palabra.
Bueno, pois eu quería empezar esta moción primeiro agradecendo a todos os propietarios que nos deixaron as obras para facer esa exposición de maneira desinteresada, unhas obras que foron a petición, neste caso, do comisario Antón Castro, ao que lle estamos plenamente agradecidos, tanto polo seu traballo profesional que fixo no noso concello, como tamén todas aquelas veces que se prestou para dar explicacións, porque sí que é certo que o Concello de Lalín non somos expertos efectivamente nesta materia, nin ningún dos concellos somos expertos en esta materia, pero para iso contratamos a unha persoa experta ca que nos puxemos en contacto sempre que fixo falta e para que lle dera explicacións aos medios de comunicación e incluso a vostedes mesmos sobre esta exposición. É unha exposición polémica, vaya donde vaya, expóñase donde se expoña, así nos consta desde varias fontes, e sabemos que sempre que se fai unha exposición de Maruja Maio e de Luís Seoane, pois que sempre ten unha certa polémica. Antón Castro a defende a morte, a verdade é que incluso teño que dicir que el mesmo se prestaba para poder vir hoxe mesmo aquí a defender ao pleno a súa postura, e cando unha persoa profesional como é Antón Castro se presta incluso para vir hasta o pleno, deixa a credibilidade absoluta de que el cree absolutamente no que está defendendo. Entonces, ante iso, eu penso que non hai ningunha dúbida. Lóxicamente, pode haber outras dúbidas por outro lado, pero como Concello, nós a que nos temos que dirixir sempre é o comisario, sempre, porque é o profesional en esta materia. Nin eu como concelleira, nin Xosé Crespo, que aluden na moción, como alcalde, somos ninguén para cuestionar o traballo de un experto en esta materia, ademais un experto con un currículum como pode ter Antón Castro. De feito, vou a ler textualmente o currículum desta persoa, porque eu creo que indiscutiblemente se pode dubidar do seu traballo e da profesionalidade, un doutorado en Historia da Arte, un licenciado en Filosofía, en Letras, en Literatura Francesa, con un amplia estudios que estudiou tamén estudios artísticos en Nueva York, imparteu másters por diferentes universidades, membro de diferentes patronatos, foi membro do Consello da Cultura Galega e actualmente tamén membro da Fundación Laxeiro. Colaborou en diferentes revistas de arte, comisariou máis de 100 exposicións por todo o mundo, por España, por Francia, por Alemania, por Portugal, por Croacia, escribeu máis de 20 libros de arte, foi premio Ensaio e Pensamento da Crítica Galega, foi director do Instituto Cervantes de Milán e do goberno de distintas cores, tendo gobernos de distintas cores e traballando sempre con gobernos de distintas cores, por tanto, iso tampouco deixa, eu creo que ningunha dúbida, e actualmente é catedrático de arte contemporáneo na Universidade de Santiago. Por tanto, o traballo do Concello de Lalín nesta exposición, o que tiña que ser é asegurarse de que a persoa que comisariara esa exposición fora unha persoa profesional con unha bagaxe importante detrás, e así o fixemos e, por tanto, estamos moi tranquilos. Sempre cando houve algunha polémica nos diriximos a eles. A verdade é que me sabe un pouco mal por parte de Antón Castro, por eso tamén a verdade é que non quixemos que estivésemos aquí no pleno para que tampouco se expoña realmente máis, porque isto creo que xa está pasando certos límites. Dame un poquinho de pena que vostedes lle den máis credibilidade incluso a unha revista internacional que máis que incluso co comisario que temos aquí, que, como dixen, ten un currículum moi importante. Penso que o respeto que vostede nos pide, señor Cudiña, tamén yo pido a vostede, a este profesional, e sobre todo por as exposicións que, sinceramente, foi a exposición máis visitada, así mo dixeron os técnicos do museo, a exposición máis visitada de todas as exposicións que se fixeron no museo, unha das máis importantes a da que estamos plenamente orgullosos porque, como saben, eso repercute sempre moi positivamente no Concello de Lalín, repercute en que a xente veña a comer a Lalín, repercute en que compren Lalín, en que durman en Lalín, e foi moi visitada, e oxalá poidamos ter moitísimas máis exposicións deste tipo no Concello, seguiramos loitando unha vez máis por esta exposición, dende logo que non vai estar nas nosas mans, senón que vai estar noutras mans distintas, incluso podría chegar o mellor a mans legais, non o sabemos, pero para eso temos ese comisario que vai a defender a súa exposición e vai a defender ese catálogo que el mesmo fixo,
E, bueno, constame que, ademais que este comisario, ademais de falar cos medios de comunicación, falou con vostedes persoalmente, e que lle explicou a vostedes un por un como foi a exposición, en como se defendía esa exposición, e aparte non cabe absolutamente en ningunha cabeza que Maruja Mallo pintara única e exclusivamente 140 obras en toda a súa vida e que vivira solamente desas 140 obras. Ningún artista pintou única exclusivamente 140 obras, é imposible que vivira solamente de esas obras. Estas obras foron todas expostas antes de ser catalogadas na VEGAP e tamén na Fundación Luís Seoane, e que teño que dicir que tanto a VEGAP como a Fundación en ningún momento responderon e, por tanto, iso quer dicir que aceptaron perfectamente pois esas obras como boas. E, de feito, incluso a súa directora, Silvia Longueira, veu a inauguración desta exposición. Eu creo que na primeira intervención pois non vou a decir nada máis, se teñen algunha cousiña máis, pois debatiremosla despois na segunda. Moitas gracias. Moitas gracias, Begoña. Ten a palabra o señor Cuña. Moi ben, señora concelleira, do que sí me alegro de comprobar que está vostede aprendendo políticamente, porque a verdade é que desviou o tema absolutamente, o que pasa que está topando con un concelleiro que xa ten callo, non? E cando vostede vai, pois eu seguramente políticamente xa volvo. E sei de que vai. Mire, vostede pasou toda a súa exposición falando de Antón Castro, que eu na miña primeira intervención, se me quere atender, na miña primeira intervención, díxeme que efectivamente Antón Castro chamoume, Antón Castro que era amigo de persoas que eu quería moito, en liña de sangue estou falando, e que puxen absolutamente a marxe esta polémica. Na polémica a culpa ten o goberno de Lalín. E por qué? Porque simplemente, dende o PSDG e posteriormente, dende a persoa que se lle fala, o que se lle pediu foi explicacións políticas desta cuestión. Se vostede no seu momento, ou o señor Crespo Iglesias, sai dando explicacións e dicindo algo semellante ao que están dicindo neste momento, seguramente isto non viría ao pleno como lle dixen, non? E esta é a cuestión. Eu non lle vou decir da súa chulería de non querer contestar, non quero utilizar ese tipo de termos, pero non intente desviar a atención cara a un profesional íntegro como é Antón Castro, ao que eu saco desta ecuación, pero na ecuación a X ou a X e o Y son o señor Crespo e vostede por non querer contestar no seu momento. Simplemente. Eu non son experto no mundo da arte, pero sí son unha persoa que lle interesa moitísimo o mundo da arte, especialmente o mundo das vanguardas. Sempre me gustou moito. Maruja Mallo, por exemplo, tiña como un dos seus grandes referentes unha figura que a mí sempre me encantou como André Breton, por exemplo. É unha persoa que me interesa moitísimo polas súas relacións con Lorca, con Buñuel, con Alberti. Eu creo que, non sei se o sabe, por exemplo, creo que o propio Dalí daballe moitísima importancia a obra de Maruja Mallo. Decía que Maruja Mallo era mitad de anxo, mitad de marisco, creo que a definía así. É unha figura que ten a medalla de ouro de Galicia, ademais, a medalla de Galicia, unha persona que ten a medalla de ouro das Bellas Artes, e, por lo tanto, creo que o seu nome non pode quedar manchado. E, xunto co seu nome, o nome do Concello de Lalín. Decía Mariluz Iglesias que decían en The Guardian, pero que non só foi en The Guardian. De Parisien, tamén, un periódico importantísimo en cuestións de cultura, poñendo o nome de Lalín en entredito por montar unha exposición de cadros presuntamente falsos. Xa expliquei antes a diferencia entre falso e apócrifo. Eu creo que son máis apócrifos que falsos. É o que me di moita xente que falei estes días con eles da mundo da arte. E, por tanto, simplemente digo que cando sexan este tipo de cuestións teñan a humildade política de sair, dar as súas explicacións e agora no pleno, señora concelleira, que políticamente é unha manobra que está ben, pero non me veña a min con estas cuestións, que lle digo que xa teño bastante experiencia, desviando sobre o que é a súa responsabilidade. Non a responsabilidade do señor Antón Castro, que evidentemente co seu currículum pouco hai que decir por parte deste concelleiro, senón recoñecer a súa trayectoria. Eu estou me dirixindo a vostede e ao señor Crespo. Efectivamente, eu podo lle decir que coñezo propietarios que teñen bastantes máis obras de Maruja Mallo das que se din que existen realmente.
Isto é certo, non hai 140 obras de Maruja Mayo, algún finado recentemente, por certo. Entón, simplemente, eu que lles digo que teñan respeto á cultura, dando explicacións cando sae o nome de la LIN asociado a este tipo de cuestións, porque non nos gusta a ninguén. E a cultura debería ser algo sagrado. A cultura debería ser algo apolítico. A cultura debería ser algo apartidario. E non dando explicacións de cuestións importantes, o que están facendo é precisamente metela en un debate político que o mellor debería ser innecesario. Non é? Moitas gracias. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Sí, eu creo que a idea desta moción é radicalmente distinta ao que aquí aconteceu, non? Nos, en ningún momento, porque casi se quiso enfocar así, digo como Venega, eu entendo que as palabras de Rafa tamén van nesa dirección, e a propia moción que non se pretende en ningún momento facer un suizo sumarísimo de ninguén, non? Quero dicir, aquí que eu creo que nin se nomea na moción dos compañeros de compromiso. E, efectivamente, claro, a estrategia de cargar a responsabilidade sobre alguén, que insisto, eu, moi agradecido ademais polas explicacións dadas e vaya por diante. Pero claro, que está pedindo unha responsabilidade política e, onde, sin esa responsabilidade política descargamos todo interesadamente sobre unha persoa, pois eu creo que é non asumir a responsabilidade que se ten. Igual que vostedes intentaron vender isto como unha gran xestión de vostedes, o máximo nivel, lembrar que ali aparece esa foto famosa, pois tamén creo que ao mesmo tempo, e non pasaría nada, non? Eu quero dicir que todos nos... Quero dicir, eu sempre penso que non se equivoca, un non mete a pata o que non fai nada. Digo, un político máis doado estar quieto. Vale, entón, claro, se faz moitas cousas nalgúna, sexa quen sexa, pois vas meter a pata. Entón, bueno, pois cando se mete a pata, que todo nos ten pasado, pois ademais de levar un bo disgusto, que seguro que non é intención, pois non pasa nada por admitilo e disculparse. Eu creo que o único que aquí se pide é explicacións, algo que eu creo que é máis evidente. Eu non teño, a ver como dicirlo, non teño complexos respecto a que as cousas para ser importantes teñan que sair en medios estranxeiros. Eu sí que en absoluto funciono nesas claves, non? Por lo tanto, iso para min non é unha cuestión importante clarexar o que din os compromisos, non desde logo onde saiu, deixou de sair o papel de un medio ou outro, non? Iso é o de menos, o que en todo caso se trata de ser rigurosos e non é cuestión tan importante, non? Como é a cultura. Eu escoitaba a Rafa dicir que é algo a política. Eu cada vez penso que neste país a cultura ten que ver máis coa política no sentido de que para ter cultura propia se necesitan... Política, perdón, partidaria, que quede que... Sí, non. Si non o digo, Rafa, polo que ti dixetes, pero a desgracia é que creo que se toman medidas políticas moi claras en termos culturais para salvaguardar a cultura no aspecto máis amplo, ou isto vamos por mal camiño, non? Por tanto, eu creo que iso é importante. E a máis vostedes que insisto, escapan das comparecencias, escapan de dar explicacións, é algo que non lles gusta nada, debían asumirlo con moita máis normalidade e, sobre todo, cando o ton que se emprega para pedirlles que o máis normal que a oposición o faga, bueno, este podíamos chegar, verdade? Pois debían ter un concepto de dalas, porque eu creo que cando se piden, ademais, do xeito que se piden, pois é moito máis doado facelas, non? Eu aseguro vos, e eu son dos que mira para diante, pero vos tedes pedido explicacións a xente do anterior goberno dun xeito bastante máis lamentable e bastante máis cruel moitas veces, non? Por tanto, eu creo que insisto, e parto deso, que non pasa nada por equivocarse. Eu prefiro sempre, eu en política sempre di un modelo, un perfil de político este que non fai nada, entón ese é difícil que o pilles nalgo, non? Pero quen fai, pois, está avalado polo seu traballo e é evidente que todos cando traballamos vamos cometer erros e iso non significa que sexa un problema. Eu prefiro xente que cometa erros
que faga e que saque cousas adiante que a posición contraria. Pero, insisto, cando se piden, eu creo que temos que ter esa cultura política que con dar explicacións, que cando alguén a require, pois xa está, non? E eu creo que aquí é algo que é nesa dirección. Pero, insisto, que non me parece de recibo é que se desvíe todo sobre unha persoa que nós, en ningún momento, eu creo que non se dixe unha súa palabra dela, porque, efectivamente, a min non terei os datos todos nesta cuestión, seguramente, pero a min, cando se me deron, non lle vin a máis mínima mala intención na cuestión, e, efectivamente, é falar de algo que a min, vamos, se falamos sobre a obra concreta, e que, vamos, non retiro do debate porque me falta formación para ela, non? Porque non me falta formación para ver certas informacións e que o sentido común me diga, bueno, pois este goberno ante estas informacións normal é que de explicacións e que a oposición as pida, pois creo que tamén entra dentro desa normalidade. Muchas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra Mariluz Iglesias. Bueno, quería comentar que nós estamos de acordo con Cuíña, é dicir, ningún está plantexando que as obras sexan falsas. O único que plantexamos sempre é que había dúbidas e que o Concello tiña que salir a explicar esas dúbidas. Non estamos dubidando de Antón Castro, non estamos cuestionando o seu currículum, nin a súa capacidade, nin os seus coñecementos. O que pasa é que hai xente que probablemente teña un currículum, o mellor non tan bo, pero case tan bo ou con tanto conocimiento sobre eses artistas que están plantexando esas dúbidas. Pois haberá que estudiar o tema. E incluso unha das que falaches que a Fundación veu ver a exposición, incluso da Fundación fai pouco saíron informes que fixeron públicos fai mes e pico que dubidan desa autenticidade. E repito, dubidan. Non están dicindo que sexan falsas. Están dicindo que poden non ser verdadeiras. Bueno, pois haberá que ver e haberá que salir e dar a cara porque quen fixo esa exposición foi o Concello. Nada máis. Moitas gracias. Begoña Blanco ten a palabra. Agora? Sí. Sí. Bueno, quen fixo esa exposición foi o Concello, efectivamente, Mariluz, pero contratando unha persona experta nesa materia. Poderíamos estar aquí toda a mañá falando deste tema, pero miren, denlle as voltas que queiran. Nós, como Concello, estamos, como eu dixen, moi agradecidos a Antón Castro, os propietarios das obras. Foi a exposición máis importante que pasou por Lalín. Por tanto, eu penso que o Concello de Lalín simplemente por eso ten moitísimo que agradecer a esta exposición. Pero, bueno, a vostedes podelle máis o orgullo e non queren recoñecer a importancia desta exposición e nin siquiera recordo que viñesen nin a súa inauguración, nin esta nin a outras. Por tanto, bueno, poden dicir que realmente que a cultura lle importa moito, que lles gusta moito as artes e todo iso, pero unha das exposicións das máis importantes que se fixeron, por exemplo, neste mandato, como foi a de Sucasas ou como foi a de Maruja Mayo, non lles vin as caras tampouco por ali unha vez máis. Gracias a esta exposición, como dixen, veu moitísima xente ao Concello de Lalín, iso repercute moi positivamente no pobo e oxalá poidamos ter moitas exposicións como estas no Concello. E outra cousa lle quero dicir, señor Cuíña, que cando un comisario dunha exposición ou calquera profesional que se ponga en contacto con vostede para explicarlle persoalmente o que pasa con esta polémica, debería de ser máis agradecido e non empregar esa información que lle deron a vostede en contra desta exposición e deste profesional, porque aínda que realmente non van en contra do profesional, están cuestionando o seu traballo continuamente. Entonces, ao final, estou segurísima que se o comisario non se puxera en contacto con vostede, esta moción non viría hoxe aquí, eso estou segurísima. Entonces, danlle credibilidade a unha publicación, como dixen, internacional, que aparece tercerizada e, sen embargo, o propio comisario danlle cero. Bueno, aínda que esta moción aparezca, lóxicamente, pois eso, no nome do alcalde no meu, o Concello de Lalín ten a responsabilidade que ten na contratación, como dixen, nunha persoa responsable e con unha bagaxe técnica, unha formación importante nesta materia, e, por tanto, con eso, eu creo que o Concello de Lalín está plenamente respaldado. Dicirlle tamén, señor Cuíña, que, bueno, eu xa sei que, bueno, vostede, a chulería, como me dixo, que teño,
creo que vostede tamén debería de ser un poquinho máis humilde tamén e medirse un pouco tamén nas súas verbas, porque cando alguén, normalmente cando alguén é bo, suelen falar ben del outros, e non estar esa persoa, a propia persoa, sempre falando ben dun mesmo, como fai vostede continuamente, e sempre nadando nun egocentrismo e nun protagonismo continuo, que eu penso que a verdade é que sobrepasa xa moitas veces os límites nos plenos. Deixen que falen ben de vostede e non fale vostede mesmo do seu ben facer e dos seus coñecementos e dos seus doctorados e másters que ten e da súa profesionalidade e experiencia que di que ten. Entonces, que sexan os outros que falen de vostede, e senón, pois, se ve que eso tamén pode propoñerse a vostede mesmo para a seguinte medalla de ouro na cultura galega, que tamén seguramente que lla poidan dar. Nada máis. Tócame. Espera un momentiño. Antes de que interveñas, que non me importa que cerres, é unha moción vosa e da que podo cerrar eu, pois prefiero que cerres ti porque tamén quero explicar eu. A ver, nós desde o Concello temos a responsabilidade que temos e asumímola, señor Cuíña, pero nós se contratamos para facer, eu que sei, pois, calquer edificio ou un dos mellores arquitectos de España, eu contratamos a Bofil, por exemplo, ou calquera, ou Peter Eisman, para facer un edificio. E despois, o edificio sale mal, vostede pódeme pedir responsabilidades, porque si nos contratamos a Peter Eisman, pero é que se o edificio sale mal, o normal é que salira ben. Por que? Porque Peter Eisman ten un nombre, e ten un bagaxe detrás, non é un cheiñas, é un dos mellores arquitectos do mundo. Bueno, por nós con isto fixemos o mismo, contratamos o que pensamos que era mellor. O que pensamos que era mellor. Entón, Antón Castro, unha persona de reconocido prestixio, e dixémoslle, mira, dalle pa diante a este proxecto, por favor, si podes, porque para a LIN convennos, porque son dous persoeiros de nivel soradamente conocido. Entón, claro, nos contratamos a Antón Castro. Eu non tiño nin idea de Marujas Mayo, nin nada. Ahora ben, señores da oposición, non se deixen levar por eses cantos de serea, Mariluz, tamén yo digo a vostede, que ás veces o que se publica é de lobbies de interés. É dicir, a min constame non só polo que me dixo Antón Castro, que tamén, senón polo que me dixeron outros. A ver, hai un galerista aí en Madrid que di que hai 140 Marujas Mayo, pero está de broma. El señor Maruja Mayo viveu deso, e como todos os que viven deso, teñen unha parte, digamos, non tan cool, e que, polo tanto, que se poden eliminar. Maruja Mayo expoñía en hoteles, Maruja Mayo expoñía en centros regionais, para poder vivir. Como que ten 140 Marujas Mayo no mundo? Pero é unha broma ou é un chiste? Eu sei que hai pintores, algúns conocidos por vostede, señor Cuña, e ademais que sei que, bueno, vostede cun deles tuvo amistad, pero con outro tuvo a seu pai, compraba obras súas para queimalas. E sabe a quen me refiro? Porque eran obras súas dunha primeira etapa que non lle gustaban moito, e despois, ao ser un reconocido pintor, pois parecíalle mal que sobraba era por aí, e compraba obras e destruías. Iso fixeron así cantidad de pintores. Entón, dicir que un tipo que ten, creo que 60 ou 70 Marujas Mayo, que só ten 140, non lle faga de local do gordo a eses españolistas de 3 pesetas que non valen para nada e que o único que son muchos especuladores. Non lle faga de local do gordo esa xente. Ou con todos os respetos, o señor Díaz. O señor Díaz, que seu pai era un santo ao que lle debo obligación porque a estatuilla de Laxeiro, o Laranxo de Laxeiro, diseñou na el basándose no cadro de Laxeiro, pero o fillo meteu o informe de Seane e agora non está acreditado o que pasou con ese informe que dixo que había. Que ocurre? Que este contubernio, señor Cuña, e xa yo digo desde aquí, por o que me informaron a mí, os propietarios xa se asociaron e van meter unha querella judicial, ou xa meteron. Por tanto, isto vai se dilucidar na xusticia. Xóganse moitos cartos.
O que non pode ser é que un tipo que dice que hai só 140 Maruja Armallo en todo o mundo e unha señora que viveu solo deso é un chiste. E o de Osuano pasa o mesmo. Entón, nós non expuxemos nada a sabiendas de que podía haber algo falso. Por tanto, non é quitarnos da escena. Nós temos a responsabilidade de haber contratado, haberlle dito a Antón Castro que dirixe eso. E pois Antón Castro foi o que fixe a elección. E se para nós Antón Castro é unha persona de prestixio, como vostedes din que para vostedes, que ocorre que eu dixen a Antón Castro que colle este ou aquel, non o, eu seguro que non lle dixen de ningún. E Begoña, estou seguro de que tampouco. Por tanto, por favor, estes temas son temas, para Lalín foi nos ben con esa exposición. Falaron de nós e como de Eurofran que falen dun aunque sea mal. Porque eu creo que ao final imos ter razón. Isto vai terminar todo nun contubernio xudicial. Porque se xoga moita pasta aí. E cando termine un contubernio xudicial vamos ver quen ten razón. Se ten razón o señor Díaz, se ten razón o galerista este. Vámoslo ver. Porque os propietarios, unha de dúas, ou se estafaron a eles cando mercaron a obra, ou se non, como lle pode decir que un cadro teu é falso? En base a que hai algún experto que o testigo? Non. Pois claro, esa xente que comprou un Maruja Armallo, e a min constame algúns que coñezo, que os compraron por moitos cartos, como lle pode decir que ese cadro é presuntamente falso? Terás que ter estar algo documentado. Por lo tanto, eso xa non imos decidir nós. Eso vai non dicir o xulgado, con un comité de expertos, e despois xa veremos se o Maruja Armallo, se eran falsos ou non. E se non son, pois moitos terán que pedir disculpas. Non me refiro a vostedes, refiro a moitos que escribiron. E se son certos, terán moitos que pedir disculpas. E se algún resultase falso, eu podo asegurar que nós non queremos fazer ninguna exposición de ninguna pintura falsa. E eu estou agradecido a Antón Castro porque desde que soltou a polémica, desde o minuto 1, puxo o peito ás balas. Non ocorre casi sempre eso, e sabe Begoña. Desde o minuto 1 puxo en contacto connosco, eu defendo a morte esa exposición. Eses soanes, e ese Maruja Armallo son auténticos. E defendo a morte. E ofreceuse para vir onde quixéramos, e agora está asesorando os propietarios porque se van a querellar contra os que dixeron que eran falsos e a ver quen ten a razón. Por tanto, vaya por diante ese tema, que nós temos a responsabilidade de haber contratado o arquitecto. Despois o edificio saleu como saleu. E se colles un arquitecto de renombre, claro que pode salir mal. O normal é que salga ben. E Antón Castro é un arquitecto, neste caso, un comisario de renome, o que eu sei que vostedes mesmos o respeten. E, concho, a nós non nos pidan responsabilidade de cousas que non temos nin idea. Eu cando contrato unha obra, eu non teño nin idea. Eu sei o que quero, pero despois quen ten que poñerlle os puntos sobre as is é o técnico que se contrata para eso. En este caso, Antón Castro fixo unha labor, eu creo que moi boa, e o Concello de Lalín, pois xa veremos no que dá de sí este contubernio xudicial. E ao mellor sacámoslle máis rendimento do que vostedes pensan. Eu creo. Por tanto, eu non sinto culpable de nada, de haber feito esa exposición para nada. E Begoña tampouco, iso seguro. Moitas gracias. Remate usted xa, señor Cuña. Primeiro agradecerlle o que acaba de decir, porque eu creo que se o dixera no seu momento, pois, fin do tema. E aparte agradecerlle que falou en termos políticos, parece unha explicación lóxica e axeitada, e ademais tivo unha diferencia con a súa concelleira que non foi a temas persoais. Mire, señora Blanco, eu intento, pero é difícil levarse ben con vostede. Eu creo que, a ver como yo digo, todo en termos políticos. Eu creo que a cultura de Lalín non pode estar en máis dun analfabeta funcional en termos culturais. Isto digo yo con absoluta variedade. Non empece a cas súas faltas de respeto. Xa vin as que dixo vostede no persoal. Se me deixa continuar, por favor. Xa vin o que dixo vostede no analfabeta funcional en termos políticos é vostede. Bueno, a ver, por favor. Podo continuar? Calmémonos. Eu que pido é que non fagades alusións personales un ou outro, por favor. Ela foi o personal e eu non me meto no personal. Eu creo que estamos en mans dunha concelleira de Charanga e unha analfabeta funcional en termos políticos. Por favor, señor Cuña. En termos políticos, digo. Por favor. A ver. No persoal non teño nada que decir. Bueno, ahora respetadevos, porque se non hai respeto non hai nada. Non, digo con máximo respeto e describindo o que valoro. Despois,
claro, falarme de Maruja Mayo, falarme de Sucasas, mire, cando vostede non nacera, eu xa trataba o señor Sucasas, como sabe o señor Crespo, ou o señor Laxeiro, e algo de obra do señor Sucasas teño. Quero dicir que o anterior goberno fixo unha antolóxica, eu nunca a vin por ali, ningún acto cultural, digamos, no museo, fixemos unha antolóxica de Colmeiro de primerísimo nivel, que foi un orgullo para o povo de Lalín, igual que unha exposición de Sucasas é un orgullo para o povo de Lalín, e unha exposición, se é certos cadros que vale a explicación do señor Crespo, é un orgullo para o povo de Lalín. Estar en mans de vostede este tipo de cuestións é problemático. E dolle un consello. Mire, no pasado mandato pasaron moitas cousas en esta casa. E romperonse relacións que seguramente nunca se recompoñerán, que gracias a Deus non é, por exemplo, a de señor Crespo Iglesias e a miña, que está bastante recomposta, do cal me alegro. Eu diríalle que non se metese en cuestións persoais con xente que non ten nada contra vostede en cuestións persoais. Nada. A parte, sobre membros da súa familia, quero dicir que lles teño o máximo respeto e afecto. E que se mida, que ten pouca experiencia e que se mida en non meterse en cuestións persoais, señora concelleira. Porque que eu crea que vostede, en termos culturais, non teña nin a máis mínima idea, non significa que non a respete como persoa, que quede ben claro. Entón non me fale a min de doctorados persoais, nin ese tipo de cuestións. Fáleme de política cultural para o povo de Lalín, do que ten que ser mellor culturalmente para o povo de Lalín, e que mentres vostede demostra que fala de temas dos que non ten nin a máis mínima idea, saberá de outros que non teña a máis mínima dúbida, pero deste tipo de cuestións non ten nin a máis mínima idea. Teña a humildade política de dar explicacións como acaba de facer o señor Crespo neste momento, ao que lle digo que con eso me vale, e que aprenda disso. Nada máis. Ben, vamos a votalo. Eu creo que Begoña é unha gran concelleira, a diferencia de vostede, eu creo que traballa, eu a diferencia do que opina vostede, eu creo que traballa moito e que si controla dos temas, porque ademais é un tema que non controla estudios. Algo se lle pode negar, non se lle pode negar a Begoña é o traballo e o estudio, porque un tema que non entenda del estudio e dá conta do recado. Por tanto, eu estou encantado ca súa labor. Vamos a votalo, o Grupo Popular imos votar en contra. Votades, Paco, por favor. Votos a favor os tres grupos da oposición e votos en contra o grupo de goberno, queda rexeitada. Imos co punto número 6, moción de compromiso solicitando que se saquen para axudicar os postos actualmente valeiros na Plaza de Abastos e que se contrate unha campaña de promoción da mesma. Ten a palabra para defender eso por parte do compromiso. Sí, moitas gracias. Bueno, outro tema que mellor non tiña que vir a pleno se fixeran as cousas como se teñen que facer. Eu quero lembrarlles que hai acordos precisamente de outro mandato para proceder á reforma integral da Plaza de Abastos. Nós tiñamos intención de facelo despois dese acordo, non deu tempo, é certo. Fixemos a reforma integral da parte superior, que eu quero con grande aceptación por parte dos praceiros e do povo de Lalín, e simplemente o que vou decir en esta primeira intervención que o que pedimos é que se cumplan estes acordos, que temas dos que se fixo guerra política no pasado mandato, agora parece ser que pasaron a segundo nivel, xa non importan, e que, como nos decían cando foi a cuestión dos elevadizos ali, bueno, de cubrir os espacios do Xesús Golmar, sería, as palabras son de Crespo, non son miñas, sería de tontos non cumprir con aquelo que propuxo un mesmo. A reforma da parte de abaixo da Praza de Abastos pediu no pasado mandato o Partido Popular, insisto, facendo guerra desto, e o que me sorprende que despois de 2 anos de mandato non haxa nin o máis mínimo movimento, polo que sabemos, a este respecto de unha parte no edificio que está sin función dende finais dos anos 90. E tamén nos gustaría, e diríxome con todo respeto, a Concelleira de Comercio, que novamente se fixese o traballo que ao mellor está facendo, non o olvido, para que se poidan volver a sacar a concurso os postos que quedan valeiros na Praza de Abastos e que se intente potenciar esta Praza de Abastos. Xa sei que me van decir que durante un tempo estivo con o noso mandato sin supermercado Praza de Abastos, e como decía o señor Crespo co tema
do contrato de agua, cando unha empresa perde, é certo, sempre intenta facer a veces un recurso. Foi o que pasou, dilatou a posibilidade de que novamente tivese supermercado a Praza de Abastos, que, como sabes, hai tempo que ten, que, por certo, funciona bastante ben. E este tipo de cuestións pois pasan, pero creo que nós demostramos o noso compromiso cos praceiros e coa Praza de Abastos facendo unha, creo que moi fermosa reforma da parte superior, e agora pedimos que se cumpla o acordo en pleno que non deu tempo a facer, de facer a parte inferior das que vostedes fixeron en termos políticos guerra sobre este asunto. Nesta primeira intervención nada máis. Moitas gracias. Gracias. Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, nós imos apoiar o tema e, bueno, a Praza de Abastos é un debate eterno, non? Quero dicir, sempre hai iniciativas para poñer en valor. Non sei se algunha vez acaba de facer ou de conseguir. Teño a sensación de que moitas veces na Praza de Abastos se ten cometido inversións importantes sin ter moita perspectiva de para qué, porque senón entendo que tiña que ser un referente distinto que a día de hoxe, pero que en todo caso, sí, eu recordo aquí, vostedes nesta moción eu creo que é unha radiografía do que vostedes fixeron, non? Que, bueno, se nós pedíamos unha cousa, vos por elevación pedíades o doble, non? No anterior mandato. Entón, bueno, como anterior goberno que se tratou a remodelación da parte, bueno, da arriba da Praza de Abastos, pois vos, claro, para poñer en valor eso, resulta que queríades todo. E neste caso, pois, bueno, pois xa levades 2 anos no goberno e, efectivamente, é que se algo destaca de vos é que son 2 anos absolutamente perdidos a todos os niveis e neste caso exactamente igual, o que vos valía para crear bueno, pois desgaste o goberno na vosa estrategia, pois cando chegaxedes ao goberno vimos que vos carece da máis mínima importancia, non? Por lo tanto, eu insisto, como BNG, todo o que vexamos que son cuestións de investir en algo tan importante como pode ser a Praza de Abastos, nós vamos estar a favor de calquera iniciativa. Gracias. Turno para o Partido Socialista. Quen vai defender? Mariluz. Me tocouche. Levantar a mão Román e Mariluz. Quen defende? Isto toca a min, Vale. Mariluz, toca a Román. Román ten a palabra. Por moi bo día. Nós tamén imos apoiar esta moción porque creo que estamos no ecuador deste mandato e penso que ademais é tremendamente importante impulsar a Praza de Abastos que, bueno, lamentablemente non ten o impulso que se merece e que tamén que se merece a Vila de Lalín. Nós seríamos moi partidarios e veríamos, de verdad, con moi bons ollos que a Praza de Abastos pois tuvera bastante máis vida da que ten e, sobre todo, bueno, pois que tuvera ese dinamismo do que están collendo moitas plazas, sobre todo, e van coller moitas plazas nesta década donde pois todo o relacionado cos produtos de proximidade, de cercanía, e, bueno, os chamados circuitos cortos pues van a ir ganando valor. Por lo tanto, compartimos de que neste tema a verdade é que se está facendo pouco. Eu creo que se fixo unha remodelación da plaza que quedou moi ben, pero agora queda o máis importante. E o máis importante é darlle vida. O señor Crespo, pois de política sabe moito, nada lle vai poñer en dúbida. A administración tamén seguro que sí, pero para sacar adiante proxectos, e sobre todo proxectos que xeneren empregos, que xeneren vida aos autónomos, porque moitos desos son autónomos, que teñen que buscarse pois a súa propia vida, eso seguramente é máis complicado. Nadie dice que sea unha tarefa fácil, pero é máis complicado.
pero hai que poñerse. Maos a obra e hai que poñerse. E a parte inferior, pois, a parte de abaixo, non sei como a explicación que vostedes nos darán. Imos esperar o que nos digan. Eu recordo perfectamente, por un medio de comunicación, do debate público. É un debate importante, me recordo perfectamente, cando incluso non tiña pensado nada de meterme en política, pero un debate que seguía tamén con moita cercanía, porque me parecía que era un debate importante. Por lo tanto, vostedes propoñían, e posiblemente con razón, reformar a parte inferior, e esa parte, por as noticias que temos, pois ainda non se lle tocou, nin hai nada previsto para ele. Por lo tanto, o dito, nós vamos a apoiar esta moción, pero sobre todo pedíndolle ao goberno que neste tema ten que poñerse as pilas e Lalín precisa unha plaza, polo menos en consonancia co que é a vila de Lalín e incluso co que foi a plaza pois anos atrás. Hai que retomalo, hai que recuperala, hai que enchela de vida e, sobre todo, de actividade económica. A Karen, ten a palabra. Activa o micrófono, por favor. Aí, xa está. Perfecto. Hola, bons días. Bueno, eu non sei exactamente os problemas que tuvestedes no mandato anterior, así por encima, así lín na prensa, pero non sei, eu non estaba nesos momentos, e como sabedes, a min as liortas políticas, nin as liortas en sí non me gusta. Pero, bueno, sí que teño que decirvos algunha cousa que recollín na hemeroteca e que vin que o primeiro que tiñades que lembrar é que en marzo de 2016 vostedes prometeron aos placeiros e anunciaron nos medios de comunicación que iba a converter a parte baixa da Plaza de Abastos en un mercado gastronómico, con postos de hostelería e degustación, ao estilo Mercado de San Miguel de Madrid. Isto non o digo eu, isto dixeron vostedes. En marzo, na Voz de Galicia, quero recordar, en marzo, máis ou menos, do 2016. E tamén lle prometestedes aos placeiros. Desde marzo de 2016 ata xuño de 2019 pasaron 39, 40 meses. No que o voso goberno non fixo nada ou pouco por cumprir esta promesa. Nin memoria, nin anteproxecto, nin sequera un expediente para convertir ese espazo nun espazo gastronómico de referencia. 40 meses. Señor Cuíña, diríxome a vostede porque foi vostede o que puxo a moción. E vennos agora nos con exixencias, que levamos 22 meses no goberno. Mire, debería de facer algo de autocrítica, non pedirlle aos demais o que vostedes non fixeron. Esta moción é a demostración que o seu xeito de facer política está baleiro e só pretende desgaste político. En canto ás actividades, está claro que dende marzo do ano pasado non se fixeron actividades alí, pero non se fixeron alí nin en ningún sitio que non fose ao aire libre, pola pandemia. Vostedes, por un lado, piden eventos e, polo outro, zurrannos cando facemos, sin importarlles o comercio e a hostelería. O sea, que poñanse de acordo. Por todo isto que lle acabo de contar, votamos en contra da moción que nos presenta. Traballamos na Plaza de Abastos desde o minuto cero deste mandato e ímolo seguir facendo, por moito que vostedes sigan utilizando a Plaza de Abastos para facer política. E de momento non teño máis que decir. Podo. É que non te escoito, pero... Non se escoita. Perdón. Digo que tes a palabra, tes un problema no audio, que cando te conectas ti, sí, hai un zumbido. Cando te conectas ti, hai un zumbido aí. A ver se dá arreglado, senón que vai aí Carlos Vence, a ver que problema é, porque cando falas ti, é un zumbido e escoitase mal. A ver se é medela que teño ao lado. Se é medela que zumba que teño ao lado. Pode ser. Bueno, señora Fernando, eu observo con vostede, vale? Non se preocupe. Mire,
É certo que vostede non é de meterse en polémicas e durante o pasado mandato non se lle coñeceu ninguna polémica, é certo, sí. Nóteseme a retranca. Vostede é unha persona a marxen da vida social e política e crítica de la LIN e, polo tanto, ahora está incorporada de repente a esta vida político-crítica e, polo tanto, benvida, e xa sabe como é o panorama, ven vostede da virxinidade en canto a crítica ao anterior goberno e ahora de repente atopouse con isto de bruces. Bueno, ademais, se quero lle mandar os meus ánimos pola súa situación interna no Concello e que xa que tengo todo o meu apoio humano. Isto que queda ben claro. Pois mire, esta é a realidade que hai un pleno. Vostede que non sabía e agora xa vai sabendo o que é un pleno. É unha cousa curiosa. Bueno, estou escoitando as risas de Paco Vilariño dende o despacho do lado. Imagínese o que pode estar pensando do que estou dicindo. Porque, vamos, ten vostede, perdón que yo diga, con cariño, sin intentar ofender, ten vostede un morro, pero impresionante. En fin, mire, unha vez máis, quen lles escribe os discursos, que é unha persoa intelixente, intenta desviar sobre a xestión do goberno anterior. E eu quero lle decir unha cuestión moi clara. Dúas cousas. Primeiro, a petición que estamos facendo non é unha petición de compromiso, sino que é un acordo plenario sobre execución de remanentes entre o actual goberno e o goberno anterior. Isto, digo, como vostede non estaba na vida política e non sabía destas cousas, informa para que o sepa. Bueno. Punto 1. Punto 2. Estamos pedindo que cumplan o que vostedes mesmos solicitaron con insistencia, os seus compañeiros, digo, os que estaban antes, que pediron con insistencia sobre esta cuestión. Vale? Que si vostede di que nós, dende o 16, non fixemos a parte de abaixo, é certo, fixemos, creo que con grande brillantez, a parte de arriba, non se fixo todo, pero fixo o que non se facía dende os anos 90, dende os anos 90. Bueno, pois digo que foi un avance sustancial coa que creo que lle consta agora, porque agora creo que sí que vai pola plaza, que antes a EDE creo que nin aparecía pola plaza, según me contan os placeiros, que nin aparecía a EDE pola plaza. De feito, ningún era membro da EDE, unha cousa tanto curiosa. Digo, porque o mellor tamén vostede agora, claro, vostede agora da EDE non sabe nada. Antes non sabía da política do goberno e agora, como está neste lado, seguramente non sabe nada da EDE. Seguramente se xa a correlación. E mire, poderán votar a favor ou non desta moción. A min, esta cuestión a compromiso dalle exactamente igual. Nós o que queremos é que cumpran os acordos aos que se chegou no pasado mandato. E se me di que dentro da 16 pasaron non sei cantos meses, creo que dixo 80 meses, sin 80 meses, non sei cantos meses dixo, disculpe, sin que nós fixéramos a parte de abaixo, que dixéramos que queríamos facer, certo, fixemos a de arriba, non a abaixo. Eu quero dicir que dende que a parte de abaixo non funciona, con gobernos do Partido Popular, pasaron máis de 8.000 días. Saben aquí as contas, 8.200. Seguramente nos anos 90, cando deixou de funcionar a parte de abaixo, vostede máis eu dedicábamos a cousas moito máis mundanas que andar discutindo nos plenos. Entón, é moi fácil. Ou apostan pola Praza de Abastos, ou fan unha reforma, ou fan unhas campañas de promoción que lles poidan axudar, nas que nós xa anunciamos que terán o noso modesto apoio. Ou non o fan. A mellor, políticamente, podíanos máis interesar que non se fixese ningún tipo de actuación na parte de abaixo, chegan as eleccións, votaríamos de un cara, pero eu creo que sí que é necesario para eses praceiros que están absolutamente abandonados, non o digo eu, dino eles. Sei que agora queren facer o peche térmico precisamente da parte superior da Praza de Abastos. É unha actuación que está ben. Xa lle digo que non todos están de acordo con esta actuación. Hai algúns que temen esta actuación, pero eu sí que lle digo que a min pareceme ben. E o que lle pido, o señor Crespo, porque digo, como a señora Fernández dixo que no pasado mandato que non sabía o que pasaba aquí, que vivía ao marxe da contenda política e da vida política, como dixo antes, dicir, señor Crespo, que eu creo que temos un acordo que ven do anterior goberno para facer a reforma integral. Falta a parte de abaixo, que non lle deu tempo ao goberno anterior, é certo, por lo tanto, o que lle pedimos é que executen aquilo que vostedes consideraron condición sine qua non para chegar a acordos de remanentes no pasado mandato. E se a señora Fernández Lamela pasaron ya a documentación sobre este tema e a hemeroteca, verá ali que o señor Crespo dixo
que se non se aceptaba ir co acordo de reformar tamén a parte de abaixo, non se firmaba o paquete de remanentes ao que chegamos. Eu recoñezo que non nos deu tempo a abaixo, deu-nos tempo a de arriba, e o que lles pido agora é que cumpran co acordado. Señora Fernández Lamela, se ten algunha dúbida a máis ou non ten a suficiente información sobre o que pasaba no Concello no pasado mandato, póñome humildemente a súa disposición para informarlle no momento que vostede necesite. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, a ver, eu creo que o tono de humor aporta unha concelleira, non? Cando di que non lle gustan as liortas, será desde que concelleira, porque cando non o era, encabezabas, non? E non quero estenderme máis, porque se me di que non igual, lle fago lembranza por si ten problemas de memoria. Por lo tanto, bueno, lle gustarán desde que concelleira. Supoño que se ve a vida de outra forma, é moito mellor dar que recibir, non? E iso seguramente é o que lle fai a vostede cambiar de atitude para que agora non lle guste, pero cando vostede daba... Mire, eu me lembro, é que de verdade son incapaz de esquecer, non me lembro dun corte de rúas, sí, permítame, que se non lle saco aquí a foto, se me di que non, onde estaba vostede, onde se cortou desde as 8 da mañá, se non me lembro mal, puderon ser as 7:30, digo, máis ou menos, dame exactamente igual. E non sei, e ás 3 horas estaban vostedes protestando como se aquelo, vamos, matáramos a alguén, e era precisamente para un pintado das rúas para mellorar a estética das nosas rúas, non? Vostedes, cando se dedicaron a cortar por auténticas parvadas as rúas, aí vostedes xa lle pasaron esas gañas de entrar en liortas, non? E así podíamos falar de máis cousas que efectivamente xa non quero ni sacar a colección. Pero digo, como todo no humor, de verdade, me parece que estivo ben, e que vostede se define como alguén que non lle gustan as liortas, pois é simpático, digo, está ben que se aporte aos plenos a máis así de bo rollo tamén en todo o humor. E mire, eu non pretendo, ademais, coñecedor da súa situación, facerlle ningún tipo de ferida a vostedes, xa yo digo. Agora ben, cando alguén trae unha moción onde lle reclama algo concreto, claro, vostede leu o que lle mandaron, non? Era evidente, eu entro aquí a dicir que está ben e mal. Pero claro, aquí a cuestión é, eu quero que vostedes teñan como Partido Popular algo claro. Nos gobernamos 4 anos, non gobernamos 3 séculos. Porque eu, cando se escoito a vostedes, penso que no seu interior os 4 anos se lle pasaron como se foran 3 séculos por enriba. Vostedes sí que van gobernando aquí desde a eternidade. E xa non me remonto anos para non ofender a ningunha época, non? Pero quero dicir que, a ver, o grado de exigencia é radicalmente distinto. E en 4 anos o que ali se fixo, pois eu creo que o anterior goberno non fixo pouco, tamén o digo, e ademais non era unha responsabilidade miña, que foi de outros compañeros, e eu así ademais me consta que ocuparon aí moito tempo e gañas para poder facelo. Pero claro, dito isto de que, bueno, todos os males do mundo mundial, non? Son responsabilidade do anterior goberno, claro, eu que voto en falta neste goberno é que o superedes, que non pasa nada por a alternancia política, porque digo a todos, quero dicir, é o máis normal do mundo, e cada un evidentemente traballamos para lograla, pero como estades gobernando, e cando xa estades no ecuador do mandato, xa que sigades con que son do anterior goberno, fáleme do que aquí lle están pedindo, que é algo que ni máis ni menos que vostedes exixiron e que está recollido nos medios, vale? Que non é nada que esta persoa que está falando pois invente, non? Entón, dígame, na súa intervención non se me dedica a decir o do anterior goberno. Adíquese vostede, eu así creo que nos poda escutar, ou que teña o máis mínimo de interés no sector, non? Ou no conxunto de cousas para a nosa vila, pois lle interesará moito máis saber na súa intervención que van facer vostedes. É que non dixo absolutamente nada do que iban facer, nada. Bueno, por decir, non dixo que iban facer nada. Quero dicir, supoño que farán, home, é que eu digo que se pasan 4 anos sen facer nada, entón,
Eu o que lle pido é que fale diso. Do pasado, pois de verdade, eu entendo que de verdade que me parece tan ridículo todas as súas contestacións sempre. É que vostedes, bueno, é que, claro, eu non me explico con tantos anos que vostedes gobernaron este concello como ainda existe algún problema, que non, vamos, debía ser todo maravilloso e vemos que levamos 2 anos sin absolutamente nada. Por lo tanto, eu o que a convido, e digo, vostede neste caso, e a calquera de vostedes, é a que miren cara adiante. Vostedes están para gobernar e a excusa de que non o fagan non pode ser o chivo expiatorio ao anterior goberno. Vostedes, ademais, teñen unha maioría absoluta, teñen cartos arreo que nos lle deixamos, venche esas arcas municipais para poder facer e sacar cousas adiante, e, polo tanto, e ademais tamén lle damos algo que vostedes a nós non nos deron, que é ter unha oposición leal aos intereses xerais desta vida. Que iso tamén é distinto, e é moito máis doado gobernar así que gobernar de outro xeito como nos fixemos. Por lo tanto, fale, na segunda intervención, eu lle pido iso, e eu, ademais, bueno, vostede non me coñece moito, pero son dos que me alegra que se fagan cousas. A mí non me entristece canto, eu desde canto peor, mellor, non son desa condición. Por lo tanto, non sei, eu voto en falta que vostede non que se defenda, faltaría máis dentro do dereito a facelo, pero neste caso penso que é moi equivocado que a súa defensa sexa un ataque e que sea totalmente carente de ninguna aportación de luz a xente que desde logo directamente está neste sector, supoño que lle terá un mínimo de interés o que aquí se está falando, non digo os praceiros, e tamén obviamente o conxunto da poboación, pois que entendemos que, bueno, que ese sitio ten que ser un referente. Insisto, xa o dixo na primeira intervención, que se teñen gastado moitos cartos públicos de distintas administracións para que así sexa e que evidentemente aí hai algo que pasa que non se logra. Entón, eu creo que hai que mirar para adiante e facer propostas para axudar os veciños. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Quen defende isto do PSOE? Santalla. Quen? Sí. Sí. Bueno, pues, señora Lamela, señor Crespo, eu creo que estamos falando dun tema moi importante para a LIN, e máis alá, pois, a pura retórica política. Eu penso que sí, que temos que recordar o futuro, o pasado non cabe a menor dúbida, porque, bueno, xa hai que recordarlo, pero, sobre todo, para non cometer errores do pasado, non tanto por outra cousa. Pero sí que é verdade que vostede non pode, neste caso, reprochar 40 meses ao anterior goberno despois de 3 décadas do actual. Eso me parece que é un argumento que non é un argumento sólido, Eu creo que hai que reconocerlle, e vostede reconocerá comigo, que o anterior goberno, no que é na Plaza de Abastos, fixo unha xestión importante. A Plaza de Abastos hoxe é unha plaza moi visible, unha plaza moi adaptada e o único que lle falta é vida. Pero eran vostedes os que pedían, seguramente con moita razón, que a parte inferior que tamén se dotara de vida. Hoxe o único que fai esta moción é recordarllo, que levan 2 anos, máis os que levan todos os anteriores, e o único que fai é recordarllo. Eu penso que eso está ben, porque temos que traballar tamén no presente, pero sobre todo temos que ir mirando de cara ao futuro. E a plaza, como lle dixen antes, é un emblema para a LIN, e vostedes en algún momento o reconocían. Pero teñen que reconocelo cando nós os socialistas plantexamos unha cousa, pois facémola porque queremos realmente nela. Vostede, cando nos topamos un día, estaba repartindo aqueles famosos libros, que algún día, se se falará deles, donde nos poñían a caldo a oposición, por exemplo, por supuesto, nos poñían a caer dun burro aquel famoso libro, que nos chamamos o libro da infamia, vostedes recoñecían para o comercio de la LIN e para a Plaza de Abastos uns orzamentos en torno a 100.000 euros, cando vostede fala do comercio.
bueno, pues tamén nos gustaría saber que hai deso, sobre todo para este tipo de tema do que estamos falando. Mire, eu creo que teñen que sacar xa a concurso os postos vacíos, non cabe a menor dúbida, ese eu penso que é un punto que teñen que acometer de forma inmediata, teñen que encher de vida, porque é a súa obrigación, e nós podemos axudarlle, créame, nós podemos axudarlle en ese tema, podemos axudarlle porque por cuestións que non vou enumerar agora aquí, pero sí que podemos, cando queira, poñernos a súa disposición e falar do tema. E quero concluir con un tema do que usted facía mención. Cando di que nós non miramos para o comercio, eu creo que eso, xa que estamos penso que nun momento onde se reduceu de forma importante a tensión nos plenos, penso que tamén que temos que ser, non sei, menos estridentes a hora de decir certas cousas. A nós, desde logo, os socialistas non nos lo pode decir, que non miramos nin para o comercio nin para a hostelería, porque estamos todos os días moi atentos á súa situación. Pero estamos disgustados, desde logo, que a xestión que se está facendo desde o Concello de Lalín. Eso xa llo digo. E eu tamén xa lle digo, eu non a culpo a vostede. Non, vostede é unha parte máis, é unha concelleira máis, pero ustedes son un goberno dirixido por un alcalde que é o que corta o bacalao. E, polo tanto, en esa parte sí que non estamos en absoluto de acordo. Estamos incluso menos de acordo ca xestión que está facendo a Xunta con respecto ao apoio nestes momentos que está dando, sobre todo, ao comercio, á hostelería, etc. E permítame, por último, e voulle dar unha noticia. Ao mellor non lle gusta, pero hoxe a mediodía vou ter unha reunión comida con este tema e sí que lle trasladarei ao comercio e á hostelería de Lalín. O Goberno do Estado vai repartir en axudas directas preto de 250 millóns de euros. Posiblemente sea unha gota de agua nun mar de necesidades. Nunca, a menos dúbida. Pero sabe vostede canto reparteu a Xunta de Galicia con todas as transferencias que lle fixo o Estado para que atender aos sectores afectados? Pois seguramente non o sabe, pero vou dicir eu tamén a cifra. En torno a 160 millóns de euros. Co cual, nós sí, os socialistas vamos a defender a nosa xestión, cando a veces é tan criticada, penso que injustamente do Concello de Lalín, que non deberá ser de ningún xeito, pero sí que vamos a defender a xestión dos socialistas, cando vostede di que nós non miramos por eles, miramos desde os concelleiros e concelleiras de Lalín, sempre, por todos os sectores, todos, e agora, pois, creo que vamos a demostrar con unha xestión do Estado, que, por certo, vai a facer a Xunta de Galicia, quede claro, é que Feijóo intentará vender como súa. Non, é a xestión do Estado. Estaremos moi pendentes para que os cartos vayan a quen teñen que ir ao comercio, á hostelería, ás perruquerías, aos gimnasios, aos autónomos, a todos os sectores afectados, e que non quede nada por o camiño. E vostedes enténdeme perfectamente. Señor Crespo, señor Crespo, voulle pedir unha cousa. Non, tranquilícese, tranquilícese que falei con toda a moderación. Tranquilí. Me tranquilice de que? Voulle dar a palabra a Karen. Ou non acabou? Acabou vostede? Eu sí. Bueno, pois voulle dar a palabra a Karen. Que quere que me tranquilice. Karen, ten a palabra. Gracias. Bueno, voulle contestar ao señor Santalla primeiro, como foi o que rematou a hora de falar. Mire, señor Santalla, non podemos sacar de xeito inmediato os postos baleiros porque ata o mes de xunio están as bases en vigor do proceso de licitación que nos fixemos o ano pasado, para que os interesados, como separaron os plazos, os plazos dos trámites administrativos pola pandemia, aínda temos hasta o mes de xuño para solicitar. A persona que queira ven ao Concello con unha simple solicitude solicitando o posto que queira para a Plaza de Abastos, os técnicos de contratación estudiano
e supoño que lle dan ok porque hai 7 postos baleiros. O sea, que é así de fácil. Non se preocupou vostede nin de saber cal é o proceso nin como están os plazos. O sea, nótese que aquí o interese non vai de placeiros nin de plazas, senón vai de rédito político. Despois, decidiu o señor Cuíña que é certo que a parte de arriba quedou ben despois do que fixeron vostedes. Eso teño que reconocelo, a mí gustoume sempre, dixendo desde o primeiro momento e sigo dicindo. Nós vamos a iniciar as obras de acondicionamento, como ben dixo vostede, da cuberta e o baño de minusválidos na plaza. Unhas obras que falamos cos placeiros e que ningún deles nos transmitiu a súa disconformidade. Os transmitirían a vostede, a nós non nos la transmitiron. E vostedes teñen moita presa en encher os postos, nós tamén, asegúrelle que sí, señor Cuíña, porque se todo estuvera cheo, serían máis as oportunidades, pero todos sabemos no momento que estamos. De todos xeitos, tampouco son os máis adecuados en falar, porque despois de manter a Plaza de Abastos durante case ano e medio sin supermercado, como vostede dixo antes, e sendo punto clave para traer esa plaza clientes, estuveron desde setembro de 2017, que pechou o anterior supermercado, ata marzo de 2019, en Cabreu actual, con 400 metros cuadrados de espacio baleiro. Por non citar que todo o ano 2018 estuveron solamente con 5 postos ocupados. Isto creo que, bueno, ya Paco tamén, Paco dedicoulle máis a rirse de un pouco de min, entre comillas, ca o tema da moción en sí. O sea que creo que non teño nada que decir. E ese non era o tema do que íbamos a falar. O nivel de autocrítica seu mínimo ou inexistente para os demais, o sea, para vostedes. E para nós poñen un nivel moi alto. Por eso, como lle dixen antes, vamos a votar en contra e seguiremos traballando pola Plaza de Abastos como fixemos desde o momento cero e todo o que se poida facer farase. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cuíña. Sí, vexo que non van ao caso que non teñen previsto cumprir co que vostedes mesmos dixeron, señor Crespo e señora concelleira. Bueno, tampouco nos contou aquí que en primeira instancia sacaron os postos e que quedou deserto. Non sei por que non o contou. Esqueceuse o mellor de contármelo. Esqueceuse, bueno, tivo mala sorte. Non sei se quere falar algo deste tema de que quedaron desertos e que se lle olvidou contestarlle isto ao señor Santella. Vos digo eu, quedaron desertos. Seguramente porque non se fixo un concurso ao xeito para que pudesen estar cubertos. Bueno, é bo ter memoria, señora concelleira, quen lle prepara as cousas ou vostede, que teñan este tipo de datos tamén. É certo que estivo o supermercado, como dixen na primeira intervención, sen actividade durante algo máis dun ano, porque, como dixo o señor Crespo, insisto, no contrato de agua hai empresas que, cando perden, fan recursos e, polo tanto, paralizan algunhas cuestións, como vai pasar seguramente co contrato de agua. Por certo, unha empresa coa que a mí me consta que o señor Crespo non ten precisamente unha mala relación persoal, relación persoal. Non teño con ninguna. Non, algunha tes. Non teño mala relación con ninguna empresa. No, pero digo que tes unha boa relación cos donos desa empresa que fixo ese recurso da Praza de Abastos. Teño unha magnífica relación con todos os empresarios de la lei, con todos. Aseguro. Eu, en cambio, con esa en moitos casos de amistade, en moitos casos. Non xa sei, digo, e gracias porque me incluye. Pero digo que nese caso eu non teño a mesma sensación por a cuestión da Praza de Abastos que foi defendendo. Señor Cuíña, o que insinúa é que eu chucei a empresa para que denunciara ou para que recrimina, asegurolle que non. Non? Asegurolle que non. E vostede debería sabelo porque aquí conocemos todos. Aquí conocemos todos. Escoite, non estou dicindo eso. Estou dicindo que sabes, como a min, que fixeron un recurso para paralizar o que nos pretendíamos, igual que calquera goberno, que se fixese o antes posible e que non foi posible administrativamente. E que se non houvese ese recurso desa empresa que coñeces, pois en vez de estar o posto de supermercado baleiro, pois estaría cheo porque tiña varias ofertas. Entón non utilizamos os ardides políticos para esta cuestión. Concelleira, só vou despedir esta intervención cara a vostede mostrándolle o meu respeto dende que non comparto con vostede criterio. Dende a discrepancia.
Eu respeto desde a discrepancia. Non digo da discrepancia política, de que non comparto con vostede criterios políticos, pero o meu respeto é lembrarlle para que tome boa nota aquela frase de Adenauer que despois o propio Winston Churchill utilizou no Parlamento Británico de amigos, enemigos e compañeros de partido, ou a propia dun señor que coñecimos, eu era bastante neno, coñecimos o señor Pío Cabanillas, señor Crespo Maiseu, que era Pío Cabanillas de al suelo que vienen los nuestros. Nada máis. Moitas gracias. Vamos a votalo. Votos para esta moción. Votos a favor, compromiso, PSOE e bloque. Abstencións non hai e votos en contra. O Grupo Popular queda rexeitada. Vamos co punto número 7. Moción do PSG da PSOE para poñer en marcha medidas contra a expansión descontrolada do eucalipto. Ten a palabra Mariluz Iglesias. Hola. Sí. Bo día. Sei que teño que volver falar desta moción. Como 30 de abril xa fixen unha explicación bastante clara. Creo que neste caso fareino con máis brevidade e non vou repetir toda a información. Simplemente resumir en que quen manda, as empresas fan máis ou menos o que queren, intentan levar as leis polo seu rego, xa que a elas o que lle interesa é que se plante moitísimo eucalipto porque así o que conseguen é baixar os prezos. Que nós non nos opoñemos a un regulamento, sempre dentro da lei e en zonas determinadas como parte dunha política forestal boa para os nosos montes, pero non é o que vemos que está a suceder. E que a moratoria que decretou a Xunta está facendo moito mal, tanto por deixar este tempo previo á aplicación, como a propia formulación da moratoria, que permite replantar eucaliptos onde xa estaban replantados. Por outra parte, alégrome moito de ter chegado a un consenso, xa que sumando sempre se construe máis e con unha base máis sólida. Dame pena que non se queira implicar un pouco máis o Concello, xa que sería en pouco tempo e cantos máis ollos estén vendo as plantacións que son ilegais, mellor sería. Entonces, non vou ler todos os puntos da moción, simplemente vou falar do que se modificou, que é o punto 5, porque me comentaron que Compromiso e o Bloque non tiveron acceso, eso entendín. Entonces, a única modificación que se fixo co grupo de goberno é no punto 5, no que eles non querían estar tan implicados, nin meter o personal a revisar. Entonces, no punto 5, eliminouse que o Concello de Lalín, a través dos seus servicios urbanísticos e de medio ambiente, intensifiquen a inspección das plantacións de eucalipto. Aplicouse que simplemente se tramiten os expedientes que lle sexan notificados e instouse a Xunta a contratar empresas externas. Entonces, quedaría como acordar que o Concello de Lalín tramite os expedientes oportunos que lle sexan notificados en caso de detectarse plantacións sen os permisos pertinentes, poñendo especial atención nas plantacións en solo rústicos de uso agrícola. Se é preciso, ante a falta de recursos de inspección, instar a Xunta a contratar unha empresa externa que identifique por sistemas dos que non dispón o Concello, por exemplo, drons, novas plantacións para que os servicios municipais poidan identificar se se trata de plantacións regularizadas ou non. O resto de puntos da moción quedarían igual. E, en principio, se todo está ben, non tería nada máis que dicir. Moitas gracias. Gracias, Mariluz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra... Tocalle a Paco, pero non o vexo no seu asiento. Paco que tivo que salir un momento que non intervene. Vale. Turno entonces para Compromiso. Quen fala? Fala Fernando, fala. Fernando, tes a palabra, Fernando. Vale. Bueno, nós estamos de acordo con esta moción porque vemos que é certo que nos últimos décadas expandeuse moitísima esta especie, considerablemente.
pero non queríamos culpar ou responsabilizar os propietarios ou responsabilizar... Perdón, Fernando, perdón. Maripaz, Maripaz, estás moindo? Collo o control do pleno, que me ausento un momentiño que me están chamando dos Sergas, que andamos aí con os temas. Conto vos despois. Venga. Incorporome despois. Vale, pois sigo. Fernando. Como íbamos dicindo, pois non podemos responsabilizar os propietarios destas gestións, porque é lógico que os propietarios buscan a máxima determinadas parcelas de montes. Claro, aquí tiña que implicarse os gobernos do Estado, da autonomía, de autónomos, e buscar solucións, que sería moi importante, por exemplo, a ordenación dos montes. Eso sería imprescindible para que a xente se motivara e pudera irse a plantacións autóctonas. Eso, claro, teria que ser con medidas de axudas do que viñamos dicindo do Estado e da autonomía. Despois, si vemos que é moi importante tamén que había que tomar medidas moi necesarias, porque estes temas son que podían nos traer problemas de incendios, como estamos vendo todos os anos na nosa comunidade, precisamente porque son plantacións moi densas, moi difícil de controlar os incendios, e que, como vemos en moitas zonas, que nos amenazarían como tormentas de lume se non se toman medidas rápidas. E pouco máis tiñamos que decir. Isto vemos que hai que tomar medidas e solucións canto antes para que non sigan estas plantacións ocupándonos o máximo de espacio, ou, unha gran maioría de espacio dos nosos montes. Incentivar moitísimo a xente e axudala a facer plantacións autóctonas. Eso, xa digo, como repito, sería moi importante facer ordenacións de montes para cortar esas expansións destas plantas foráneas. E nada máis. Moi ben, gracias, Fernando. Ten o turno Paco Vilariño. Paco, podes activar ti o sonido desde aí? Sí, vale. Xa está. Non digo que non recibimos, creo que onte, aí a emenda pechada, ou sona algo así. Por lo tanto, nin opinamos do acordo que chegaron. Nada, non nos parece ben, xa dixen no pleno anterior, e imos votar a favor. Bueno, digo, creo que o Concello ten que ter un papel moito máis activo, non debe, senón que pode. Ademais, se vos vale o acordo, non vamos dificultalo, nos traeremos unha proposta máis global nese sentido, porque máis creo que o Concello, efectivamente, eu creo que no ámbito competencial pode ter un papel activo de asesoramento. Desde logo, eu creo que temos que ter claro que hai que ir a un modelo de sustitución de plantacións de eucalipto por outras evidentemente autóctonas, que é evidente, de medro máis lento, pero que iso inclúe desde logo desde todas as administracións poñer medios e recursos tanto de asesoramento como económicos, fiscais, para que obviamente iso non sexa posible, non? O resto creo que vai quedar bastante un papel mollado, porque o papel que ten a Xunta de Galiza, pois desde logo eu creo que é radicalmente contrario a esta dirección. O papel, e nunca mellor dito, que algunha empresa xoga tamén neste país, e a que o PP desde logo defende e alenta e evidentemente está ao seu servizo, pois non nos fai ser nada optimistas, non? Por lo tanto, eu creo que bueno, pois vai ser unha moción que insisto, nos vamos a apoiar, que está ben, pero que non creo que valga de nada, precisamente porque quen a ten que executar
non creo en absoluto no que se está aquí a acordar. Gracias, Paco. Turno para Avelino Souto. Bueno, moi bons días a todos. En primeiro lugar, pues, quero adiantar que vamos a votar a favor desta moción, como ben falamos, pero porque sí que estamos claro, de acordo no objetivo da moción, pero sí me gustaría facer algunhas apreciacións e, sobre todo, pois, despois de escoitar as intervencións. Primeiro, recalcar que desde o Concello de Lalín, por suposto que vamos a estar implicados co tema, pero non podemos cargar a administración do Concello do que non é a súa competencia. Si é a competencia nosa facer campañas como das 50.000 árbores máis que se levaron a cabo e se están facendo con gran éxito, si é competencia nosa pois facer campañas de información como as que estamos facendo estes anos con Agacal sobre os castiñeiros, eso si é parte da nosa competencia, así como tramitar expedientes que nos cheguen aquí. Pero como comprenderán, pois os servicios do Concello non teñen capacidade para facer control sobre as plantacións no noso rural e, ademais, que non é competencia deste Concello. Por outra banda, decir que nós estamos a apoiarnos no Plan Forestal de Galicia, que, como digo, é unha nova lei, que, se non hai novedade, en moi pouquiños tempo vai xa a entrar en vigor, e é unha lei que saca a Xunta de Galicia da man pois das asociacións implicadas, como é a Asociación Forestal de Galicia, como son os Amigos da Terra ou a Federación Ecologista de Galicia, e que ten moitos obxectivos e que, ademais, recolle o 75% das medidas que acordaron o Partido Socialista de Galicia e o Partido Popular de Galicia na anterior legislatura. Co cal, é un plan que, ademais, hai que ter en conta que cando falamos do monte, pois hai que falar a longo prazo, que agora non é o habitual en política, pero neste caso, pois, é imprescindible porque, evidentemente, unha modificación de calado do monte, pois estamos a falar a 20 e a 30 anos ou incluso a 40 anos, como é este plan que se propón a 20 anos. Como digo, este Plan Forestal de Galicia, que fai unha inversión de 4.900 millóns de euros, ten varios obxectivos claros e que me gustaría recalcar. O primeiro obxectivo, que se estaba a decir aquí, e que nós estamos totalmente de acordo, por eso digo, é aumentar a superficie de coníferas en 20.000 hectáreas, aumentar a superficie de castiñeiros, frondosas e caducifolias en 425.000 hectáreas, e isto estou a falar do traballo que se está falando, non estou a falar de Campos ao Sol, e, por suposto, ten a proposta e o obxectivo de reducir un 5% as hectáreas de eucaliptos en Galicia. Co cal, isto xa é a lei que vai entrar agora xa en vigor e xa propón a reducción dun 5% en eucaliptos. Pero tamén creo que cando falamos temos que ser moi rigurosos con este tema, porque en comarcas como a nosa, que é unha comarca moi gandeira, por suposto que hai que ter especial atención ao eucalipto e onde se planta, pero tamén hai que ter en conta outros datos, e é que máis de 80.000 propietarios en Galicia reciben rentas extras do monte e viven do monte. Mais, en torno a un 12% das familias, como é no caso de Lalín, imagínense, un 12% das familias que temos, reciben ingresos pola corta de eucaliptos ou piñeiros. Co cal é un tema moi delicado, moi sensible e que creo que hai que tratar con altura política e por iso xa digo que non estando de acordo con todo o que se di, pois nós vamos a votar a favor desta moción. E, por suposto, tamén me gustaría recalcar que se recolle nesta moción que hai que facer un inventario de como está o noso monte, xa que o Goberno Central fai un inventario cada 10 anos, pero na actualidade, como saberán, pois xa nos principios do ano 20, a Xunta de Galicia puxo en marcha un inventariado do monte galego cas universidades que se vai actualizando cada 5 anos e que teremos os resultados dese inventariado a finais deste ano. E digo todo isto, e digo sobre todo que hai que ter moita sensibilidade porque en Galicia córtase o 50% da madeira de España, o cal pois xa nos facemos unha idea da repercusión que iso ten. Logo, respecto á regulación, que tamén comentaba Mariluz, prohíbense as novas plantacións, e ademais tamén lle sirve de información para os veciños que nos siguen, prohíbense as novas plantacións de eucalipto. Todas as novas plantacións de eucaliptos quedan totalmente prohibidas. Simplemente, que, bueno, tamén é certo que hai moita cantidade,
simplemente o que se vai a permitir neste momento son as novas plantacións, replantar o que xa estaba plantado a eucaliptos. Para este primeiro período, que, como digo, no tramo dos 20 anos, divídese en períodos en 4 períodos, hasta pasar o primeiro período que se fará esa revisión. Este mesma moratoria que se vai a facer aquí para seguir plantando onde existían eucaliptos, pois non é ninguna novedade. É o que está aplicando, son as receitas que neste momento está aplicando a comunidade veciña, que é Asturias, ou o país veciño, que é Portugal. Simplemente Galicia vai a facer o mesmo modelo no aspecto da moratoria do eucalipto que están facendo estas dúas comunidades, este país veciño e esta comunidade veciño. E, como digo, por eso tratalo con moita prudencia, dado os datos económicos e a repercusión económica que isto ten. E, por suposto, e xa remato a miña intervención, e, como digo, pois, con o noso voto a favor. É moi importante marcar estas rutas, como é o Plan Forestal de Galicia, ou a Lei de Recuperación da Terra, que acaba de propoñer tamén a Xunta de Galicia, que creo que son ferramentas que marcan un decalado para o noso territorio, que estou seguro pois, que os obxectivos principais que todos temos en mente, que son poñer disposición de terra abandonada para agricultores e gandeiros que queiran a traballar, ordenar os noso monte para que non arda, que sirva de ingresos e, por suposto, pois, seguir aumentando, reducindo o eucalipto nese 5% que digo e propoñendo pois, outras especies para o noso monte, como son os castiñeiros e artigos onde se falaba da falta de castañas en Galicia. Eu creo que con estas dúas leis vai ser unha senda para marcar un antes e un despois a nivel político, económico e social. Que estudiaron de fazer privado. Entón, agora chamamos de preventiva, cando estaba agora no pleno. Entón, deixo que non proceda. Perdón, decide ya, Crespo, que non estamos enterando de todo. Teño comprado calavera, teño comprado tal. Sí, gracias, Abelino. Tes o teu segundo turno de intervención. Paz, perdona, que interrompa. A ver, ya Crespo, que estamos quitando todo. Hola, se podedes anular o micrófono de Crespo? Vale. O primeiro é dar as grazas a todos por tirar con esta moción para diante. Paco, prefiero unha moción aprobada baixando un pouco os límites que unha rexeitada totalmente. E respecto ao Concello, claro que eu prefería que fixera máis, que non só desinformación e que tamén fixera penalización, non só que teñan que ir os veciños dicir duns e doutros. Que haya unha lei, non quere dicir que esa lei este ben feita. Nos exixiríamos moitísimo máis respecto a esa lei. Tiras datos, entre os outros datos, aumentar as coníferas, bueno, aumentar as frondosas, depende que tipo de frondosas. E o que me quedou pasmada é un 5% os eucaliptos, unha animalada. E que con tanto xa non se van ver eucaliptos en Galicia, co 5%. Do modo que falaches, tamén dá a sensación de que únicamente son os eucaliptos e os piñeiros os que están dando os cartos no campo galego, cando hai moitos outros tipos de árbores que tamén dan os cartos. Me refiro, daba a sensación de que eran os eucaliptos e os piñeiros os únicas árbores e o único aproveitamento forestal que daba cartos. Hai moito máis aproveitamento forestal que tamén dá eses cartos. E que non xeneremos o 50% da madeira que se consume en España, habería que desglosar ese dato, habería que ver que tipo de árbores, habería que ver como se fai e habería que ver si é rendible para Galicia ese 50% ou se estamos falando duns beneficios para ese 50% que non son tan importantes ou tan representativos. O mellor gana máis cartos Navarra vendendo un 20. Habería que ver eses porcentaxes e ese uso económico. E falas de que se vai prohibir as novas plantacións cando se implante a moratoria. Está moi ben, pero é que estes 2 meses de moratoria estánme mostrando, e ademais estou falando todos os días con xente, todos os días ven alguén, coñezo alguén, identifícaseme alguén, que me está dicindo que está traballando terras, que o veciño está traballando terras que van plantar eucaliptos, que están plantando eucaliptos porque teñen que apurar antes de que empece esta moratoria. Están plantando eses eucaliptos e o veciño mandaronllos quitar, pero o outro veciño non, entonces como facemos? Vou non intentar a ver se cuela, porque se non ven ninguén a dicirme nada, pois van ir para adiante e cando entre a moratoria,
eses eucaliptos estarán dentro da lei e poderán talalos e poderán plantar outros. Entonces, por eso queríamos esta lei, por eso queríamos que máis xente puidese fiscalizar esas plantacións que son irregulares e para que o campo teña máis disposición de terras, o primeiro que teria que facer a Xunta é acabar todas as concentracións que levan 20 ou 30 anos empezadas e que non se acaban. E que se está perdendo moitas terras agrarias, miles de hectáreas, porque non se considera que hai unha boa política de rural e de agrario, que se ve todos os días. E polo resto, nada, a moción vai perfecta, que se aprobe e que se inste a que se ten que instar para conseguir todo eso e que non haya tanto eucalipto no noso rural. E máis no noso concello, que por agora estábamos bastante libres. Nada máis. Ben, Maripaz, a quen lle toca ahora o turno de palabra? Tócalle a Paco Vilariño. Vilariño ten a palabra. Non, por parte do compromiso a quen lle toca? A Fernando. Fernando, tens a palabra. Non. Entonces, pois, a Abelino, tens a palabra. Ben, como digo, pois eso, vamos a votar a favor, simplemente dúas aclaracións. Unha, o 5% é de reducción, non de aumento da superficie do eucalipto, pero que me entendiches ao revés. Vale, era o 5%. E logo, por suposto, de que hai máis ingresos por outras madeiras. Eu, neste caso, pois dei os datos dos eucaliptos que supón, como, bueno, non sei se, creo que non dixen a cifra total, que son uns 300 millóns de euros. Por iso digo que hai que falar con un pouco de seriedade e de altura, porque estamos a falar dos ingresos de moitas familias. Entón, tendo claro que temos un problema, que hai que reducir o porcentaxe de eucalipto que temos en Galicia, tamén hai que ter en conta que hai moitas familias, como dixen, máis dun 12%, máis de 80.000 familias, pois que reciben ingreso polas talas dos eucaliptos e dos piñeiros. E logo, a maiores, están os ingresos do resto de árbores, de venta de castañas, de venta de castiñeiros, de carballos, que, por suposto, o que volve a demostrar é a grandeza do noso rural, a capacidade de producir que temos e o sector, tanto agrario como forestal, e sector primario puxante que temos en Galicia. E, por último, remato dicindo, sin querer entrar en polémica, que hai que ser un pouco rigurosos e vostedes que estuveron gobernando saben perfectamente que o Concello non ten capacidade para mandar os inspectores de obra para controlar unha plantación se hai alá en Galegos ou alá en Cristimil ou en Zobra ou en Lebozán, porque por sorte temos un rural inmenso, grande, puxante, con moitísima xente traballando no rural e dunha forma incontrolable. E en todo caso, se neste momento hai xente, como di Mariluz, que está poñendo as plantacións de eucaliptos en terras de labradío, eso xa non o permite a legislación actual. Co cal, a xente, é dicir, xa hai unha normativa que non permite plantar os eucaliptos nese tipo de terra que é de uso agrario. E eu constame que sei de xente que lle fixeron quitar os eucaliptos por haberlos plantados en terra agraria cando xa levaban un ano ou dous plantados. Co cal, sí que se están facendo controles e, evidentemente, pois seguro que sempre haberá a quen se lle vai a escapar a plantación e a quen a planta e a quen non lle vai a pasar nada. Evidentemente, tamén un día se unha persoa vai sin cinturón no coche, ao mellor non o pillan. Se vai todos os días, pois algún día acabarán pillando. Pero, como digo, pois nada, vamos a votar a favor desta moción e nada máis que isto demostra pois o sector agrario tan importante que temos en Galicia, agraria forestal en Galicia e no noso concello. Moitas gracias, Abelino. Mariluz, para rematar un minuto. Non, vamos a votalo entonces. Votamos. Nos votamos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben, pedirvos disculpas porque me lo antei do pleno porque me estaban chamando do Sergas porque temos algún problema, como sabedes, pero, bueno, afortunadamente parece ser que a cousa, ainda que non está ben, pois parece que ten un certo control. Veremos o que me estuveron explicando dos distintos focos que temos, que máis ou menos os ten controlados os Sergas, e a ver como vai todo, pero en teoría a ver se chegamos e paramos de medrar. Hoxe temos un máis conte, onde tiñamos 45 activos, e hoxe temos 46, un máis,
a incidencia acumulada a 14 días onte era 203 e hoxe é 218. Como sabedes, a fronteira para pasar a nivel alto é a 250. Confiemos non chegar ali. Parece ser que algúns de vello, algúns chinos que había de vello xa están remitindo, xa están controlados. Por lo tanto, hai un novo que máis ou menos teñen controlado e o resto, pues, supónse que non debería ir a peor a cousa, pero non o sabemos, non sabemos naide. En todo caso, a ver como evoluciona este fin de semana. Ainda a concelleira Eva está todos os días co tema e hoxe tivemos algo de festa pola mañán para poder aclararnos cousas que nos decían dos Sergas e que ao final todo está indo un pouquinho mellor do que contábamos a primeira hora da mañá, pero só un pouquinho mellor. Imos co punto 8, moción do PSDG-PSOE para instar a Xunta de Galicia a modificación de adecuación á realidade actual do Plan Sectorial Eólico de Galicia. Ten a palabra para a defensa, Cristóbal. Activa o micrófono, por favor. A ver, dalle. Bueno, dalle agora. Está aberto para que faga eu. Vale. Para como fago. Ben, a ninguén se lle escapa que un documento como o Plan Sectorial Eólico de Galicia, aprobado no ano 97, con unha pequena modificación no ano 2002, pois, evidentemente, ten que ser lógico transcurso dos anos, novas legislacións, pois ten que ser un documento obsoleto. Os aeroxeneradores dos que falaba o plan eran de 0,66 megavatios. Hoxe son potencias casi multiplicadas por 10, están 5,6 os últimos. Os primeiros aeroxeneradores tiñan 44 metros de altura e 58 de diámetro de xiro das aspas. Agora teñen 127,5 metros de altura e 145 de diámetro de xiro. O sea, as multiplicacións, as dimensións multiplícanse casi por 3. Por lo tanto, os efectos agora son moi distintos dos de antes, e moito máis complexos, efectos que antes non se consideraban, agora sí se consideran. E, aparte de todo eso, hai unha cuestión moi concreta que é o que máis preocupa de todo isto, o que máis preocupa, que é precisamente o tema das distancias. Así como outras comunidades, por exemplo, as que están máis preto, como son Asturias e Cantabria, teñen os seus plans eólicos en distancias mínimas de 1000 metros a núcleos, teñen distancias a núcleos rurais, nos referimos, de 500 metros a entidades de población que non sean núcleos, ou a casas en diseminado, ou incluso a casas illadas totalmente, e 200 metros a instalacións de uso agrícola ou gandeiro. En Galicia, a única referencia que hai a distancias é 500 metros a núcleos rurais. Non se di nada que pasa cos núcleos que están en diseminado, de casas que están illadas, ou de casas que teóricamente son antiguas e pertenecen a núcleos como pasa aquí na Lín, están á beira de núcleos, pero a hora de definir o núcleo urbanísticamente quedaron fora. E, polo tanto, aí non hai ninguna distancia que as protexa. Cando en Europa se está falando en algún dos países que tamén poñen eólicos de distancias 10 veces, maiores de 10 veces a altura dos eólicos, o sea, de 2000 metros, aquí en Galicia, repito, só temos esos 500 a núcleos rurais. A necesidade de unhas distancias axeitadas non é só importante polos efectos que teñen para o benestar humano, para a saúde ou mesmo para a integridade das persoas que desenvolven a súa vida próxima a parques eólicos, senón tamén, lógicamente, das actividades económicas, para as afeccións sobre actividades económicas. En relación co efecto do ruído, para ter unha idea, o Plan Sectorial Actual Eólico de Galicia di que a 200 metros dun aeroxenerador non se producen xa molestias de ruído. E di que o ruído producido a esas distancias xa se confunde co vento. E logo, lógicamente, hai outros efectos que
xa me refería antes a parte do tema do ruído, que se non, por suposto, xa sin entrar en aspectos visuais, paisaxísticos, de patrimonio e todo o resto de aspectos, que nos últimos anos foron obxecto de numerosos estudios e que agora se constata que están aí e que hai que tamén protexerse deles. O famoso agora, bueno, ese efecto intermitencia de sombra, o efecto discoteca, que, según dicen os expertos, só desaparece a máis de 1000 metros, o efecto reflector e descintileo do sol sobre as aspas do rotor, e tamén, por suposto, riscos asociados a accidentes que se poden provocar nas épocas máis frías por desprendemento de anacos de xeo que son lanzados polas alpas, e, por suposto, tamén non se poden descartar que en algún momento pode haber un accidente por o desprendemento das propias aspas. E nada se contempla no plan eólico sobre todo eso. En o que respecta ás actividades económicas, a afección a actividades económicas, resulta absolutamente demoledor que o Plan Eólico Sectorial de Galicia sosteña que as actividades primarias nin a industria non se ven afectadas en absoluto, nin a agricultura non se ven afectadas polos parques eólicos. E só se preocupa do turismo da costa. Di textualmente no seu apartado 3.6 protecciones turísticas que es posible aceptar de entrada que la única actividad económica sensible a la implantación de aerogeneradores es el turismo. Se puede descartar la agricultura y el resto de actividades primarias, también la industria y la mayor parte de las actividades urbanas. Esto, vamos, es absolutamente inadmisible. Entonces, pues bueno, parece evidente que esto se debe modificar, se debe hacer canto antes. Yo que se pide aí, instar a Xunta de Galicia a modificación urgente do plan sectorial eólico, xa non só logo no tema de distancias, senón adaptalo a normativas actuais, aos efectos actuais dos aerogeneradores, etc. E segundo, trasladar o acordo das forzas políticas que compoñen o Parlamento de Galicia para que entre todos cheguen a esa modificación tan necesaria. Nada, a primeira. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí, son temas que xa na moción esta que aprobamos conjuntamente no anterior máis pleno, no pleno extraordinario que fixéramos. Respecto dos eólicos, esta argumentación estaba sempre en riba da mesa, nas peticións non xa compartimos, efectivamente entendemos que mellorar todos estes aspectos e, sobre todo, non pensar, porque bueno, percibo que hai unha sensación de que todo está solucionado, de que non se van poñer estes parques e nós, desde logo, o que decimos é que esta batalla, se se sigue nesta dirección, vai se gañar, pero van vir outras e para que non volva a pasar, pois temos por un lado que dotarnos primeiro de competencias, non? Quero dicir que sexamos capaces en Galiza de ter a capacidade de decidir nós o que se fai, como xeneramos enerxía e como a xestionamos tamén, non? Que esa enerxía que a máis é necesaria xestionar, pois, desde logo, revirta no noso país e que, desde logo, non teña tampouco, faltaría máis, ese impacto en termos medioambientais que, desde logo, non se pode permitir nin é debatible para nós en ningún momento, non? Pero entendemos que unha cuestión tamén é que se non actuamos sobre o tema competencial, pois vamos volver a seguir tendo problemas. Por lo tanto, todas estas cuestións de distancias, das consecuencias tamén onde se queren colocar, moitas veces de falar coa boca grande, non? De que queremos un rural vivo e despois, por outro lado, e metemos este tipo de modelos, pois son totalmente antagónicos, non? Por lo tanto, non vamos a apoiar a moción esta. Moitas gracias. Turno para Compromiso. E me cuña a palabra. Simplemente, escoitaseme, sí. Simplemente anunciar o noso voto a favor da moción dos compañeros do PSD. Moitas gracias. Ben, vamos a ver. Sobre este tema, Cristóbal, eu quero facer unha serie de consideracións. Probablemente, a ver, é un tema que me preocupei de informarme o mellor que pude,
E é un tema que eu vou lle dar a miña opinión onde está o problema. A ver, independentemente de que eu quero lle poñer isto encima da mesa para que reconsideren a moción e incluso que podamos preparar unha, si queren, conxunta, onde se pode instar a Xunta algunhas cousas, pero aquí, sobre todo, quen hai que instar é o Estado. A ver, o problema que estamos tendo, todo se desgranou polo problema dos macroparques, que pasan de 50 megavatios. Iso foi a nai do problema, a nai do año, que, por certo, non está solventado, porque agora nos alegamos, a Xunta alegou, pero o Ministerio aínda pode seguir, porque aínda que houbéramos alegado en contra, porque ten competencias. Aquí, estes macroparques, nós tuvemos o problema aquí na comarca do Deza, con estes de Valde, Monte dos Porcallos e Marval do Folgoso, pero é que iríamos ter con Céfiro, con Brisa, e co outro que se fai aquí, non me acordo como agora o nombre, que eran os tres eran os tres desta empresa, como se chama, non me acordaba. Bueno, de Grenalia. Eran os tres de Grenalia que tamén estaban prácticamente solapando eso. Aquí vamos ter o problema. E aquí hai unha pugna, hai que decirlo, entre os gobernos autónomos e o goberno do Estado. É a puñetera verdade. O goberno do Estado non debería sacar nada para ninguna autonomía, aínda que a lei o permite, e por moito que pase 50 megavatios, sin ter un informe previo da comunidade autónoma. No caso de Galicia, dos que máis regulados están. Porque, mire, señor Fernández Vázquez, a lei eólica de Galicia estará vetusta. Eu non digo que non, pero tamén lle digo que outros non teñen ninguna, e nós polo menos temos unha. E ten definidos os anos. Que ocorre? É certo, galega, pois, por exemplo, dice que non, o sea, que as distancias que habría que reconsiderarlas. Estou de acordo con vostede, compro eso. Pero tamén non é menor certo que os ADES que marcou a Xunta de Galicia prácticamente non teñen ese problema. Por que? Porque xa non os marcou cerca dos núcleos rurales. Por que non ven o problema? O problema, Cristóbal, ven exactamente porque, digamos que as zonas onde se marcaron os ADES están copadas, entonces as grandes empresas, sobre todo fondos de inversión, veñen onde se pode poñer, e por eso os deu os dous parques de Lalín. Entón, o Ministerio debería sacar eso sin consulta á Xunta? Non. Entón, a lei eólica da Xunta pode ser mellorable? Sí, pero vamos ao primeiro. Sabes, os espazos eólicos que están marcados pola Xunta xa están prácticamente todos fora de núcleos rurais. Todos, prácticamente todos fora. Que ocorre? Que aquí, ao metelos nos núcleos rurais, os parques que, digamos, que saca a exposición o Estado, é onde, digamos, parece que ten unha IVA o da Xunta. É claro que ten unha IVA, porque podía poñer, efectivamente, a 200 metros dunha casa, pois, ainda que ten diseminado fai ruído, a 500 metros fai ruído. Dos núcleos rurais, por exemplo, poñelo a 1000 metros, pareceme ben. Das casas sin diseminado a 500 metros, pareceme ben. Das explotacións agrícolas a 200 metros, pareceme ben. Nada que obxectar. O problema é que os ADES que ten feita a Xunta de Galicia xa marcan esas distancias. E, por tanto, o que non se deberían é poñer ningún parque eólico fora dos ADES. E senón que estudien os ADES e que os melloren e que os amplíen se queren. E se é posible, non o sei, do punto de vista medioambiental. Entón, vostedes aquí instan a Xunta de Galicia como se a Xunta de Galicia fora o problema. Non. Nestes momentos o problema é o Estado. Por qué? Mire, nós temos agora este problema aquí en Goiás, en unha feira, pero é que esta semana saliron a información pública outros 4 macroparques do Estado, chamase Orzal, Tornado, Veloiras e Pedravante. Estes 4 macroparques que saen a exposición teñen o mesmo problema que tiñen o de Lalín. E vin hoxe na prensa a mañán, así ollando así por encima, que unha asociación ecologista xa se votou contra eles porque están tendo o mesmo problema que aquí, exactamente o mesmo. Están fora de ADE. E ao estar fora de ADE, claro que hai moitos problemas. E se ti colles os que se poñen fora de ADE,
Claro que deixan a lei galega caducada, pero é que se están nos ADES non queda tan caducada. Porque, mire, imagínense, vamos coller o noso concello, que é o que mellor coñece, e vostedes tamén o coñecen perfectamente. Coñemos o noso concello e decimos, a ver, o ADE do Carrio, perfecto, está ali ao lado de Bermés, vostede sabe de primeira mão, está ali ao lado de Bermés, a distancia que hai con respecto ao núcleo rural onde vive vostede debe ser xusta, non debe sobrar moito ali, e despois coñemos o do Candán, o que hai metido cerca de Zobra, xa o coñecen vostedes tamén, están a 500 metros, pero ali sí que, digamos, ali hai bastante máis ruído que en Bermés ou que en Meixome, sin dúbida. E logo collemos o outro que esa zona ainda está sin poñerlle parques, que tampouco está despoblada, que é entre Larín e Urixo. Quero dicir que os ADES que se marca a Xunta de Galicia xa prácticamente non fai falta marcar esas distancias aos sitios, pero que non sobraría marcalas. Eu estou de acordo, pero que o mellor había que revisar algúns aspectos da lei galega, pero sobre todo o que habría que facer é revisar que o Estado non saque extremacos para que fora de ADE. Entón, eu propoño unha transaccional. É dicir, ustedes cambien o punto 1 e poñémoslo ali. Instar ao Ministerio de Transición Ecolóxica a que non dé trámite ningún proxecto de parque eólico que incumpla a lei eólica galega ou que se asente nos espacios que non sexan ADE diseñados pola Xunta de Galicia para evitar que sexan os concellos e a mala Xunta que se teñan que estar opoñendo constantemente eles gastando cartos. Porque nós opoñernos ao parque ese costou nos cartos. Cando unha consulta do Ministerio á Xunta, iso dixo un amigo conselleiro. Dixo, mira, se houberan feito algo tan sencillo como mandarnos unha consulta previa a nós solos para ver se estaba dentro, se chocaba contra algunha normativa galega, ou houbera chegado porque que non se houbera tramitado. Imagínense, houberase aforrado unha movilización de veciños, houberase forrado uns cartos do Concello para as alegacións, houberase forrado o informe da Xunta, houbera chegado co informe da Xunta. É dicir, estes parques non se poden poñer, punto. E xa non nos tramitar. O problema é que o Estado, o Ministerio, todo o que lle cheguen ali tramítanos. Mañá agarro eu un indocumentado nesa materia e fago un proxecto dun parque e mando para ali e tramítanos sin máis. Que non. O Ministerio tiña que ter uns filtros. Iso dixo a min a Asociación Eólica Galega. O Ministerio tiña que ter uns filtros mínimos para sacar a exposición. Porque houberan, aforraríanlle moitos cartos, moitas complicacións. Claro que nesta historia, pois a Río Revolto, ganancia de pescadores, tamén hai quen pesca, sin dúbida. E as empresas fan eses proxectos que os fan como churros, e os consultoras que son os que se dedican a facer os informes de impacto ambiental por aí, pois estánse forrando. Estánse forrando porque en toda España están metendo cantidad de parques, porque o Ministerio dice que dá as máximas facilidades para facer estes parques. Entón, vamos a poñerlle nombre ás cousas, señor Fernández Vázquez. Aquí o principal responsable para que non se tramiten os macroparques, que son os que pasan de 50 megavatios, é o Goberno do Estado. Por tanto, a Xunta pode actualizar algúns aspectos de distancias a por a lei galega? Dígolle que sí, estou de acordo con vostede, pero o que estou de acordo é que o que non cumpla que non hai nin que tramitalo. Para que van tramitar eses parques? Nós estamos tendo este problema. E agora mesmo estes outros que deben estar alá pola zona do norte da Coruña, estes que acabo de tomar nota, viñoxe no periódico Orzal, Tornado, Valoira e Pedravante. Eses teñen o mesmo problema con nos. Están fora de ADE, as poligonales, nin siquiera as poligonales están metidas un pouquillo dentro de ADE. Porque aquí ainda tiña algunha poligonal que ainda collelle unha naco. Entón, a ver, aquí quen ten que parar isto, señor Fernández Vázquez, e aí non lle queiran arrimar tanto as súas sardiñas, que ten que parar este un Ministerio de Transición Ecolóxica. É dicir, eu para darlle a un proxecto de exposición pública exixo que o Goberno autónomo me diga se vai contra a lei da zona, da súa comunidade ou non. E se vai contra a lei xa non tramitalo. Oye, se cumple a lei de cada comunidade autónoma que despois o tramiten, a mí parece o máis normal do mundo. Os promotores teñen todo o dereito do mundo e estamos vivindo nunha sociedade donde hai que respetar as reglas do xogo. Agora, neste caso, o problema que estamos tendo en Galicia
son todos estes, por estar fora de ADE. Os que están dentro de ADE, oye, podémoslos negociar e vestir e todo eso, porque eso é facilmente arreglable. Ali no Carrio, queren aumentar o tema do Carrio, pois moi ben, ali hai parque eólico, entonces eso é negociable, podese mirar, poñer máis distancia, vale? Cando haxa que repotenciar, ou poñer novos generadores, como é o caso que queren poñer de Ourumais, como vostede ben sabe, e que bueno, que aí podes alegar, probablemente o que dicían vostedes, non creo que non debería haber ningún problema, porque además é a mesma empresa, non lle vexo lógica a que o fagan como queren, como puxeron no proxecto, por tanto, eso é arreglable. O que non é arreglable é que che concedan un parque destes grandes no medio dunha aldea, no medio dunha parroquia. Iso é o que non é arreglable. E iso evitábase. Era dolor de cabeza, pero o dolor de cabeza non é o problema. O problema, señor Fernández Vázquez, é que costou cartos. Por certo, dicir que todos os informes que fixemos nós están nos pedindo outros concellos, estamos mandándose a todos dunha maneira gratuita, faltaría máis, e que están valendo para discurso para moitos, porque o problema non ten a línea. Ten a línea todos aqueles que van poñer. Por lo tanto, a ver, a moción parece que aquí, que a responsabilidade que nos está creando agora, basicamente, é do Estado, que vostedes arriman ya coa súa sardinha, eu entendo, é o seu partido, pero vostedes aquí, ninguna crítica para o goberno do Estado, que é o que ten a gran responsabilidade, é a crítica para a Xunta para que arregle a lei galega. Home, sí. Arregle a lei galega, por certo, que o Estado non lle fai ningún caso. Se poderíamos, polo menos, estar en un Estado a que lle faga caso ás leis autonómicas. Ben, ten a palabra, Cristóbal. A ver, o Estado non lle pode impedir ás empresas que manden proxectos de parques donde estimen oportuno. Outra cousa será despois que finalmente se conceden esos parques. Pero non creo que legalmente lle poida prohibir o Estado a empresa. Non, se non me gusta a min ou se non sei que, non. Eu expliqueime mal, Cristóbal, expliqueime mal. Eu que queria dicir é que fixeran, antes de sacar a exposición pública, que fixeran unha consulta previa a autonomía, nada máis. É dicir, antes de sacar a exposición pública, por exemplo, o parque de Porcallos, que houberan preguntado a Xunta, este parque cumpre? E se lle di que non tramitaran, é o que pido eu. Digamos, a única modificación que se pode, digamos, que me parece lógica, pois sería do Estado que a partir de agora, porque antes xa están, pois que non se, na medida posible, ou na medida legal posible, que non se tramiten parques en zonas ou en autonomías que teñan legislación que o impida. Nese sentido, desde logo, o Ministerio non vai a permitir estes parques se non cumpren a legislación autonómica. Pero os montes, aínda que sean ADES, e nós temos aquí un ao lado, as distancias que temos os eólicos nestes momentos da Xunta, agora, cando cambien e nos poñan outros mastodontes, pois vamos a estar a 500 metros de un elemento dese tipo, cando deberíamos estar a bastante máis. Entonces, nos ADES non se está respetando ou non se está respetando a distancia que debía respetarse a núcleos e a casas. Entonces, a necesidade de modificar isto sigue en pé igual. E logo non sei que, porque se fai unha diferencia terrible entre macroparques e parques da Xunta, porque de un macroparque a un parque da Xunta hai 1 megavatio de diferencia. Así de claro. Entonces, se mañá ven un parque de 49 megavatios pos Porcallos outra vez, volvemos a estar na mesma historia. Garante a Xunta de Galicia que eso non nos vai a tramitar? Sí, Cristóbal, sí, por suposto. Esas garantías debíamos... O que está fora de ADE a Xunta non o tramita. Vamos a ver, mira, a lei galega impide, é dicir, o que está fora de ADE a Xunta non o pode tramitar. Solamente pode tramitar aqueles que lle chaman proxectos tractores, que xa expliquei que xa o das Pontes a pouco máis. Pero estamos tramitando en ADES cumprindo unhas distancias ridículas. E non... Mira, perdón, Cristóbal, eu se te parece, como aquí, eu se te parece, propóñoche unha cousa. Deixamos a moción a maiores para o próximo pleno, non conta, deixamos a moción a maiores para o próximo pleno, e miramos esta moción, metémoslle a cada pau a súa vela, a Xunta que cambie o que teña que cambiar, e ao Goberno que non tramite
os chismes. E levámola conxunta entre o PSOE e máis nós, e chegamos a un acordo sin problema ningún. Eu estou de acordo contigo con as distancias. Cando se repotencian os parques, as distancias teñen que ser maiores, totalmente de acordo. Imagínate o carrio que conoces ti, cando se repotencie, poderánse poñer os moños onde están alá encima do carrio, pero os que están aquí máis cerca do lugar, pois non. Pero é como a repotenciación vai significar que de cada 7 mudiños sobran 6, pois non hai problema ningún en poñerlo máis para arriba. Quero pensar que eso sería fácil arreglo. Entón, se realmente queremos contribuir a arreglar, a intentar poñer o noso grau de area para arreglar o problema, sentámonos, explico que non é porque sepa máis que ti desto, pero levo máis tempo nesto dos eólicos, incluso faremos algunha consulta os abogados estos que nos asesoraron, que non hai ningún problema, e fala ti conmigo para que vexas que non hai trampa nin cartón, e poñemoslle as distancias, poñemoslle deberes á Xunta e poñemoslle deberes ao Ministerio. E creo que iso é bo porque así levamos unha digamos, poñemos o noso grau de area para poder combatir un problema grave que está habendo en toda España e en toda Galicia. Claro que unha empresa libre de poder pedir un parque onde lle dá gana. Era que tiña que haber antes da exposición pública un filtro previo, que é o que pido eu. Ese é filtro previo, non máis, non pido outra cosa. E o Ministerio sabe o filtro previo, e a Xunta di que non, xa non o tramite. Porque agora, de que vale que o tramitara a Xunta informara en contra? Repito, non haber tramitado. A nós doemos a cabeza, con os cuantos. Outros doeulle menos, pero eu movimos o que puden, porque saben como foi todo o proceso. Concho, e a Liga estamos 5.000 euros. Non, 6.000 euros para esta historia. Entón, se che parece, Cristóbal, recóllelo. Quedamos unha tarde, tía máis eu. Explícoche o que eu sei. Explícoche do meu punto de vista onde está os problemas reales. E despois, fálalo co teu grupo, míralo, e poñémoslle deberes nun punto a Xunta e noutro punto ao Estado. E vai de mutuo acordo, e creo que iso é facer as cousas ben feitas. Sobre todo, estando como estamos nunha armonía que hai tempo que non estamos aquí. Parece? Por esa parte non hai ningún problema en... Vale, pois unha tarde, chámote, e vémolo. Pois, bueno, se hai consenso, que será o mellor, e se non, pois, basicamente, manteríamos a moción. Pero, en principio, de logo, por nós non queda intentar. Entón, se vos parece, esta moción quedamos para o próximo pleno. Imos ca seguinte. Moitas gracias, Cristóbal. Imos ca seguinte, que é moción do BNG, reclamando a recuperación inmediata da ambulancia convencional de apoio en Lalín para a dotación dunha ambulancia medicalizada. Tes a palabra, Paco Vilariño. Aí está vostede na súa salsa. Moito nos leva dado ca ambulancia. Eu, se vos parece... Todos os días. Digo, este tema de retirar mocións non vos parece mellor retirarlas antes de discutilas, porque me parece bastante ridículo ir á segunda intervención para retirar unha moción e a unha, e menos mal que empezamos ás 9. Digo, me parece máis lógico ao revés. A sintonía entre o PSOE e o Goberno está ben, Javier. Non, a sintonía entre o Goberno e o PSOE non é gran cousa, así que... Entón, non digo que cando se ofrezca retirar que se ofrezca antes, para non debatir e que non valga para nada, digo eu. Vale, no, pero é un tema importante, Paco, porque, a ver, eu creo que, é dicir, aí si realmente, eu creo que podemos arreglarlo. Os concellos temos todos o mesmo problema, non é o de la línea. Todos. A postura do BNG é nítida, digo, non me convences a min diso. Vale. Non digo pola moción en sí, digo porque, hombre, evidentemente estamos no segundo turno dunha moción e nada, pois volvemos para... non valeu de nada. Bueno, é igual. Non, no segundo turno non, que eu propuxo na primeira turno. Non, era o segundo turno este. Non, bueno, vamos a... Propuxo non na miña primeira exposición. Veño, continua, por favor. Vamos ca túa. Sí, nada, efectivamente, pois xa non sei cantas veces o BNG trouxe isto aquí, pero, claro, é unha cuestión que non nos imos cansar de presentar porque hai modificacións sobre a situación. Claro, cando nós pensamos que non se pode ir a peor respecto á dotación que temos de asistencia de transporte terrestre para a nosa veciñanza, pois vemos que a Xunta supera as perspectivas máis pesimistas. E como xa anunciamos en varias ocasións e por parte da Xunta e por parte vosa, e me agardo para a segunda intervención, pois o negades, pois agora estamos na peor situación de toda a historia desde que hai este servizo no noso concello, respecto a que non só, obviamente, non se conseguiu que
se dotara dunha ambulancia medicalizada para a nosa comarca, que é evidente que non, senón que lonxe diso, a resposta, despois de mentir en sede parlamentar, incluso o propio presidente da Xunta, a unha pregunta e unha iniciativa de Ana Pontón, por tanto do BNG, pois vemos que aquel anuncio, despois de lamentar unha morte precisamente por non ter a atención asentada o veciño do Zón, pois vemos que quedou nunha auténtica mentira, unha auténtica irresponsabilidade, e este vehículo que para nós pois é un vehículo como se chama de apoio, que desde logo non é a solución a nada, pero que non é a solución a sustituir ou argumentar que non necesitamos unha ambulancia medicalizada, pero é máis que evidente que quedar sin el nos deixan peores condicións, non? Por tanto, neste momento, esta comarca ten só dúas ambulancias de soporte vital básico, unha con base en Silleda e outra con base en Lalín, para atender a toda a comarca. Vemos como en reiteradas ocasións, desde que incluso se despediu ao propio traballador que facía ese servicio deste vehículo de apoio, pois non se fixo absolutamente nada. O único que se fixo por parte da Xunta era cando o BNG denunciaba, pois lle obligaba a empresa concesionaria a darse toda a mañá unha volta por Lalín para que se visualizara o vehículo, pero que é máis que evidente que agora nin iso, non? E nós, insisto, se se nega a máxima, pois que se fale dos partes, e nós así o faremos, que este vehículo de apoio presta en Lalín. Nós non estamos dicindo que non veñan a Lalín, faltaría máis ambulancias de apoio, outras ambulancias de soporte vital básico. É máis que evidente que sí, é cada vez máis habitual, pola carencia das que temos aquí, no noso centro de saúde, ver ambulancias que non teñen base aquí, é máis que evidente. Pero iso que supón? Iso supón pois, uns tempos de retraso que desde logo son inasumibles a todos os efectos e que nos sitúan totalmente desatendidos e que, ademais, pois nada, estamos vendo como un servicio tan importante pois se mira única e exclusivamente en termos de rentabilidade económica e non, desde logo, en termos de salvaguardar as vidas das persoas, que é o que estamos a falar, que somos sabedores de sobra, que a línea entre a vida e a morte en moitas ocasións depende do que se a ambulancia tarde ou non en chegar e, desde logo, dos medios que teña. Por iso falamos que non é o mesmo unha ambulancia medicalizada, non é o mesmo unha ambulancia de soporte vital básico e non é o mesmo un vehículo de apoio que, insisto, é xa o último que nos retiraron, que só está dotado con unha persoa que é máis que evidente que se esta persoa ten que atender servizos como está, pois nin esa persoa se vale, ese técnico se vale, desde logo, para, nin tan siquiera, para poder transportar ou desplazar a persoa, senón, desde logo, darlle ningún tipo de atención, porque a persoa ou conduce ou atende o paciente, non? E isto, pois entendemos que estamos, insisto, na peor das situacións, que o Concello, nos, obviamente, o Parlamento trasladamos unha batería de iniciativas a este respecto no pasado mes, unha vez máis, a ver que se nos contesta por parte da Xunta, pero que en todo caso entendemos que o Goberno Municipal non pode mirar para outro lado, pero non pode mirar para outro lado en termos de, apoio, non apoio, depende de como vos tiro aire iniciativas deste tipo, pero despois non concretizo nada. Nós temos, ademais, un compromiso, como BNG, que levamos a máis especificado no propio programa electoral, fomos a única forza política que así o especificou e que incluso veo aquí a nosa candidata Ana Pontón en persoa na propia campaña a visualizalo de que o compromiso de dotar a nosa comarca dunha ambulancia medicalizada con base na lei. E, polo tanto, pedimos millora, pero xa, es que, claro, dentro deso que dábamos como que era necesario, nunca agardábamos sinceramente que a situación fora peor, que nos ainda nos restaran máis medios dos que houve aquí. Lembrar que houve, non fai moitos anos, até 3 vehículos de apoio, por lo tanto, nos damos conta do que cambia a situación e que é máis que evidente que con unha ambulancia para 4 concellos como a que ten base na Lalín, pois é moi difícil, moi difícil
pois cumplir os mínimos, non? E, desde logo, eu creo que a única diferencia marcan que os traballadores do propio servizo e a entrega que fan é o que moitas veces pois cubre esas carencias evidentes que hai, non? Por lo tanto, insisto, entendemos que temos que seguir nesta loita. O tema da sanidade, efectivamente, eu sei que a vos, como tedes dito, que parece que temos aí unha inquina especial, entendemos que non hai que optimizar recursos políticos na defensa dunha sanidade pública e, neste caso, en concreto, no tema do transporte, pois, claro, é o colmo, non? Precisamente que este vehículo non lo retiraran e é o colmo que este goberno que non abrirá a boca en absoluto para reclamar que isto non aconteza, non? Porque eu creo que é totalmente intolerable. No anterior, bueno, non quixeche. Quero dicir que eu de verdade vos lo digo, isto debía estar fora do debate, pero claro, a mí me foi moita gracia, non? Porque cando metemos esta moción e dices outra vez, pois, o gallá, non teñamos que meter nunca máis unha moción pedindo estas cousas, non? Pois que a dura realidade é que aquí o único que nos salva, como sempre digo eu, é o factor sorte. E o factor sorte, pois, dá hasta onde dá. Hasta onde dá. E un día vai haber que lamentar a perda de vidas porque o factor sorte xa non está do lado da veciñanza. Eu non quero que a vida dos nosos veciños dependa de que si teñen máis ou menos sorte. O que quero é que, desde logo, ter os medios como teñen outros veciños, nem máis nem menos, como teñen outros veciños de outras comarcas deste país para, desde logo, ter unha boa atención para salvar nin máis nin menos que as vidas e que, desde logo, por vivir en Lalín ou vivir no noso rural, estamos falando de desplazamentos co hospital de referencia que superan en moitos casos os 40 minutos, pois teñamos menos oportunidades que outra xente que vive en outras partes do noso país. Moitas gracias, Paco. De turno para o PSOE, quen intervén? Por parte do PSOE, quen intervén? Perdón. Sí, Crespo. Vale. Santalla, ten a palabra. Estou pendiente de unha chamada moi urxente e se me chaman, continúa Marilú, xa o temos... Vale, de acordo. En todo caso, nós con este tema non vamos a utilizar moita retórica, porque o primeiro, eu creo que coincidimos moitas veces, incluso toda a corporación do Pleno, da necesidade de unha ambulancia, al menos de soporte vital básico, mientras non se consiga unha medicalizada. Desde o PSOE, da primeira moción, me recordo a primeira moción que fixemos no 19, xa por mes de xullo, non sei se era o primeiro pleno, non recordo moi ben, pero creo que hasta así, primeiro ou segundo pleno, xa trouxemos unha moción co tema da ambulancia. Me recordo tamén daquela moción donde se nos adelantou por a izquierda e nos encantados da vida, que é difícil que nos adelanten por a izquierda, pero encantados da vida, pois que o mellor era unha ambulancia medicalizada. Adiante, nós nunca estamos en contra deso, sino todo o contrario, como sabedes, agora estamos utilizando a do Salnés e a do Arbanza e aquí chega cando chega. E é absolutamente necesaria unha ambulancia medicalizada. Eu nesto, pois casi plantearía un tema de país, non sei como chamarlle, un tema de concello que nos afecta a todos, un tema de país, porque é das cousas que a xente necesita, que a veciñanza valora, é que realmente temos un servicio absolutamente insuficiente. Por a nosa, ademais, nós vivimos no rural, en áreas rurales, incluindo os concellos que conformamos a ambulancia de Lalín en estes momentos, que é Lalín, Agorada, Rodeiro, Dozón, e, polo tanto, a dificultade de facer o servicio é maior que pode ser, por exemplo, nunha urbe. O tempo que tarda unha ambulancia a facer o servicio nunha zona rural tamén é maior que nunha urbe, pois ten que desplazarse a zonas donde as distancias xa son largas, pero os camiños tamén son os que son. Todos podemos estar en estes momentos pensando en calquera parroquia de Lalín, Zobra, Palio, calquera. Non é desplazarse só a Lalín, senón que despois hai que desplazarse ás parroquias. Por iso, a mí me gustaría, de verdade, ao noso grupo, me gustaría
máis alá da retórica que nos vamos a repetir, todos e todas, que nós xa avanzamos tamén que despois de esta, que a vamos a apoiar, presentaremos outra, e que ademais vamos a debatila no Parlamento, xa tamén o planteo, pero se fose apoiada ás veces que faga falta por este pleno hasta conseguir ese servicio vital e básico para a nosa veciñanza que se botou moitísimo de menos, ademais, durante esta pandemia e onde reiteradamente estamos vendo casos, todos estes días. O outro día, me parece que en Xaxán tardou, por os datos que me pasaron, tardou 2 horas. O outro día no centro de Lalín, 45 minutos. Na Plaza da Marina, fai nada, gracias tamén aos municipais e a xente, pero tamén tardou un montón de tempo. E a diario están vindo as ambulancias de outros concellos, como o Carballiño, que ten 2 ambulancias, como a Estrada, que ten 2 ambulancias. É dicir, é menos mal que veñen de aí, pero tardan moito tempo. Non me estendo, insisto, na retórica porque non fai falta. Xa falamos moitas veces desto, o único que fai falta é conseguir outra ambulancia al menos de soporte vital básico mentre non veña unha ambulancia, mentre non consigamos unha ambulancia medicalizada, pero que veña o antes posible. Ese é o que piden todas as veciñas e todos os veciños. E por iso vos planteo tamén un tema de todos e a ver se é posible a base de insistir, a base despois cada un de nós ten que facer a política que ten que facer non cada menos de medida, pero agora, neste pleno, avanzar cun acordo unánime da necesidade que ten Lalín de novo de outra ambulancia como mínimo de soporte vital básico mentre non consigamos esa ambulancia medicalizada. Moitas gracias, señor Santalla. Por parte do compromiso, non fala. Señor Cuña, ten a palabra. A ver, perdona. Dalle. A ver, espera. Dalle ahora, aí está. Digo que en 30 segundos. Dame a sensación de que o debate da ambulancia medicalizada comeza a ser como o tema do precio da autoestrada. Estamos todos de acordo, falamos todos en termos semellantes e non acaba de haber un avance por parte de quen o pode facer. E isto é unha mágoa porque é unha cuestión de saúde. Eu, aparte de apoiar os argumentos incuestionables que fixeron os nosos compañeros, eu agardo que isto sexa posible antes xa, porque a verdade é que tiña razón Paco cando di que estamos dependendo moitísimo do factor sorte e seguramente teremos a ambulancia medicalizada cando antes das seleccións se inaugure o Centro Integral de Saúde. Antes o vexo complicado, pero a mí o que me gustaría é que, como sei que o goberno de Lalín, no fondo, está a favor desta medida, que fagan as xestións necesarias para que isto sexa posible antes posible. Nada máis. Muchas gracias. Eva Montoto ten a palabra. Eva, esa palabra. Hola, bo día a todos. Nada, eu, como sabemos nas comisións informativas, obviamente este é un tema máis que debatido xa por todos. Eu penso que non é xusto de que non se fale de que o goberno municipal non está comprometido ou non está preocupado. Penso que demostramos en todo momento a nosa preocupación en todos os ámbitos e especialmente no sanitario e obviamente eu penso que todos deberían saber e a veces a vostedes lle gusta xogar a terxiversar ese tema, pois a todos deberían saber que non é unha responsabilidade do Concello de Lalín nin o que acontece a nivel sanitario coa ambulancia, nin outras moitas cousas que pasan no centro de saúde, inda que vostedes lle interese inclinar a balanza hacia a nosa responsabilidade que non temos. Compartindo que o goberno da Xunta é das mesmas siglas que nós, eso non quita que vostedes abusen de responsabilizarnos de cousas que saben perfectamente das que non temos culpa nin para nada responsabilidade. En canto ao tema da ambulancia, eu penso que eu deixei máis que claro en multitude de intervencións miñas, ainda que logo se sacara de contexto, que o goberno de Lalín claro que quere unha ambulancia medicalizada, que é polo que vamos a loitar, polo que estamos loitando, e a diferencia está en como se pide. Eu entendo que vostedes prefiren facer ruido,
prefiren facer notas de prensa, prefiren facer outras cousas, e nós estamos traballando nelo. Saben tamén vostedes da dificultade que isto supón cando hai un contrato vixente que remata no 2023, pero pese a sabelo, vostedes queren seguir aproveitando a situación. E non suficiente con isto, a min o que me sorprende, e aseguro-vos que iba a ser supercordial en este tema, porque é que estou a favor e non temos moito que decir, pero é que ao final me facedes ao final teño que decir o que penso, porque como decíades vos tamén, é que se non o digo revento. E é que o que non entendo é que raio pasou fai 2 anos. Fai 2 anos as cousas cambiaron totalmente. Pasamos de haber unha única moción en 4 anos a que de repente isto é un continuo. E non foi que empeorara a situación sanitaria en Lalín, nin a disponibilidade de ambulancias. Ou quizás sí. E o que vou falar é do seguinte. O sea, a diferencia foi que no pliego agora se contempla unha ambulancia de apoio que nunca se contemplou. E que pola nosa parte lle estamos reclamando ao 061 e ao Sergas que cumpla a súa parte do pliego esa empresa, e eu non teño nada que a mí non me importa se esa empresa ten máis ou menos rendabilidade, a mí dame exactamente igual. Eu o que quero é que cumplan co pliego que teñen que cumplir, así o transmitimos, e incluso a miña intención era propoñerlle ao señor Paco Vilariño que nese primeiro punto pois puxésemos que lle solicitamos ao 061 ou ao Sergas ou a quen competa que se sancione ou penalice coas medidas que teñan a súa disponibilidade a empresa cando non cumpla coas condicións do pliego. E esa era a miña transaccional, para que vexades que para nada iba en ningún tono sospeitoso, pero tamén é certo que o que non podemos deixar pasar por alto é que, ademais da necesidade que poida haber dun incremento ou unha mellora na asistencia sanitaria referente ás ambulancias en Lalín, o que está claro é que tamén se está facendo unha utilización política continua. Porque, repito, somos a mesma población, coa mesma xente envellecida, cos mesmos problemas, e votaron 4 anos calados, absolutamente calados, e agora falannos de compromiso do goberno local. Entón, eu o que lle pediría, por favor, que con este tema, e levo pedido moitas veces, que non se fixese a sangre que se quere facer a veces, e que non se siga insistindo en algo que sabedes perfectamente que estamos traballando en él, que somos os primeiros interesados en que eso se consiga. Unha, a nivel político, claramente, sería un gran logro e é un logro que queremos traer para Lalín. E dúas, porque nós tamén somos usuarios, nós e as nosas familias, algo que moitas veces vostedes queren facer pensar que non é así. Co cal, nós estamos a favor, é algo polo que vamos a loitar sempre o estivemos facendo, e o que saben vostedes é que non estamos de acordo na utilización política e nas maneiras de pedir o que utilizan vostedes. E esa é a única diferencia entre vostedes e nós. Pero a diferencia non é se queremos ou non queremos unha ambulancia medicalizada, e aí non está o debate, porque todos estamos de acordo en que o queremos. O que sí, eu non sei se a culpa é da empresa, se é do 061, se é dos Sergas, se é dos traballadores, se é dos políticos. Eu o único que sei, e o que está claro, é que tendo a mesma situación que tiñamos fai 6 anos, agora este é un tema recurrente e continuo, cando durante 4 anos vostedes o único que fixeron foi levar unha moción ao pleno. Foi o único que fixeron en este tema. E a min, persoalmente, moléstame, porque estou traballando e estou con reunións e estou con cousas, e non, unha cousa é que non salga con unha pancarta a reclamalo, e outra cousa é que non este intentando e presionando para que todo isto se consiga, porque obviamente é algo que queremos, e por esas non vou a pasar en ningún tema sanitario, porque nos tachen de falta de preocupación ou de falta de compromiso. Dende o goberno local queremos todas as melloras que se poida, e así estamos demostrando con outras melloras que se están a ver no noso concello no eido sanitario, que non foron por un gran logro seu, e ao mellor tampouco por un gran logro noso, pero asegurolles que máis noso que seu na maior parte deles, e que, polo tanto, non seremos sospeitosos de non querer mellorar a sanidade en Lalín. Señor Paco Vilariño, o único que quería decirlles é que creo que a situación non cambiou nos últimos 6 anos, pero sí que cambiou considerablemente o seu empeño en que isto teña unha visibilidade que a necesidade seguramente era a mesma fai 6 anos que hoxe, e que eso é o que non comparto, e sábeno, e é o que lle critico, e polo resto... Moitas gracias, Eva. Vai terminando, por favor. Estamos totalmente de acordo, e a mí gustaríame que, se lles parece ben, añadirlle no punto 1, máis explícitamente, que se penalice ou sancione cos mecanismos que teñan a súa disposición a empresa se non cumple as condicións do pliego. Moitas gracias, Eva. Moitas gracias.
Paco ten a palabra. Sí, a ver, exercicios de escapismo neste tema os xustos, non? Bueno, eu agradecerlle ao voceiro do PSOE cando di o de que se adiantamos pola esquerda, non? E que é iso? Os do bloque adelantades pola dereita ou pola esquerda? Nos adiantamos o que se poida. Pero, en todo caso, digo que hai unha cuestión aí do que di Román que eu quero puntualizar, porque eu creo que ele non quiso decir iso. Pero tal como dixo, non é así, porque, quero dicir, estamos utilizando as ambulancias medicalizadas do Salnés ou Barbanza, non? É así, Román? Non sei se me escuta. Román, estáche preguntando Paco Vilariño. Douche a palabra. Sí, sí. Sí, bueno... Hombre, a ver, quero a ver se me equivoquei no... No, eu explicarche, Román, porque igual deronche malo dato, digo desde a máxima cordialidade, que non é certo, no Barbanza non hai ambulancia medicalizada e a do Salnés... Perdón, Santiago e Barbanza, Claro, e que dixeche Salnés e Barbanza. Barbanza non ten ambulancia medicalizada. Santiago e Barbanza. E o Salnés non ven aquí, quero dicir, aquí ven a de Santiago, efectivamente, pero non ven aquí ven casi nunca nos últimos anos. Sinto a equivocación e espero que se corrija no... Listo, que non ten máis importancia, digo porque se non dá a sensación de que non temos ambulancias medicalizadas que actúan aquí, é por iso, vale? E non é certo, aquí como moito ven a de Santiago, eu non teño dato exacto, pero nos últimos anos, igual con os dedos dunha man chega, porque as ambulancias medicalizadas, como moito, a de Santiago chega, desplázanse sobre 30 km, eso é o seu protocolo, e como moito chega a Silleda, non? Onde se fai a veces o trasvase, eu lembro-me, incluso fai anos, cando o meu pai lle deron un infarto que fixeran o trasvase da ambulancia precisamente no medio do camiño, non? Digo, aclarar iso porque me parece importante, non? Se non parece que dá a sensación de que nós aquí, ainda que non teñamos unha aquí, disfrutamos dela e iso non é certo. Mirade, Eva, eu creo que non se pode xogar ao buenismo neste tema e ter un grado de hipocresía brutal, vale? Porque, claro, es que senón tamén rebento eu, vale? Porque aquí a reventar, tío, somos doados de facelo. Porque, claro, nos dís, pero logo non vos preocupaba. Es que, mire usted, pero que ten as competencias para que desde logo isto teñamos? E eu arreto a vostede. Si nesos anos de goberno o BNG non levou varias iniciativas ao Parlamento e ao Concello. Reto, dígame que non, e eu no vindeiro pleno lle traigo as datas, obviamente ahora aquí, pois non as teño. En reiteradas ocasións, e en todas as ocasións que o BNG levou onde hai, entende, onde hai as competencias, porque vostede di, non, o Concello non ten as competencias, pero despois resulta que onde hai as competencias que é o seu partido e vota sistemáticamente en contra, e depois di, claro, es que estades facendo política. Oiga, mire vostedes, pero logo que haxe aquí ambulancia medicalizada ou que non retiren a de apoio, que é? Depende dunha ONG, que eso sexa así, verdad que non? Depende do Partido Popular, que vota sistemáticamente no Parlamento galego, sistemáticamente en contra de que Lalín teña unha ambulancia medicalizada. E que é o que toma a decisión de permitirlle a unha empresa que incumpla o acordo, o que ela mesma ofertou, porque nin estaba ofertado no prego, para gañar un concurso. E iso, quen é o responsable? Partido Popular. E eu, que saiba, vostedes son do Partido Popular. Entón, nós a quen lle pediremos explicacións é a quen ten a capacidade política, por eso non sexamos tan hipócritas de querer decir que se fai política con ambulancia. Home, mire vostede, é que a solución é política. Isto é como, claro, cando eu escoitaba que o tema dos eólicos, non, claro, é que queren facer política. Pero de quen depende, non? Quero dicir, a xente que se adica a política e que di que os demais queren facer política, de verdade, é vivir nun país pois difícil de entender, non? Por lo tanto, eu non vou consumir ese argumento porque é radicalmente falso e interesado. E mire, vostedes, para nós, o goberno local non ten as competencias, faltaría máis. Pero o goberno local prometeu e levou no seu programa que quería ambulancia medicalizada e non fixo absolutamente nada. E o goberno local, claro, que ainda me preocupa máis que, claro, seguimos traballando nelo. Home, claro que siguen, pero siguen e aquí, en vez de mellorar, estamos empeorando. E claro que cambiou algo, por certo.
que a peor situación en termos de cobertura de transporte terrestre sanitario a temos agora. Dígame vostede cando Lalín estivo peor que agora. Dígame, porque é completamente falso. Porque, polo menos, vehículos destos de apoio había, cousa que agora non hai. E vostedes miran para outro lado e permiten que unha empresa incumpla sistemáticamente iso. E vostedes saben de sobra que veñen a Lalín todos os días ambulancias de soporte vital básico no seu centro de saúde de outros concellos, polo tanto, aumentando en máis de media hora o tempo de resposta ou vehículos de apoio. E iso lle están vostedes permitindo que un veciño de Lalín se sitúe por riba dos 40 minutos, que é unha auténtica salvaxada, e en moitos casos por máis dos 50 minutos, en que ter unha resposta neste tipo de transporte. Iso é a situación. O sea, que vostede non xogue nin a que facemos política, nin vostede xogue desde logo a acusar a outros que neste caso de verdade que penso que o ten moi difícil de atacarnos por aí. E mire, vostedes podían dicir, home, estamos traballando dele, non mo creo. Que vostede, a ver, vou concretar, que vostede este encima do tema, sí que a creo, vou ser xusto. A ver, quero ser xusto. Podía ter outro argumento, non, quero ser xusto. Que vostede este traballando o tema, pois creo, miro que lle digo. Quero ser xusto, pero cos resultados son máis que evidentes en termos negativos, pois tamén quero ser xusto. E non será cuestión de vostede, pero vostedes terán que plantarse diante de quen non só non nos dota dunha ambulancia medicalizada, sino de quen nos deixa totalmente desamparados, permitindo que un vehículo de apoio, que, insisto, non é a panacea de nada, e na que vostede vendeu ese vehículo de apoio con aquela promesa tan falsa do señor Feijóo en sede parlamentar, insisto, ni máis ni menos, pois vostede vendeu-no como que iba a estar aquí, non sei cantas horas, domingos, sábados, bueno, eu creo que era un 75% que vostede dicía está recollido en acta. Por lo tanto, daquelo hai algo. Foi todo falsedade. E non digo que vostede nos mentira, digo que aquí vostede, o que contou, non se adapta á realidade en absoluto, pero non porque vostede nos mentira, estou convencido que vostede tamén é unha vítima do seu propio partido e da súa propia administración. Por tanto, eu creo que vostedes, que sacan peito para moitas cousas, porque di, non, claro, que o tema de sanidade non é competencia nosa. Hombre, pero calquer cuestión de sanidade que aquí se fai, pois eu sempre os vexo a vostedes vendendo ali o tema. Claro, as cousas malas non son problema de vostedes, pero cando hai algunha mellora, como vostedes din, a venden como se aquí, vamos, descubríramos a vacina contra o COVID. Por lo tanto, hombre, mire vostede, eu creo que aquí xa, efectivamente, todos nos coñecemos e todos sabemos o que estamos. Pero o que, máis alá do debate político, os veciños de Lalín saben a situación a que está. E saben que, por exemplo, o BNG, nunha campaña onde non escatimamos esforzos humanos, recollimos 5.000 sinaturas. 5.000 sinaturas de veciños e veciñas de Lalín, que é máis que evidente, o gallá tivéramos esos votos, nin os soñamos, 5.000 veciños votantes de calquer partido que apoyaron e reclamaron, a través do BNG, unha ambulancia medicalizada para Lalín. Sabe, esos registraronse no Parlamento galego e eu creo que nin se dignaron tan siquiera en ter a máis mínima consideración o seu partido para, desde logo, facelo realidade. Entón non me digan vostedes que aquí non hai apoio, non hai demanda, non hai necesidade. Aquí hai unha necesidade imperante, hai un apoio social imperante e, por lo tanto, aquí hai todas as condicións, todas, porque non me dirán vostedes que un veciño de Lalín, por ser de Lalín, ten menos dereito que un veciño de outras comarcas. Nós sí que nos negamos a pensar que iso ten algún sustento. Negámonos radicalmente. Por lo tanto, insisto, eu creo que vostedes non só teñen que facer o xo paripé de apoiarnos esta moción, sino que teñen que facer o seu traballo e cando vayan esas iniciativas do BNG, que xa saíron públicamente, esa batería de iniciativas do BNG, eu quero non volver a vernos ali vendo como o Partido Popular, esa maioría absoluta do Partido Popular, as bota por terra e nos nega esa posibilidade. Eso sí que me gustaría que vostedes hoxe se comprometeran a iso. Porque sabe vostede que me faltan termos competenciais onde se ten que decidir eso
é precisamente ali. Pero lonxe diso, o presidente que temos, insisto, dixo que aquí va haber unha ambulancia maravillosa e nin tan siquera era maravillosa e nin tan siquera era unha ambulancia e nin tan siquera está aquí. Moitas gracias, señor Vildiño. Turno ahora para o SOE. Ten a palabra o señor Santalla. Bueno, pois tamén de forma moi breve, o que si está claro, señora Eva Montoto, é que posiblemente, eu non sei como era a situación fai 6 anos, non sei, seguramente sería moi parecido, moi igual, ou fai 4. O que si está claro é que a situación agora é complicada. Non hai un solo día que non haxa un problema de retraso cando se pide unha ambulancia. Ni un solo, por os datos que nos van pasando. E non hai nadie que non este remando a favor de conseguir unha nova ambulancia para a LIN e para a comarca. Nadie. Eu creo que nin os sanitarios como pode ser vostede, médicos, enfermeiros, os traballadores de emerxencia, isto hai un consenso total. E a sociedade nos lo está pedindo a diario, nos lo está demandando. Incluso, eu diría máis, señora Eva Montoto, a sociedade nos lo está exixindo. É posiblemente, pois, na vila na que vivimos, ao mellor exíxenolo máis a oposición, aos socialistas, que incluso lle poden exixir a vostede. Pero a nós sí que nos lo están exixindo. Porque eu creo que si en algo, bueno, pois nos consideran os socialistas é que os principios de avanzar en mellorar a sanidade, en mellorar pois, temas claves para a sociedade, como é a sanidade, a educación, etcétera, etcétera, creo que forma parte dos nosos principios e, sobre todo, da nosa xenética. Por iso lle digo, e eu tuve unha ocasión cando fixemos a campaña en que non había parroquia que non nos insistiran neste tema. E é posible tamén, é posible que tamén cando un xa vai cumprindo uns anos, pois pense máis incluso nestas cousas. Cando ve pois a veciños e a veciñas que a diario pois teñen algún tipo de problema, ou cando vemos que os nosos propios familiares pois esperan unha ambulancia e desde logo se lle retrasa moitísimo máis do tempo que debía pois tardar en chegar. Por iso eu entendo que para vostedes a mellor salida desde logo é o consenso e eu creo que se vai a conseguir, pero sí que apelo tamén a que hai que ir máis alá. Hai que ir máis alá. Nós isto ímos plantear no Parlamento, como yo digo, despois desta, pois presentaremos outra, presentaremoslo no Parlamento a través dos nosos responsables en temas sanitarios, e aí é onde tamén ten que dar a cara pois o Partido Popular. E logo, despois, por último, se me permite, a mentira é o último que se pode utilizar en política. Por moito que este, entre comillas, legalizada. É dicir, parece que un político, se non minte, non é un bo político. Para min, ese é un mal político. Un político mentireiro é un político que tarde ou temprano hai que desconfiar dele. E o señor Feijóo, todos sabemos que un día no Parlamento o anunciou que Lalín e comarca iba a ter unha nova ambulancia de apoio. Creo que todos valoramos incluso en termos positivos ese anuncio e creo que todos hoxe nos sentimos engañados. E, polo tanto, nós, desde logo, o engaño si que o imos denunciar e imos loitar contra ele. O mismo que a mentira. A mentira é máis difícil, porque ustedes teñen medios moi poderosos dos que, lógicamente, nós non dispoñemos, que trasladan esa mentira e acaban a convertindo a base de darlle esa mentira mil veces dita, pois acabase convertindo incluso nunha gran verdade cando é unha gran mentira. Nós non temos esos medios, pero, desde logo, imos a loitar duramente para que esa ambulancia veña para a LIN e, xa lle digo, defendela no Parlamento e esperamos, neste caso, que teñamos tamén e contemos co apoio
do Partido Popular. E, lóxicamente, que a mediación, o traballo que eu tampouco poño en dúbida, o traballo que vostede pretende facer, ou de feito seguramente fai con este tema, pero que é insuficiente. Lalín temos un conselleiro, Lalín temos un alcalde que, bueno, que ten contactos. É dicir, a Lalín veu o presidente da Xunta casi inaugurar o mandato municipal. Aí é onde se ve a forza de un político. Aí é onde se ve a forza da política. Porque nunha ambulancia... Pero, Román, que estás me botando flores, carallo. Acabo, Crespo, acabo. De verdade que acabo. No, eu non é porque non acabes, digo, continúa. Por min continúa. No, digo que en Lalín o 99,9% da poboación está de acordo en que hai que conseguir outra ambulancia para a nosa vila e para a comarca, lóxicamente. Así que hai que utilizar ese poder político, Crespo, que ti dices ter e que moitas veces presumes de que tes, pero neste aspecto hai que utilizalo. Porque senón, moito nos tememos que vai haber outro debate no Parlamento moi rápido, a oposición vai puxar aí, e moito nos tememos que o PP volva a votar en contra. Intentarei, no señor Santalla, segurolle que eu intentarei con anhelo todos os días da miña vida política. Non me cabe a menor dúbida, señor Crespo, non me cabe a menor dúbida. Pero, turno para compromiso, ten a palabra o señor Cuña. Sí, primeiro manifestar a miña emoción ante a declaración de amor do señor Santalla cara ao señor Crespo. Está ben, despois de ver este pleno, é curioso. Vostedes verán que tipo de cama política están dispostos a compartir. Bueno, pois, nunca tarde se la dicha es buena. O sea, digo, o que fagan vostedes na súa cama política eu non me vou meter, vou me dedicar a facer oposición, que é o que me... Vamos ir ao bipartidismo armónico, PSOE, PP e listo. Está ben. Pois a ver se non lle vai a xente. E hoxe non porque eu non sei onde podes sacar ti esa conclusión. Pero, bueno, o teu oído fino, máis fino por demais, pois pode... É tan fácil como repasar o pleno despois, é tan fácil como eso. Pero, bueno, indo ao que importa que é a... Veña, que vai o pleno ben, non a jodades agora. Perdón, non a fastidiades. No, si eu sabe que son amigo personal do Son Santalla, o sea que non se preocupe, que todo o contrario. Miren, señores do goberno, especialmente o señor Crespo, tamén a conselleira de Sanidade, pero dirixo-me ao goberno no seu conxunto. Durante este pleno, que estamos, falta unha moción, pero estamos a piques de pechar, falamos de eólicos e era utilización política. Falamos da Plaza de Abastos e era utilización política. Falamos da cuestión da exposición e era utilización política. O que xa non, señora Montoto, xa non agardaba é que incluso a cuestión da sanidade, co tema da ambulancia, era prácticamente nas súas verbas culpa do goberno anterior. Isto sí que deixoume absolutamente estupefacto. Miren, para que nos escoite a veciñanza de Lalín en este momento, máis que vostedes que ao final o que fan é política partidista. Se non hai ambulancia medicalizada en Lalín a día de hoxe é única e exclusivamente por unha decisión técnico-política do Partido Popular que goberna a Xunta de Galicia. Non hai absolutamente nin outro responsable. E que eu saiba, por si me equivoco, vostedes a día de hoxe siguen estando no mesmo partido do señor Alberto Núñez Feijóo ou da señora Ayuso. Iso é o que creo eu. Por tanto, son vostedes copartícipes das políticas sanitarias do Partido Popular con respecto a Lalín. Igual que presumen de cuestións de infraestructuras que van vir a Lalín a súa parte, que a mí me parece absolutamente lógico, supoño que cando hai deméritos tamén asumirán as consecuencias políticas destes deméritos. E insisto, os únicos responsables de que non haxe unha ambulancia medicalizada en Lalín non é nin o señor Santalla, nin o señor Vilariño, nin quen lles fala. É a Xunta de Galicia con unha decisión, entendo que técnica, pero tamén política. E, por tanto, vostedes o que teñen que facer é o traballo político, porque eso sí é utilización política, señor Crespo e señora Montoto, porque no seu programa electoral, señora Montoto, no seu programa electoral,
O da ambulancia medicalizada non era nin o punto 3, nin o 4, nin o 5, nin o 6. Era o punto primeiro no que vostedes se comprometían co pobo de Lalín en ese acordo que firmaron cos veciños e veciñas, ou así o escenificaron antes da campaña electoral, era traer esta ambulancia medicalizada. Cuestión, como decía o señor Vilariño, que eu non dubido que vostede esté traballando, o señor Crespo e a señora Montoto, pero que a día de hoxe parece ser que está lonxe de ser unha realidade do que promete. Nada máis. Gracias, señor Cuñi. A señora Montoto ten a palabra. Bueno, eu xa dixen que estamos todos de acordo. Levo dicindo durante... Para estar de acordo, levamos unha hora. Levo dicindo moito tempo, ainda que xa sei que interesa vender outra mensaxe. O que me refiro, non lle boto culpa ao goberno anterior, señor Cuíña, pero é que sí que é certo, e é o que me refiro, que lle digo ao señor Paco Vilariño, que vostedes nos piden a nós o que vostedes non fixeron en 4 anos. E se daquela non era a súa responsabilidade, entendo que agora tampouco é a nosa. E, polo tanto, a que me refiro, e eu creo que levo moito tempo... É a do seu partido, concelleira. Non é a do noso partido, é a do seu partido. Perdone, pero así. Desculpe por interrumpir. Eu o que lles digo, e algo que quero que quede moi claro, é que coa mesma demanda, coa mesma oferta, hai máis prensa, máis mocións, e iso demostra que hai máis interese político, porque a oferta, a demanda é exactamente da mesma que durante os seus 4 anos de goberno, no que só levaron 2 mocións, unha cando o BNG todavía non estaba dentro do goberno, que a levou por o seu lado unilateralmente, e outra, mentras era en goberno, foi o único que fixeron durante 4 anos. Eu asegurolles que nós, dentro do goberno municipal de Lalín, estamos facendo moito máis que iso. E o que esperamos é que se consiga. E, señor Cuíña, e para todos en xeral, vostedes, do seu acordo que firmaron de goberno, ou todos os partidos, o cuatripartito que estivestedes nos últimos 4 anos, en 4 anos non fostes quen de executar nin o 25% das vosas propostas electorais que dependían única e exclusivamente de vostedes. Así que non nos pidan a nós que en apenas un ano e coa que se veu encima consigamos unha ambulancia medicalizada de algo que non é ni sequera competencia nosa. Mira, eu se fora cousa miña, seguramente xa estivera. Se fose eu quen teño que cambiar ese plego, pois seguramente xa o fixese, pero non podo facelo agora mesmo. E eu entendo que hai tempos, e moitas veces, e vostedes saben que na administración os tempos son unha historia, tendes que perdonar. Entón, por non dicir outra cousa, e por ser máis clara, os tempos aquí non son os que nos gustarían, nin a nós, nin a ninguén. Eu claro que me gustaría ter xa unha ambulancia medicalizada, totalmente de acordo, xa me gustaría, fai 4 anos, e gustaríame que vostedes deran os pasos que estamos dando nos agora, que penso que son pasos en firme. E miren, volvei a repetir, aquí, se vostedes non tiñan a responsabilidade fai 4 anos, entón nós tampouco a temos hoxe. Estáche protestando o xía. Sí, e se tedes que perdonar. E se tendo en conta... Non sempre din a verdade. Non me extraña. Está escoitando o que di a nai, vamos, non o soporta. É que vou golpe na cabeza. Tedes que perdonar. Aparte que boto todo pleno calada hasta que me toca falar. Normal, é que non soporta a mentira. Eu a entendo perfectamente. Digo que O que vos quero decir é que se daquela vos non o fixéstedes, non nos pidades que non o consigamos en 2 días. Sabedes que é unha tarefa difícil e, como ben decíades, e eu agradezco, non se trata de que nós non estamos facendo a nosa parte. E, polo tanto, se a responsabilidade non é nosa e a nosa postura a tendes clara, eu pediríavos que o sigades elevando ao Parlamento. Nós vamos a cumprir con o noso traballo. A nós non nos tendes que decir nada máis. Seguido elevando ao Parlamento, que é onde teñen que falalo. Pero tamén vos digo, e eu non me preocupo, entre comillas, e quero que quede claro, do que se vote no Parlamento. Eu o que quero é a ambulancia, e voten o que voten. A mí é que eso dame igual, o que quero é que veña a ambulancia. Porque, miren, o de ADO non se votou no Parlamento, o da diálisis non se votou no Parlamento. Pero saben que? Témolo, e témolo funcionando gracias ao traballo do Partido Popular en la liña do Partido Popular tamén na Xunta. E, obviamente, ese mesmo traballo, un traballo de detrás, de negociar, de intentar conseguir, de plantexar as accións e de intentar conseguir logros, ese traballo non é un traballo de prensa nin de pancartas, é un traballo que eu non comparto. Non o compartí antes e non o comparto agora. E é a única diferencia entre vostedes e nós.
Nós imos tentar facer coa ambulancia o que fixamos co ADO, o que fixamos co hemodiálise, o que fixamos co CIS e o que fixamos con moitas cousas que se conseguiron da Xunta e non se fixeron nin a través de mocións, nin a través de notas de prensa, nin de protestas. E non digan que miramos hacia outro lado, pídollos, por favor. Este goberno está implicado, estamos traballando e tardaremos máis ou menos en conseguilo, pero eu espero poder decir en pouco tempo que o conseguimos e que é un traballo que é difícil e que non se ve, pero que espero que ao final teña os seus frutos. E iso é no que vamos a seguir traballando. Por lo tanto, o que lles pido é que, habendo a mesma demanda e a mesma oferta que fai 4 anos, fagan o mesmo que fixeron durante eses 4 anos. É dicir, unha moción, creo que xa cumplimos, e nos 2 anos que levamos bastantes máis, e logo que fagan o seu traballo, se queren facelo políticamente no Parlamento. Nós aquí, como goberno, vamos a facer o noso traballo para intentar conseguilo. E vamos a intentalo por todos os nosos medios e con todas esas alabanzas que lle fixo Santalla ao señor Crespo, pois con todas esas bazas vamos a intentar conseguir a mellor sanidade para os lalinenses, para a xente da comarca, e así está máis que demostrado coas cousas que vos estou dicindo. E está aí para ver. Recordo cando fun a pedir e dixen saindo unha reunión dicindo que vía vos perspectivas para a diálise de Lalín e vostedes se riron e a diálise chegou. E chegou por nós, non chegou por vostedes. Pois o mesmo pasa con todas estas cousas. Eu espero que o traballo que agora non se ve teña os seus froitos como tuveron eses. E despois, a nivel político, serei mellor ou peor, poderei debatir mellor ou peor e sacarase de contexto que se queira. Pero a realidade é que nós estamos traballando e que espero ter os resultados e que quen se beneficie sea a cidadanía de Lalín. Muchas gracias. Para rematar. Pido a palabra solo un minuto por as alusións do señor Cuiña que fixo hacia a miña intervención. É dicir, cada un aquí utiliza a retranca como lle dá a gana. E eu tamén, señor. Entonces, voulle dicir, debería retirar esas palabras, sobre todo, cando fai alusión á cama de non sei que entre eu e Crespo. Porque creo que son palabras que salen totalmente de tono, que a usted a saca totalmente de contexto, cando fixo unha intervención totalmente crítica co Partido Popular na Xunta de Galicia e co señor Crespo de forma particular. Ahora, que el haga, perdóneme, fixo unhas alusións para nós moi jodidas e que, desde logo, marcan un antes e un despois. Ou a retira, ou se non tomaremos boa nota do tema. Porque, xa digo, a retranca cada un utiliza como quere. E usted utiliza moitas veces e temos que interpretarla. Ante as palabras do voceiro do Partido Socialista, decirlle que retiro as miñas palabras e que seguramente todo o que lle oín que non se correspondía coa realidade auditiva do que percibín en ese momento. O sea, que a retiro, por lo tanto, estou convencido que non quere compartir cama política co señor Crespo Iglesias e nada máis. De acordo, Santalla, estamos de acordo, retiro esas palabras. Sinto... Despois dos últimos acontecimientos que vostede me diga eso, señor Crespo, insisto, retiro as palabras e seguramente non me sintou ben. Seguramente o que escoitei sucedeu en un universo paralelo diferente ao que está pasando neste pleno. Por lo tanto, retirado. E hoxe son ser humano. Paco, ten a palabra. Por favor, Paco, se pode ser breve, agradecerte, porque ainda queda unha moción. Sobre todo que estamos todos de acordo. Nos vamos a votar a favor, xa o dixo Eva. Sí, pero varias puntualizacións que non me parecen pequenas. Claro, Eva, eu entendo, vamos, que a túa filla está, digo, a nivel de brincadeira, permíteme, que hasta lle rascar o que escoitaba. E eu vía como te seguías enterrando no fango. Por qué? Porque en varias ocasións dixeches, que cambiou porque existe exactamente a mesma demanda e oferta. Pasou algo sustancial, que morreu unha persoa. Sí. É que hai un morto constatado precisamente por esta carencia. Eso claro que marca un antes e un despois. Entón, claro que cambiou algo. E insisto,
non cambiou nada respecto a fai 4, 6 ou 10 anos. Sistemáticamente vos, o Partido Popular, negáchedes aos veciños de Lalín poder ter unha ambulancia medicalizada. Pero e como que non cambiou ademais nada? Cambiou moito tamén, porque o vehículo de apoio tampouco temos. E entón, vos calades e calades de que non hai un vehículo de apoio. Se chega a estar a Xunta gobernada por Ana Pontón e que estades con isto, vamos, todos os días, a todas horas, quen vos vería? Quen vos vería? Andaremos. Pero se eu casi voto a Ana Pontón, ainda que só fora por este tema. Pero, votade, que a ver, vos impide que a votedes, eu sei que vos gusta, debía de facelo, vos sentiríades mellor, ademais. Pero mira, é unha boa experiencia. Pero a cuestión é que cambiou sustancialmente estas dúas cuestións. Primeiro, que morreu alguén, porque o factor sorte non dá para todos os días, e segundo, que estamos peor agora que nunca, porque temos menos medios a día de hoxe que nunca. Por tanto, claro que cambiou en temas de demanda e oferta que non te o quixeches situar. Claro, dis, me dá igual o que se vote no Parlamento. Claro, nós vamos facer o mesmo que fixemos anteriormente. Supoño que non te estará referindo a darlle unha empresa para que siga facendo negocio. Non? Supoño que iso non será o modelo que aquí tamén queremos. Pero mira, non me digas... Claro, es que vos, os do PP, tedes, a verdade, é unha virtude, é unha virtude. Tedes a grande sorte de ser do PP cando vos interesa e cando non, pues, non se sabe exactamente de que sodes. Por que digo isto? Pero pasou ya vostede co cuatripartito tamén. Dame igual o que votedes no Parlamento galego, o que se vote o meu partido no Parlamento galego. Home, eu supoño que non. Eu supoño que vos caerá a cara de vergonza cando sistemáticamente votan en contra das iniciativas do BNG no Parlamento galego. Digo eu, porque es que senón non entendo nada. Non entendo nada. Terminando, señor Paco Vilarillo, por favor. Vou rematando. Eu, efectivamente, o que quero que vos dirixades o vosso partido, para que, humildemente, cando se vota ahora en breve as iniciativas do BNG, pois non teñan o resultado que tiveron ano tras ano tras ano. Eso é o que si nos queremos. E, por tanto, para conseguilo, mira, a min, cando falo ao Partido Popular de pancartas e cousas así, o decides con un rollo así tan peyorativo como se fora algo malo, non? Que a xente se expresara, que pudera reivindicar, que socialmente houbera protesta. Vos pasáchedes, e perdón a expresión, polo forro, 5.000 persoas en Lalín, 5.000 veciños que asinaron a favor máis de 18 anos, quero dicir, porcentualmente, unha parte moi importante da nosa poboación que asinaron esta reclamación. Bueno, quero dicir, hai cousas moi prioritarias no noso Concello, pero vos aseguro que esta tiña que estar no número 1, non só do voso programa, para depois non facelo, senón no número 1 da vosa senda político para que sexa unha realidade. E na seguinte son máis breve. Moitas gracias. Mas é certo. É difícil, porque se vos esturar no meu sitio, a ti se che faría falta para un pleno 3 meses. Mais ou menos. 3 meses non, pero unha semana. Bueno, eu recollo o listón. Ten razón o señor Cuña cando di que iba no noso punto 1, é certo. Teño aquí. Axilizaremos coa Consellería de Sanidade a construción do novo Centro de Servicios Integrados CIS no Alto de Vales e negociaremos a mellora da cobertura asistencial coa dotación dunha ambulancia medicalizada. Certo. É o punto 1. O punto 1 que resume todo o noso de sanidade. Facer o CIS e a ambulancia medicalizada. E o señor Santalla que o que teño... CIS do que estaba firmado o convenio xa para estar a finais do 19. E non estou discutindo. Eu dixo que íbamos, poño aquí ben claro, que axilizaremos, punto. Axilizaremos, non digo pariremos, digo axilizaremos. Ben, eu agradezco ao señor Santalla, que xa sei que quixo dicir outra cousa, por eso o señor Cuña se rebotou, pero, é dicir, eu claro que teño peso, máis da conta, porque dimo médico teño que baixar 10 kilos, vou ao gimnasio, aínda como máis, co cal xa non sei se vale a pena ir ao gimnasio ou xa non, co cal non dou baixados 10 kilos, nin borracho. Sigo aí e non dou. Eso que como son hipertenso, debería baixados, pero é moi difícil. Entón, peso teño o que teño. Na xunta algo de caso fanme, poderíanme facer máis,
eu o que lle podo decir é que para min, e créanme, se non o facemos é porque non podemos, para min é irrenunciable o da ambulancia medicalizada. É algo irrenunciable. Cando veña, todos nos atribuiremos ser a nai da criatura. Seguro. Bueno, non importa. O caso é que veña. Eu digo que estou traballando con inteligencia, a mellor que sei, a mellor non é aceitada, pero estou traballando con inteligencia, pero lamento que non este ahora aquí escoitándonos o señor Santalla, porque así como el me botou flores, eu tamén lles quería botar a él. Que lle digan os compañeiros. A ver, a min pareceme moi ben que me diga que teño moito peso na xunta, que podo tirar para alín e que debo tirar. Pareceme moi ben como diga. Pero despois, desde o PSOE en Pontevedra, que non pasa o que pasou este fin de semana, que poñan un tuit o PSOE de Pontevedra, que mo pasaron a min, poñéndonos a caldo porque todo da xunta viña para alín. A ver, en que quedamos? Eu estou disposto a tirar para alín, pero tamén lle pido ao PSOE que se tiro para alín e veñen cousas para alín que non me critiquen despois. Porque eu recordo no Parlamento da Xunta de Galicia, no Parlamento de Galicia, perdón, non da Xunta, no Parlamento recordo que un portavoz do PSOE dixo, cando había o debate dos presupostos, os presupostos do Concello de Lalín, non, perdón, da Xunta de Galicia, eso está no Parlamento, está grabado. Por tanto, a ver, en que quedamos? Se tiro porque tiro, se non tiro porque non tiro. En todo caso, señor Vilariño, para nós, para o Grupo Municipal do Partido Popular, é irrenunciable a ambulancia medicalizada. É irrenunciable. Que ocorre? Deixenme os tempos. Agora están facendo CIS. En teoría, o día do meu cumpleanos poñemos a primeira pedra. En teoría, non a lixen eu, non a lixen eu. Non me vayan pensar que eu son como algún alcalde. Non tiña fe. Eu vin que eu se veñen poñer a primeira pedra, debo invitar a comer, e xe, eu ese día non invito a comer. O meu cumple, teño familia. Entón, quero dicir que estamos cos tempos. Deixen que arranque o edificio ese, que é un edificio importante, son casi 9 millóns de euros, e despois xa iremos facendo as cousas o mellor que eu saiba. Non digo que o consigamos, pero que sí que vimos intentar. E como teño a Eva detrás todos os puñeteros días e fiestas de guardar o tema sanitario, a pesar de que non é unha competencia moi municipal o tema sanitario, asegurolle que daremos conta do recado. Teño que mo recorde todos os días, asegurolle, e teño ganas de facelo e ilusión por facelo. E que veña, porque ademais fai falta. É certo, naide dúbida de que fai falta. Fai falta unha ambulancia medicalizada. Porque nós hai que recordarlle a Xunta de Galicia que quedamos en hospital. Na primeiro plan da Xunta de Galicia feita por un tal Montero, creo que se chamaba Montero, o conselleiro primeiro de Fraga, diseñou un marco para Galicia de hospitales. Alonso Montero. No, Alonso Montero non, era Montero, pero non era Alonso. Alonso Montero da Real Academia Galega. Sí, perdón. Era Montero, era Dorelche. Diseñou un plan e parecían os hospitales comarcales. E plantou en la lei sin ninguén pedir. Plantou no el. E quedamos sin hospital. A mí pareceme moi ben. Eu prefiero estar sin hospital e depender do de Santiago que dos mellores de Galicia. E prefiero estar en maus máis expertas que en maus menos expertas. O que sí, temos que ter un camiño doado. E para nós, unha vez que non temos hospital comarcal, é irrenunciable a ambulancia medicalizada. Porque se chegas aquí, tes un problema, tes unha crisis, calquera historia, un infarto, calquera historia, e te estabilizan, chegas a Santiago e ali hai mellor maquinaria que no outro sitio. Entón, maquinaria e persoal, moito que se diga. Entón, eu quero depender do Hospital de Santiago como estamos dependendo, pero ir rápido ali nas mellores condicións. Por tanto, a ambulancia medicalizada é irrenunciable. É irrenunciable. Se non a temos, aseguro que é porque non damos. Non porque non o intentemos, iso aseguro. Tamén lle pido e tamén lle digo que cando a consigamos non me boten en cara despois nos seus partidos noutros concellos dicindo que ven todo para ali. Porque iso tamén, como lle digo, tamén o sufrimos. Porque houve algunha consellería ahora, cando entro por ali, ainda me pasou este martes, cando entro por ali xa mire, xa sabes que vai todo para ali, non me pidas nada. Entón, bromas aparte, pois faremos o que podamos, pero tranquilos que estamos no mesmo barco, Paco, Cuiña e Santalla. Estamos no mesmo barco, sin dúbida. E aí non creo que ninguén, se estuvera gobernando no noso sitio, se o pode conseguir, a conseguiría. Estou totalmente de acordo, porque é necesaria, fainos falta. Unha vez que agora teñamos o CISBO, fainos falta unha ambulancia. Entón, despois estamos bastante ben, con unha ambulancia medicalizada. Máis que as que temos,
a maiores e co CIS, eu creo que podemos dicir que a LIN está ben dotada. Hasta aí non vamos a descansar. Votámoslo, estamos todos de acordo, e voto unanimidade. Un momento, presidente, un momento. Eu fiz aí unha emenda para que solicitar a Sí, Paco, a emenda que fixo Eva que era que solicitarlle, admítela. Vale. Admitida. Votamos todo en conxunto. Veña, votamos todo en conxunto por unanimidade, secretario. Vamos coa última moción do BNG relativa ao tema do Sareb. Ten a palabra o señor Vilariño. Ben, bueno, digo, se ides votar a favor, digo, sí ou non. Digo, porque se non fago unha intervención e vía. Votamos a favor, estamos de acordo que hai poucos concellos, pero vai a defender Raquel Lorenzo, pero estamos de acordo, xa cho digo. Perfecto, sí, salvo que me faga unha alusión que queira puntualizar, acabamos rápido. Nada, nos, eso, vimos como, bueno, non coñecíamos, vimos que, bueno, fai pouco que existen, bueno, uns convenios co Sareb, precisamente vemos como en Lalín, bueno, hai moitas vivendas do Sareb, o Sareb temos que non perder a perspectiva de que hai un investimento de cartos públicos importante, bueno, que foi creado no 2012, obviamente a raíz de, bueno, da crise económica para obviamente, bueno, darlle saída a todo ese ladrillo. E vemos como en Lalín a día de hoxe siguen un montón de vivendas que nós evidentemente non temos os datos exactos, pero polo que estivemos, bueno, mirando por internet, inmobiliarias, etcétera, pois ainda é un nicho de vivendas importante e que entendemos que bueno, que se tiñan que incorporar, bueno, o que un convenio co propio Sareb para poñer en aluguer, un aluguer que xa existe, que non estamos pedindo nada que non exista e que non sexa factible, que non fagan outros concellos do Estado, e que, polo tanto, bueno, estamos falando de vivendas en boas condicións, por iso nos pedimos que se faga primeiro, bueno, ter coñecemento de cal é o nicho de vivendas no noso concello do Sareb e, obviamente, a situación na que estamos, non? Sempre estaríamos falando de vivendas que tiveran as condicións óptimas para poñeras en aluguer, vivendas que están rondando polo que vimos nos convenios que vimos, os 125 euros mensuais de aluguer, incluídos os seguros e comunidade, polo tanto estamos falando de uns precios, bueno, accesibles e sobre todo visto a pouca oferta que existe no noso concello e falando de que obviamente para a xente que máis o requira e que nese sentido é o que pedimos, onde incluso chamamos a algún concello onde están facendo para preguntar como estaba funcionando e bueno, aí nos comentaban que estaban bastante contentos co resultado que lle estaba dando e, polo tanto, entendemos que Lalín, bueno, o resultado dese boom urbanístico ten bastantes problemas estructurais en termos de vivenda, pero en termos de aluguer para a xente que menos recursos ten, menos capacidade, pois entendemos que sería unha boa iniciativa, porque ademais vemos como existen auténticos nichos. Eu non entendo moi ben como funciona o Sareb, porque quedo asustado de como ten certos edificios bueno, que depois sin rematar, bueno, das conta que o Sareb ten a parte de débeda, pero non é ningún propietario. Bueno, é un entramado bastante complexo e bastante indecente ao mesmo tempo, non? Por lo tanto, o que nos decimos é meter no mercado de aluguer para a xente que precise todas esas vivendas que están sin ningún uso, que están, ademais, perdendo co paso do tempo e co Concello xa en varias ocasións no noso goberno. Eu creo que tamén co vosso se fixo varios requirimentos para que se actuara sobre elas, non? E, polo tanto, a nosa proposta vai nese sentido. Gracias. Turno para o Partido Socialista. Cristóbal ten a palabra. Bueno, vamos a intentar ser rápidos para desviar. Por favor, non provoquedes a Vilariño, que despois temos que seguir falando. Así xa nos habitamos unha segunda intervención, tal como decía. A ver, é unha boa idea, en principio, lógicamente vamos a apoiala. A Sareb ten bastante vivenda deste tipo, falase de 15.000 a nivel nacional disponibles para estes alugueres sociais.
chegaron a acordos xa con, bueno, teñen incididas sobre 1.700 mediante acordos de colaboración con comunidades autónomas. En Galicia hai 50 vivendas sociais deste tipo. Incluso tamén as teñen vendidas as propias administracións públicas a precios, basicamente, digamos, bastante asequibles, pero en Galicia, no caso de Galicia, non hai ninguna desas. E logo, canto a ayuntamientos, tamén teñen cedidos, porque os datos deles son un total de 1.200 vivendas mediante acordos de colaboración con distintos concellos de toda España. En Galicia hai un só, que é o caso de Miño, está gobernado polo PSOE neste caso. Asinaron un convenio ainda agora en febreiro. Non chega a ver o convenio, que foi aprobado no pleno do 4 de febreiro, pero son cesións temporais. En algún sitio de algún outro convenio similar falaba de 4 máis 4 anos. 4 iniciais máis un máximo de outros 4. Porque tamén a SARBE, porque basicamente intenta vender o maior número de vivendas para devolver o préstamo que prestou o Estado. En todo caso, como decía, unha boa idea. A SARBE parece que está negociando nestes momentos tamén con 8 municipios galegos máis. Eu firme todo o que había. O Gardos e máis a Coruña creo que se teñen ser bastante avanzadas, e por lo tanto sería interesante que aquí tamén se chegara a eso. Hai algunha cuestión así rápida que pode dificultar a posta en marcha desto. Según os datos da Sareb, dicen que teñen 9 inmobles en Alín. Inmobles que non necesariamente teñen por que ser vivendas, porque teñen inmobles de todo tipo. E ademais estes convenios que son de cesión temporal, pois para pensar en aluguer xa un pouco a máis tempo, pois igual non é factible, pero bueno, en todo caso hai que exploralo. Tamén no peor dos casos pois poderían servir para, bueno, pois para personas ou familias en risco, o sea, en situación de emerxencia, non? Que tamén podría ser interesante. Nada máis. Gracias. Compromiso. A palabra, señor Cuña. Activa o micrófono. Aí. Non só para anunciar o voto favorable á moción dos compañeros do compañero do BNG que suscribimos absolutamente. Aclara que antes lle dixen a Manuel Montero, que por certo tivo a desgracia de ser designado por Fraga como o peor conselleiro que tivo na súa historia, despois dun pique que tiveron en Tele. Non sei se o lembra o señor Pérez Posto. Nada máis, gracias. Sí. Raquel, tes a palabra. Bos días a todos e a todas. Ben, pois a idea que nos plantexa aquí o señor Vilariño pois ten pouco nada de novidosa, e máis despois de que, como dixo anteriormente Cristóbal, que no mes de febreiro quen ten as competencias no Sareb, que é o Goberno do Estado, pois artellase un programa para que as comunidades autónomas ou os concellos de toda España poideran acceder a unha parte destas vivendas para destinalas a fines sociales e con alugueres a precio por debaixo do mercado. Como xa dixen, en febreiro, o Goberno do Estado firma un protocolo co Sareb, que ben podía terse artellado anteriormente, xa que levamos un ano de pandemia, pero benvido sexa, para poñer a disposición das comunidades autónomas e entidades locales 5.000 novas vivendas, unha cantidade que afirmaron que se pode ampliar en todo o país hasta 10.000 a corto prazo. Con este programa, que, insisto, é competencia directa do Goberno do Estado, o Sareb cede ás comunidades autónomas e entidades locales e o Ministerio asume parcialmente os gastos de cesión e os traballos de rehabilitación e acondicionamento necesarios para garantir a habitabilidade destas vivendas. Segundo a información que reflicte a propia páxina da Presidencia do Goberno, que pode acceder calquer persoa, estes inmobles serán arrendados con un prezo reducido a persoas con ingresos limitados en situación acreditada de vulnerabilidade por parte tanto dos concellos como de comunidades autónomas. Na actualidade, como xa ben dixeron, pois hai concellos que asinaron convenios co Sareb a título individual, pero agora, dende o Goberno, reforman esta tramitación e canalizan a través do protocolo sobre alquiler social de vivendas, e eu creo que se podría
canalizar todo por esa vía. Entonces, como se abre un novo marco desde o mes de febreiro co Sareb e co Goberno do Estado, eu, señor Vilariño, queríalle propoñer dúas transaccionais. O punto 1 quedaría tal cual está, e o punto 2 debería dicir reclamar ao Goberno do Estado que abre unha liña de colaboración co Sareb e coas comunidades autónomas e concellos e, dada a súa competencia directa na materia, un informe de cantas vivendas baleiras ten o Sareb do noso concello e as condicións de habitabilidade na que se atopan cada unha delas. E no punto 3, que o Goberno do Estado, ao abeiro do protocolo sobre aluguer social de vivendas, ceda ao Concello de Lalín nas mellores condicións de habitabilidade as vivendas sen máis do Sareb necesarias para cubrir as solicitudes dos demandantes que cubran os requisitos necesarios. Eu creo que son dúas transaccionales que simplemente é ubicar no marco que agora temos despois da firma que fixo o Goberno do Estado coa Sareb e darlle salida a esas vivendas que son tan necesarias a día de hoxe para as persoas nesta situación. E nada, só pedirlle que atendan as transaccionais. Muchas gracias. Gracias, Raquel. Ten a palabra o señor Vilariño. Eu, de verdade, non tivechedes tempo mira, é que no pleno anterior non pudemos debatir as mocións nosas porque non as metimos con tempo, resulta que era con 5 ou 6 horas antes de que se debatiran, e agora xa levamos en dúas mocións do BNG no mesmo momento transaccionais. Se estamos de acordo, Paco, no fondo. Se vos me impedichedes o debate de dúas mocións fai un mes porque non tiverades tempo tal. Entón, agora, quero dicir, en todo caso, eu entendo que o único que aporta a transaccional que queredes meter, en vez de reclamarlle o Xunta, reclamarlle o Ministerio. Pero é porque, neste momento, son as competencias do Goberno do Estado, non da Xunta. Se tamén foran da Xunta, tamén se houbera... A ver... O 21 de abril que está registrada esta moción, as tiña Xunta. Se desde aquelas o marco competencial cambie do Ministerio, pois entenderedes que a nós non nos importa absolutamente nada a quen se lle reclama. Nós o que, quero dicir, é máis que evidente, o que queremos, porque di vostede, empezou a súa intervención dicindo pouco nada ten de novidosa esta moción. Bueno, pouco nada ten de novidosa comparado co que vos fixechedes, pois ten todo, porque vos non fixechedes nada nesta materia. Entón, claro, se empezamos así a intervención, pois resulta que vos digo que non fixechedes absolutamente nada e non teria sentido que viñera se vos fixerades algo. Por lo tanto, eu creo que empezar así a defensa dunha moción a mí non me gusta, non? E ten de novidosa que, desde logo, que é o que nos preocupa o BNG, poñer vivenda a disposición da xente que máis o precisa. Que, desde logo, vivenda, que sexa na práctica, ainda que é algo moi, pública, na práctica son vivendas públicas, porque así as gestiona un organismo como Sareb, pois que, obviamente, estén ao servizo, dos nosos veciños e veciñas, e non ao servicio da especulación dun mercado, porque estamos vendo como Sareb, incluso, xoga con ese tipo de especulación, non poñendo a venda varias vivendas, esperando a que fructifique o propio mercado. Quero dicir que eu creo que isto como administración é insostible. Por lo tanto, nos vemos un problema de vivenda en Lalín, non sei se soube o BNG, pero o BNG, desde logo, temos clarísimo que é así. Vemos que é unha boa acción conveniar co responsable destas vivendas, e queremos que, obviamente, non estén pechadas e deteriorándose. Queremos que estén ao servizo da xente, dos nosos veciños que a precisan. E, por lo tanto, esa é a nosa proposta, e insisto, unha proposta na que pedimos ter coñecemento de cantas, nós, polo que vimos, son máis de 100, non falo de, digo por aclarar a intervención que tivo a ese respecto o PSOE, digo, nós non falamos de imóveis hai moitos máis, nós polos que vimos falamos de vivenda, o que estivemos buscando é vivenda pura, claro, desde aquel día hoxe, pois igual, se hai menos, non sei porque se vendeu, pero en todo caso, falamos de vivenda, entón, por lo tanto, queremos saber canta hai, en que condicións está, e, obviamente, eso só saberá Sareb, entendo que o Concello tampouco ten esa información, e xa ten que a poña a disposición, e que, nese sentido, se poñan os mecanismos para que esa vivenda este a disposición a uns precios asequibles, como o que busca este convenio en calquer concello, para que os nosos veciños podan permitirse ter unha vivenda digna, e aquí acaba o tema.
E ten a palabra Cristóbal. Moi rápido, danos exactamente igual que poñades o que queirades nese sentido na moción del Xilo Estado. Ahora, o saber exactamente cantas vivendas ten o Sareb na LIN, é unha chamada de teléfono do alcalde ao Sareb a esta sociedade e resolves en 5 minutos. Pero, bueno, si vamos a andar con moción para lá, moción para acá, moción no sentido da parte que significa interesarse polos que hai, pois... Necesito saber as parcelas do polígono. En febreiro de 2021, a SARE pon a disposición das administracións outras 5.000 vivendas, a tiña de 1.000, para dedicalas a alquileres asequibles, como xa se dixo aí, despois de firmar un protocolo conxunto co Ministerio de Transportes. Pois ese protocolo, digamos que favorece, pon estas vivendas nunhas mellores condicións, intentémoslo por aí. Pero o máis rápido, o ideal sería que contactar rapidamente a SARE a ver se hai ou non hai, que se hai adiante, e se non hai xa non hai nada que facer por esa vía. Pero, bueno, se queredes, non sei, a moción que se aprobese, o importante da moción é a idea, e o importante é que se leve a cabo o máis rápido posible, e o máis rápido sería contactar coa Sareb e saber xa de entrada se hai unha vivenda, porque se non hai xa non procede. E se hai a partir de aí é cando se intentar materializar canto antes ese convenio que proceda. Nada máis. Vale, moitas gracias, señor Santalla, o señor Cristóbal, perdón. Dicir que eu chamo a Sareb cando queire, pero podo dicir que xa o chamei e de poñerse o teléfono nada, xa yo digo, vale? Así que me gustaría ter o peso que di o señor Santalla. Eu chamei ao Sareb por outras cousas. Algún problema que había, porque tiñan algún edificio aquí, tiñan na monte, e non podía estar así. E chamei, e estou esperando por que me conteste. Me refiero, despois contestaron, cando lle mandamos a posible sanción, contestaron e arreglaron, pero a min o teléfono non se me puxeron. Ojalá se me poñan. Eu se me poñan non teño inconveniente ningún fazer gestión. Señor Cuña, ten a palabra. Non, nada, digo, a nivel anécdota, decir que ten que controlar o micro, se escapan cousas, e que necesita saber as parcelas do polígono, e eu necesito metros cuadrados no polígono, o sea, que a ver se avanzamos tamén con eso, nada máis. Necesito saber as parcelas do polígono porque hai dúas que non sei de quen son. Metros cuadrados no polígono, como sabes. Non, é no polígono que ven, que andamos cun proxecto tal, e, home, hai ali dúas parcelas que lle interesan unha historia, entón, non sei se son nosas ou de quen son. É o problema da telemática. Pero que eu necesito metros cuadrados no polígono, por favor. Vale, moi ben, pois tranquilo que os terás, non te preocupes, xa te chamarei. Ten a palabra Paco Vilarín. Ten Raquel. Perdón, Raquel ou Paco Vilarín? No, Raquel e despois pecho eu. Perdona. Raquel, ten a palabra. Breve, por favor, Raqueliña. Sí, moi breve. Eu só aclararlle ao señor Vilariño que se ofendeu o do novidoso que é en relación a que xa estaba en marcha un convenio do Goberno do Estado. Non é porque a súa moción fora novidosa, simplemente eso, que se me ofendeu todo, entonces. Xa que iba tamén ao pleno, pois acabalo ben. Moi ben, perfecto. Disculpas a ver se se aceptado o señor Paco Vilariño, porque entendeu malo de novidoso. A mí Raquel non me ofende, porque é unha persoa que cae ben. Non me ofendí. Non interveño máis. Vale, vamos a votarlo entonces. Votamos o señor secretario. Votos, nos votamos a favor. Votos a favor. Ben, apróbase por unanimidade. Tramítese entonces oportunamente. Ben, antes de levantar o pleno, dicirlle aos voceiros que para esta semana que ven convocaremos unha reunión para ver aquí un par de temas que teñen que ver ca xestión municipal e quero saber a vosa opinión, sobre todo porque estamos nun momento dulce de relación entre a oposición e o goberno e de ben nacidos a ser agradecidos. Así que chamareivos, o lunes chamareivos para quedar para martes ou miércoles, un día que podamos todos, para comentarvos dous aspectos, bueno, tres aspectos, pero dous para ver a vosa opinión sobre o mesmo que nun caso non o teño nada claro, se vou para a liga ou non. E ben, moitas gracias, señor secretario. Algúnha cousa, se non levantou a sesión? Señor secretario, todo correcto?
Sí, o sea, en principio todo correcto, pero eu non sei por que non derogamos o regulamento de sesións, porque estamos incumplindo desde o minuto 1. Sería mellor non contar, non terlo, ¿no? Para incumplirlo sistemáticamente, totalmente, desde el principio. A que se refiere vostede? Polos tempos, non? No, sí, hombre, sí, porque claro, si no lo estamos aplicando en nada, ni las enmiendas, ni nada, no se presenta. Está la liando, César, está la liando agora. De verdade, íbamos ben, non a líes. Venga, levantamos a sesión. Levanta a sesión, moitas gracias. Escuchemos la voz de los supertacañones, como decía outro.